Punto primeiro da orde do día. Aprobación se procede do borrador de acta da sesión anterior, que foi a sesión plenaria ordinaria celebrada o día 28 de agosto de 2025. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Punto segundo. Aprobación se procede da modificación da ordenanza número 37, prezo público pola prestación do servizo nas instalacións acuáticas municipais. Bueno, bos días a todos e a todas. Isto, como todos os anos, é a actualización das tarifas correspondentes aos servizos nas instalacións acuáticas municipais, aplicando neste caso un incremento do 2,2% respecto das cotas referidas na ordenanza fiscal número 37. Podemos estar máis ou menos de acordo con esta subida, pero algo que está estipulado e recollido na ordenanza, concretamente no artigo 3. Si máis, o meu voto será favorable. Gracias. Sí, bo día a todos e a todas. Pois no mesmo sentido que comentaba a compañeira Noelia, o noso voto vai ser a favor porque non deixa de ser máis que un incremento das tarifas que se teñen que producir así e entón legalmente non hai máis tutía, por decirlo así, que aplicar esas subidas que van de abril a abril e como corresponde no mes de abril, pois correspondía ao 2,2%, nada máis. Sí, evidente, bos días primeiro a todos. Evidentemente está estipulado así por vía do prego e hai que subir o IPC conforme ao que está estipulado. É certo que isto supón, pois son casi €1 nun socio familiar. O único pedir que eu creo que xa é algo que veño facendo últimamente de xeito recurrente, que é a uniformidade no criterio. Me refiro, non pode haber servicios que estén dando pérdidas, que se estén bonificando por parte do Concello, é dicir, hai servicios que ofrece este Concello que pode ter en algún caso unha iniciativa inicial para poñer en funcionamento algún servicio. Imaginemos o servicio de bicicletas, que os usuarios non pagan o servicio, senón que todos os cidadáns de Arteixo están pagando parte do servicio que se dá. Non pode haber servicios deste tipo e logo outros que si teñan que estar sendo pagando polos cidadáns, como é o caso da piscina municipal. O que pediría é uniformidade nos criterios para os servicios, porque hai servicios básicos e hai outros servicios que non son tan básicos e, por lo tanto, eu creo que pedir que os servicios se paguen por parte dos cidadáns eu creo que é o adecuado, excepto casos, evidentemente, de temas sociais ou temas ou cuestións que, evidentemente, poden estar bonificadas por vía do Concello, nada máis.
Bos días a todos e a todas. Como ben sabedes, como así se reflexou, é unha actualización pois obrigatoria en cumprimento da Lei de Contratos. Pois a reflexión que acaba de facer Martín non me parece desacertada. Si é verdade que moitas veces hai que potenciar pois a actividade deportiva e certas actividades que este Concello desenrola e que moitas veces son deficitarias. Decir que as actividades que levamos nós nas piscinas de Arteixo e todas as actividades que se fan, o custo para os nosos veciños van entre o 6 e o 45% máis baratas que en todas as da contorna, que son os centros deportivos de San Diego, na Coruña, de Sada, de Elviña, Sardiñeira, Abarcala, Culleredo e Oleiros. Mentras poidamos seguir xestionando desa forma e facendo que as familias, na medida do posible, teñan unha cuota económica que poidan afrontar para, como ben decía, seguir apostando por ese desenrolo, esa actividade deportiva, pois eu creo que o compromiso deste equipo de goberno vai nesa dirección. Nada máis que comentar, porque tampouco ten moito que falar este punto, é algo que se leva feito desde máis de 10 anos, oblíganos a lei, é unha actualización nada máis. Vale, gracias. Bueno, decir en este caso, por supuesto, como ha comentado mi compañero Emilio, es una relación contractual y lo que marca el contrato y lo que está aprobado por ley. Y, bueno, los servicios que ofrece el Concello de Arteixo, en este caso, y los precios que tienen, pues son los más bajos de todo el entorno y el área metropolitana. No tiene que ver con lo que es la implantación del servicio de bicicletas en Arteixo. El servicio de bicicletas en Arteixo, vamos a decir así, es un proyecto nuevo y un proyecto que también está financiado, en este caso, por fondos de la Comunidad Económica Europea. Y la tendencia, probablemente, en un futuro, dependiendo del uso, tiende a estabilizar el coste de ese servicio. O podemos poner también el ejemplo del transporte público municipal. El transporte público municipal, que tiene un déficit muy importante, pero la diferencia que hay es que el transporte circular el bus circular la tendencia es al reequilibrio, y el transporte interparroquial, los 3 buses pequeños que conectan las parroquias, con la demanda de la gente, con la demanda de los usuarios, probablemente en un futuro sí que tienda también a llegar a un grado de estabilización y equilibrio del propio servicio. Son actuaciones que nosotros creemos que mejoran lo que es el servicio y la atención a los vecinos de Arteixo y, pues oye, a base del tiempo y si en este caso la demanda aumenta, tienden a ese equilibrio. Tenemos que tener ese servicio para ofrecer esa demanda y que los usuarios lo puedan coger. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? Punto terceiro da orde do día. A aprobación se procede da concertación da operación de crédito a largo plazo para executar parte das inversións previstas no orzamento de 2025 do Concello de Arteixo. Bueno, o punto 3 da orden do día fai referencia á concertación da operación de crédito a largo plazo para poder executar parte das inversións previstas no presuposto do ano 2025 por un importe de 7.947.750 euros. Os investimentos que se financian con cargo a este préstamo serán, por exemplo, a reforma do balneario, humanización travesía de Arteixo na fase número 1, senda da Avenida do Embalse, senda da Avenida da Praia, parques do Concello de Arteixo, casa de baños do balneario de Arteixo, melloras en paso de peóns, accesibilidade ao núcleo de Sorrizo e reforma da praza do balneario. Referente a isto e ao préstamo que se vai a solicitar, o noso voto a dita operación de crédito vai ser a favor. Nada máis, gracias. Sí. Ben, traemos
neste punto, unha concertación ou unha operación de crédito a longo prazo, son 2 anos de intereses máis 10 de pago do capital que se nos vai prestar por casi 8 millóns de euros. 8 millóns de euros. Ou seja, xa vostedes consiguen que o Concello de Arteixo esteña endevedado. Pero vaise aprobar ese expediente para a concertación da operación esta de crédito por casi 8 millóns para unhas obras, como decía Noelia, aparte de outras menores, por decirlo así, ou de menor cuantía. Pero isto non deixa de ser unha táctica, unha estrategia que siguen vostedes mandato a mandato, que nos primeiros anos do mandato pois non facemos así moita cousa, pero cando chega o terceiro ano antes das eleccións empezámonos a poñer en marcha para ir licitando cousas, preparando, como é este caso, un convenio con algún banco en concreto, con varios, por casi 8 millóns de euros para facer as obras no ano anterior ás eleccións e no ano electoral, pois vender así as obras, non? Claro, xa digo, ímonos endevedar en 8 millóns máis os interesos que se xenere e, evidentemente, non se nos escapa que así mandato tras mandato o van facendo, pero este caso clama ao ceo, precisamente porque se gastan 8 millóns e non só se pillan do remanente, sino que tamén se pide un crédito a entidades financeiras, non? Por tanto, entendendo que estas obras podan mellorar a calidade da xente de Arteixo, hai outros elementos que vostedes queren pasar por alto e miran para outra cousa, pero prefiren poñer cemento e formigón, como sempre decimos, antes de dar un servicio á cidadanía como debería ser. Porque non vai aquí nestes incrementos, por exemplo, mellorar o servicio da axuda no fogar, por exemplo? Por que non vai? Ano tras ano, sabemos que o servizo da axuda no fogar, por poñer un exemplo, o SAF, ano tras ano sabemos que é conflitivo, que non se dá un bon servicio, nin os usuarios e usuarias están plenamente satisfeitos, nin os traballadores e traballadoras do mesmo xeito. Entón, por que só se fan obras a base de cemento e formigón? Non o entendemos. Vanse pedir 8 millóns de euros para realizar este tipo de obras, non? Os servizos son para a cidadanía tamén, como o exemplo que puxen anteriormente. E, evidentemente, están pensados no período electoral, evidentemente porque se analizamos cada suplemento de crédito a unha humanización da travesía de Arteixo, que vostedes pensaron que iba a costar 3 millóns e agora costa 4, prácticamente 4, segundo o proxecto. O sea, poñen cartos sin saber canto lles vai costar. Porque vostedes dicían, pon aí 3 millóns. Ao final o proxecto é de 3.980.000, casi 4. Entón, pero que maneira de obrar é esa? Haberá que poñer os cartos cando se teña o proxecto, se saiba perfectamente o que costa. Non antes. Na Avenida do Embalse pasa o mesmo, ou pasa algo parecido, senón que aínda, como digo o documento, aínda non se iniciou o procedemento de aillamento das parcelas municipais. Eso é o que pon o documento. Entón,
non temos aínda os terreos onde actuar, pero vamos a pedir xa o crédito. Isto non ten sentido. Na reforma do balneario, por exemplo, bueno, aquí tamén hai un desfase. Pero se nos vamos á rehabilitación da casa de baños do balneario de Arteixo, bueno, para estos efectos, di o documento, será preciso realizar un suplemento, o sea, se van suplementar unhas partidas por un total de 1.605.000 euros. Pero que cálculos fixeron vostedes? Que cálculos fixeron vostedes? Bueno, e así poderíamos seguir. Nós, no mes de xullo, cando xa se trouxo este tema, votamos en contra. En este documento que se nos presentou non hai ningunha razón para variar o noso voto. Nada máis. Sí. A ver, nós xa no seu día, cando foi o debate de orzamentos, pois destacábamos que non estaba nada definido. Se fixo un proxecto de orzamentos prácticamente sen obras nin proxectos definidos. De feito, pois, cando se pediron, pois, a mitad deles non existían, simplemente se formulaban partidas sen máis, e logo, pois, vimos como, a pesar de ter un dos orzamentos máis altos da historia de Arteixo, non sei se o máis alto, probablemente sí, pois vimos que había que suplementar pouquiños meses despois, pois, prácticamente 7 millóns de euros sobre o orzamento para obras. Agora nos atopamos que, en vez de utilizar o remanente, financialo por vía do orzamento, pois, temos que ao final pois, acudir pois, aos préstamos, non só este que nos van a dar as entidades bancarias, sino tamén pois, outro que nos dá o Fondo de Cooperación Local. Curioso que un concello como Arteixo teña que acudir ao Fondo de Cooperación Local para poder pois, ter financiación, cando eu creo que isto debía pois, ser algo pois, para xente que, bueno, para concellos que teñen problemas de financiamento. Non? A realidade é que eu creo que está na observación que facía o concelleiro do BNG. Eu creo que vostedes queren ter, pois, inda que sexa hipotecando o concello unha amortización de 10 anos posterior á finalización deste mandato, que é outra das cuestións, non? Vostedes, pois, poñen un período de amortización de 10 anos, igual vostedes non están gobernando, pero é exactamente igual, simplemente para ter axilidade e poder, pois, obrar con rapidez e ter as obras que vostedes queren listas antes da campaña electoral, porque é ao que se dedica este concello, como ben decía Xurxo, no sentido de ter, pois, o concello a baixo rendemento no que atinxe as obras durante 2 anos ou 2 anos e pico, e logo no último ano e medio pois, aparecer con unha serie de obras para decir a xente mira canto facemos cando pois, se tuvo paralizado durante pois, os anos precedentes. Por lo tanto, o noso grupo non cree que esta sexa a forma de procedimentar. Creemos que isto se podía facer con remanentes, se podía facer cos orzamentos ordinarios e, por lo tanto, non ter que acudir a préstamos de ningún tipo, nin ter que pagar os intereses destes préstamos. Por lo tanto, o noso grupo vai a votar en contra. Pois ben, agradecer a Noelia o seu voto positivo. E, bueno, no pasado pleno do mes de xuño trouxemos a modificación do financiamento afectado e das anualidades relativas ás inversións estratégicas e necesarias para este equipo de goberno. No día de hoxe procedemos simplemente á ratificación das mesmas. As principais xa se enumerou Noelia, e sí, permitiríanos poder acometer de forma inmediata ditos investimentos. Di o bloque que xa conseguimos que este concello pois que este endebedado. Eu creo recordar e trato de mirarme, de documentarme a deuda viva positiva nos anos 2007 e 2011. Existía unha deuda viva positiva durante o mandato 2007-2011, non sendo eso un dato negativo. Concellos como A Coruña, Santiago de Compostela, Pontevedra, Lugo, Villagarcía teñen endebedamento. É unha empresa que casi nadie coñece, como pode ser o caso de Inditex, ten endebedamento. O endebedamento non é máis que un recurso financiero que nos permite unha amplia capacidade de maniobra.
Di tanto Martín como Xurxo que non facemos moita cousa nos anos precedentes ás eleccións. Decirlles a ambos os dous que o ano 23 executou este Concello, o primeiro ano do mandato, 23 millóns de euros en capítulo 6. O máximo a execución na historia de Arteixo, o primeiro ano. O primeiro ano, vale? Documentense e míreno. Mellora na axuda do fogar. Non sei como non traen aquí, mellora na axuda do fogar, como non o meten nesta operación de crédito. Pois non, pois que a axuda no fogar pertenece ao capítulo 2, que é gasto corriente, a normativa financiera aconsella non, o sea, sería unha barbaridade financiar con préstamo o gasto corriente. O Concello xa asume ese gasto, xa o planifica e xa consideramos que vamos contemplar a subida na futura licitación dese servicio e contemplarémola, pero contemplarémola con fondos propios, porque o Concello ten esa capacidade, gracias a Dios, a día de hoxe gozamos dunha situación financiera privilexiada. Fala tamén Xurxo do suplemento que non entende de 1,6 millóns de euros da Casa de Baños. Eso non é un suplemento de 1,6 millóns de euros. Aí, o financiamento afectado desa inversión, 2 millóns de euros ponos a Xunta de Galicia e 1,6 ponos o Concello. Non quere dicir que incrementásemos o coste ou que se vira incrementado en 1,6 millóns de euros. O 1,6 é o que, insisto, é o que ten que aportar o Concello. Outros concellos teñen deuda. Arteixo, pois, como digo, é un recurso financiero que vamos a utilizar, que nos permite amplia capacidade de maniobra, usar o remanente de tesorería crearía desequilibrio e desta forma, pois, temos unha marxe de posibilidades totalmente, moi elevadas e consideramos que así o debemos facer. Nada máis. Bueno, recalcar, como decía o compañeiro Xurxo, que somos conscientes de que isto é a contratación dun préstamo e o que isto supón. Pero valorando os informes presentados e tendo en conta as obras a realizar, nós non nos imos a opoñer á solicitude de dito préstamo. Sabemos que o noso Concello ten outras necesidades e moitas delas máis importantes que estas, pero cerrarlle as portas a estas melloras non vai mellorar outras como pode ser a axuda a domicilio ou como pode ser o servicio de recollida de residuos. Seguro que é un escaparate de cara ás eleccións municipais, non o descarto, pero creo que os veciños e veciñas a día de hoxe saben cales son as estrategias que poden utilizar uns ou os outros. Eu fago unha valoración poñendo a visión no que os proxectos a realizar ca contratación de dito préstamo vai mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas de Arteixo. Sei que as poden utilizar como marketing, pode, pero se pedimos melloras moitísimas veces para humanizar, por exemplo, a travesía de Arteixo, eliminar barreiras arquitectónicas, mellorar as sendas para crear carriles bicis, temos que avanzar e temos que mellorar, e para iso tamén fai falta o cemento e este tipo de obras. Así que, sin máis, o meu voto vai ser a favor. Gracias. Sí. Ben, bueno, comentar ao concelleiro de Facenda que isto, bueno, pois tamén leva un tono jocoso, non? Que non é gracias a Deus que isto vai así, senón gracias aos impostos de todos os arteixáns. Ben. Por outra parte, contestándolle, aínda que non me contestou, a ver por que o alleamento das parcelas municipais para a senda da Avenida do Embalse aínda non están preparadas. Contestar que, por exemplo, na Casa de Baños, na memoria que vostede asina na súa páxina número 4, cando fala da rehabilitación da Casa de Baños do balneario de Arteixo, no último párrafo, nas últimas dúas líneas, di: para estes efectos será preciso realizar un suplemento de crédito por importe de 1.605.000 euros. Entón, o meu argumentario non
non é falso, ni moito menos. Por outro lado, cando falo de medidas ou tácticas electoralistas, e falando xa da propia Casa de Baños, podemos comentar dos carteles, non sei se se acorda dos carteles que había hasta hai uns días na propia Casa de Baños. Nunha foto, porque estes cartéis estaban, ou estes cartazes, ou estas vallas publicitarias, ou como lle queira chamar, no balneario termal poñía que as obras iban comezar este propio ano. Sabe de cando é a foto? Do 23 de maio do ano 23. Xusto unha semaniña antes, ou 5 días antes, porque creo que as eleccións foran o 28, 5 días antes, a foto o cartel xa levaría uns días, das eleccións pasadas. E fíxete vostede por donde, aínda valeu esta foto dicindo que as obras empezaban nese ano 23, valeu tamén para as eleccións do ano 27, cando se rematen, os teñan a piques de rematar as obras desta Casa de Baños. Por tanto, vale, bueno, pois xa remato e nada. Eu creo que queda claro na primeira intervención, e máis o pouquiño que temos da segunda, pois este argumentario. Sí, gracias. A ver, o que estamos aprobando aquí é o procedimento para solicitar un crédito a unha entidade bancaria. Eso é o que vamos a sacar un prego no cual se saca unhas condicións para que os bancos nos den 8 millóns de euros, ou preto de 8 millóns de euros, a un tipo determinado ou en torno dun tipo determinado. Eso que nadie está falando da necesidade ou non de facer as obras, ni de se as obras son correctas ou non. Evidentemente, todos estamos de acordo en que hai que facer obras na travesía de Arteixo, eu vivi moitos anos ali, a accesibilidade é algo que necesitan todos os veciños desta rúa e de outras moitas. Por lo tanto, eu creo que non é só ás veces as actuacións en infraestructuras non só son de carácter de visual, sino tamén, evidentemente, moito de carácter tamén social, como pode ser neste caso. O que estamos falando é do procedimento, é onde nós non estamos de acordo. Nós, evidentemente, non vamos a votar a favor de que o Concello de Arteixo, con remanente e con capacidade económica para financiar estas obras, pida un préstamo aos bancos e teña que pagar, teña que ter 2 anos de carencia, 10 anos de amortización e pagar uns intereses determinados. Creemos que este non é o procedimento axeitado. E por que o creemos? Porque, ao final, o Partido Popular utiliza este recurso para ter axilidade para chegar ao ano 2027 cas obras, ou a maior parte de obras realizadas, o sea, vostedes, a costa dos veciños, pagan a súa campaña electoral e os 200.000 euros, ou o que signifique os intereses que hai que pagar deste préstamo son de todos os cidadáns para pagarles a vostedes a campaña electoral. Esa é a realidade, o que nós entendemos deste procedimento, porque as obras iban a facer exactamente igual. Non sei se serían tan áxiles ou non, eso non o sei, pero as obras iban a facer exactamente igual, sin pedir este crédito e, por lo tanto, ter que endevedar por 10 anos ao Concello. Isto ao que nós nos referimos, estou de acordo, vostede dice que no ano 2023 foi o ano de máis alto grado de execución, evidentemente, ano electoral. Recordo que as eleccións son en maio de 2023 e, por lo tanto, xa non houve unha execución bestial porque xa finalizaron moitas das obras que vostedes presentaron ou que iban a presentar ou, como fan vostedes, xa prácticamente finalizadas. Nada máis. Eu creo que, bueno, para convencer a Martín, vale, e para que o povo de Arteixo saiba, o IPC está no 2,2, non? A operación de crédito vai estar en torno a 2,3. É dicir, o tipo de interés real é prácticamente nulo, con todo o que eso posibilita. Vale? E senón, o próximo pleno comentámolo e vémolo. E sí que nos axiliza e nos permite cometer de forma rápida e de forma eses investimentos. Claro, por eso facemos. É que iso é o positivo. Onde está a problemática e o defecto? Eu non o vexo.
Insisto, ano 23, obligacións recoñecidas 23 millóns de euros. Non foi ano, o sea, o 23 foi ano electoral, pero a execución foi despois de maio do 23. Pero, bueno, o PSOE na Coruña, que, por certo, porque aquí estílase facer demagoxia, que comparto a forma de xestión, porque non, fai exactamente igual. Martín, o PSOE na Coruña fai exactamente igual do que está a facer ahora mismo esta corporación municipal. En canto a contestación a Xurxo, da Casa Balneario, trouxemos un suplemento de 1,6 millóns de euros. O suplemento é un modificado de crédito no cal se modificaba a financiación afecta. 1,6 millóns de euros que é o que ten que poñer o Concello, o sea, a financiación con fondos propios do Concello. Vale, 1,6 millóns de euros. Non sei se quedou algunha dúbida. 2 millóns de euros pon a Xunta de Galicia e 1,6 millóns ponos o Concello de Arteixo. En resumen, isto que estamos a traer é positivo para Arteixo, positivo para a execución das obras e nada máis. Bueno, es agradecer en este caso a Noelia el voto favorable para poder realizar esta operación. Yo creo que Noelia sí que es consciente de la importancia de las obras que se van aquí a ejecutar. Sobre la intervención del bloque, pues yo no sé qué decir. Hace una referencia a que los carteles del balneario se iba a empezar la obra en el 2023 y la obra se empieza en el 2025. No sé, a lo mejor nosotros no somos buenos gestores, pero hay una diferencia, que si las obras empezaran en el 2023, las pagaba el 100% los vecinos de Arteixo. Y en este caso, las obras a empezarse en el 2025, la Xunta de Galicia nos da una subvención de 2 millones de euros. Hombre, yo creo que compensa esperar. A mí entender. Creo que compensa esperar en este caso, el Concello de Arteixo conseguir que la Xunta de Galicia nos dé una subvención de 2 millones de euros para poder realizar la obra de lo que es la Casa de Baños. A lo mejor ustedes, si estuvieran gobernando, les daba igual. A nosotros no. Porque con esa subvención y esos 2 millones de euros que nos hemos ahorrado, podemos hacer otras inversiones que beneficien, en este caso, a los vecinos. No sé. Es de las cosas más extrañas que he escuchado últimamente, ¿no? Y luego, nosotros llevamos 14 años gobernando y 14 años ejecutando obras. Y todas las obras tienen una planificación, todas las obras tienen que tener unos proyectos, todas las obras tienen que tener después, muchos casos de las que están aquí, una cuestión de expropiación, después unas autorizaciones sectoriales. La travesía es una de las obras más complejas que vamos a cometer. Y conseguir todas las autorizaciones y tener todas las autorizaciones es muy difícil. Y muy complejo. Aquí ya está. Usted me dice, es que no saben ustedes presupuestar. La obra está bien presupuestada. Lo que pasa es que usted, como no pregunta, no se entera de lo que estamos haciendo. Porque la obra está presupuestada, la ejecución material, en 3.600.000 euros. Y la diferencia que hay a lo que se refiere usted a 4 millones es después para pagar lo que es la diferencia, las direcciones de obra, lo que son los estudios de seguridad y salud y toda la complejidad que puede tener también las instalaciones eléctricas. Pero como no pregunta, suelta lo que usted, en ese caso, estima. Y luego, lo que ya tiene, me parece totalmente que no es de proceder aquí, que usted quiera que nosotros en préstamo cojamos y invirtamos para el servicio de asistencia a domicilio. No, hay una cosa que en servicio de asistencia a domicilio hay que dejar claro. Primero, que existe un contrato en vigor. Segundo, que nosotros, en la renovación de esos contratos, ya se va a poner una partida presupuestaria amplia. El coste del servicio de asistencia a domicilio en un futuro va a incrementar más de 600.000 euros. Más de 600.000 euros para el año 2026. Entre 500 y 600.000 euros. Oiga, va a pasar el precio ahora en el Concello de Arteixo a 25-26 euros. El gobierno central, Pedro Sánchez, que es quien tiene que financiarlo, financia desde hace muchos años 12 euros, hombre. Y luego, a mí lo que me extraña de la intervención del Partido Socialista, completamente extraña, pues me recuerda que está haciendo usted una simbiosis con lo que es la intervención del Partido Popular en Coruña. El Partido Socialista está reclamando y hace la misma intervención aquí en Arteixo que le hace el Partido Popular en Coruña cuando el Partido Socialista, que está gobernando Coruña,
solicito una póliza de crédito. La misma intervención, con lo cual, oiga, son obras que van a mejorar la calidad de vida de los vecinos. Y en el préstamo, el concello solo puede acceder vía préstamo para ejecutar obras e inversión. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? ¿En contra? Punto cuarto da orde do día. Corrección do erro material no acordo aprobado polo Pleno da Corporación na sesión ordinaria do 31 de xullo. Punto cuarto. A aprobación se procede á proposta das festas de carácter local para o vindeiro ano 2026. Votamos o... ¿Queréis alguna intervención en este punto? Martín? Vale. Sí. Simplemente decir que é unha corrección de erros que en vez de o 7 creo que era o 6 era o 16 ou o 7 o 17 era unha corrección de erros, nada máis. Es fiestas de carácter local para el 2026 es martes de carnaval, que es el 17, y Santa Eufemia, que si no me equivoco es el 16 de septiembre. En martes de carnaval, sí. En vez del 7 que se puso es el 17. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Punto quinto da orde do día. A aprobación se procede do cambio de uso dotacional da parcela DZV do Plan Parcial Zapateira 1. Sí, simplemente decir que este punto xa ven ao pleno de xuño, o cal nos votamos a favor deste cambio de uso dotacional da parcela D/ZV do Plan Parcial da Zapateira 1 da Urbanización Montegolf para poder darlle un uso ás instalacións deportivas. Hoxe volve a traerse para aportar documentación requerida pola Xunta e o noso voto simplemente vai ser favorable. Gracias. Sí, bueno, bo día a todos e a todas. Entenden, bueno, aquí é un cambio de uso dotacional que xa votamos, como dixo Noelia, no seu día e é a través dun requerimento da Xunta no que se nos pide unha modificación. Bueno, a mí me gustaría que se explicara esta modificación porque aquí hai 4 zonas, o que é a zona deportiva que é a maior extensión, ¿no? Hai 2 zonas verdes, hai que decir que a maior extensión da zona verde corresponde a un noiro, a un talude, que non é zona verde como tal, pois que é intransitable, ¿no? Está vertical prácticamente, pero bueno, non, tampouco ven o caso. Entón, parece que a modificación corresponde á vía, ao viario, ¿no? que se aumenta, creo, ¿no? Entón, nos gustaría, que vamos a votar a favor, que se explicara o sentido deste requerimento. Gracias. Gracias. A ver, eu si teño dúbidas, non no interese que haxa por parte do Concello de todos de que se poda facer algo con esta zona que, bueno, iba a ser destinada a zona verde no seu día e despois, evidentemente, pois, se construíron ali pois, unha serie de instalacións deportivas. Si teño certas preguntas, porque, claro, isto ven derivado dun requerimento da Xunta de Galicia e, por tanto, eu estou intentando analizar un pouquinho no tempo que hai, que tampouco é moito, e cas capacidades que temos os que estamos na oposición de poder analizar a documentación. É certo que non vexo, si vexo un cambio no primeiro requerimento, cando dice que o documento de cambio de uso debe justificar o estándar dun punto da lei do suelo sobre a capacidade resultante da ordenación vixente nas normas subsidiarias, non sobre a proxección estimada da futura vivenda. Eso sí que se fai, eso vin que Monteoliva reformaba o documento para facelo así, pero logo dice tamén que así mesmo o cambio de uso propón como sistema xeral un área de xogo o que non está permitido polo artigo 70.3 apartado A do reglamento de dita lei, non? Eu estou vendo os documentos e os documentos non cambian absolutamente nada do que se mandou previamente nese caso, non? No que se mandou previamente ao urbanismo e informou a directora xeral dicindo isto que estou dicindo aquí, non? Simplemente se fala de que ou debe haber unha discrepancia, non? De se é solo urbano consolidado ou non consolidado. Imagino que por aí debe de estar a historia. O único cambio que vexo con respecto a eso é o que decía Raúl, que eso sí que me resultou curioso,
que porque no primeiro documento de Monte Oliva, cando se fai pois o estudio pois desa zona verde que se convirte en varias zonas, non? Unha zona xeral de uso deportivo, outra zona de viario e unha serie de zonas verdes, por que aumenta o viario de 2.476 metros cuadrados a 2.938 e ademais en algúns partes aparece a superficie anterior, noutros aparece a nova. Eso sí que non entendín moito que pasou para que aumentara esa superficie do viario. E logo, un pouco as explicacións en torno a que cambia para que a Xunta de Galicia no seu informe diga que non se pode cambiar o uso dun sistema xeral desta zona de xogo, que cambiou para que agora, segundo o informe, que eu creo que non pon nada novo, que non poñía no anterior, no que mandamos xa no seu día, para que ahora sí dictamine que esta zona pode pasar a ser un sistema xeral e, polo tanto, aprobar este cambio de uso dotacional. Eu, máis que nada, plantexo estas dúbidas porque a mí máis xeraron e por iso visualicei o documento e me gustaría saberlo máis que nada para saber se a Xunta se vai a cambiar de criterio única exclusivamente porque se incida no mesmo argumento que xa se incidiu anteriormente. Bos días a todos. Se hoxe teremos esta segunda aprobación aquí é porque é un tema non pacífico e non sencillo, onde a xente ten criterios e ás veces, que por redactores tamén teñen dereito a ter o seu criterio e que non sea acorde ca Xunta de Galicia. Isto foi o que pasou, non houve máis. Que ocorre? Di a lei expresamente de que os espacios destinados a xogos non deportes, a xogos, teñen que estar en sistemas locales. Digo así, prohíbio taxativamente en sistemas xerales. O sea, digamos que un sistema xeral tan grande, tan conocido como o Monte de San Pedro, en teoría non pode haber ninguna zona destinada urbanísticamente a xogos. Por que? Porque aquela é un sistema xeral e non pode habelos. Bueno, despois non sei que pasa se alguén pon ali un columpio, eso é outra historia, pero en principio a nivel urbanístico está prohibido, e o que está prohibido, se te equivocas eu hai que corregilo, porque aquí somos humanos e podemos equivocar. Segundo, o método de cálculo, que foi o gran motivo de que nos mandaran cambiar, había dúas opcións, o da proxección máis o do potencial. A Xunta de Galicia di que hai que facelo polo método potencial. Aquí entendíase que eso estaba pensado para modificacións puntuales, o sea, para planeamento xeral. Isto, como é digamos que é un documento menor que se aproba aquí sin maior tramitación ca exposición pública e remitilo á Xunta de Galicia, considerábamos que iba polo outro, polo método máis sencillo, que era o da proxección. Vale, modifícase porque eles o consideran así e non vamos a entrar nunha discusión que non ten recorrido, sencillamente cambiar o sistema de facer as contas. Por que hai modificación no viario? Bueno, porque se aproveita para mellorar a situación do entorno. Descubres ese error, a mellor hai algún dato que non está cambiado, pero o que se mellora é ese vial que é bastante necesario porque tamén vai a formar parte da zona de aparcamento da zona, un espacio de aparcamento da zona. O redefinilo, posiblemente sean cuestións de superficies, de que a persona que o repinta, non hai moita máis historia, porque realmente o que ocorreu ali o error está no plan parcial que se aproba no ano 2000. Vale? Definirse un sistema xeral en un sitio que realmente o proxecto indicaba que era unha zona verde, un sistema local destinado a uso deportivo. Aquilo nunca se modificou e o que estamos facendo hoxe é modificar eso, que é o que nos di a Xunta de Galicia, que entenden perfectamente esta modificación porque non deixa de ser máis que un erro daquele plan parcial que realmente dixos unha cousa e en cambio a documentación toda iba hacia outro lado porque aquilo nunca funcionou como un sistema xeral, senón que funcionou como un sistema dotacional de equipamiento deportivo. O único que nos pediron foi que nos ceñiremos a forma. É unha cuestión de forma, non é unha cuestión de fondo. O fondo está moi claro que se pode facer
E o único que nos pediron foi que nos axustáramos un pouquiño o que eles consideraban que había que aplicar. O reglamento é así de extenso, e eles dixeron, a este artículo, vamos a este artículo que non pasa nada. Bueno, a miña argumentación sobre este punto ven debida a que eu entendín cando preguntei nas comisións que a documentación que require a Xunta son simplemente cambios para que eses terreos poidan ter o uso que se lle quere dar. Creo e entendo que son simplemente cambios nas mencións para que se lle poida dar o que digo, o uso que se lle pretende dar neste momento. Simplemente non vexo outra cuestión, que as numeracións poden variar un pouco. Bueno, a veces cando se modifica algún proxecto, cambias algún número, pero tampouco vexo nada tan notorio como para sospeitar de algo neste caso. Así que, como dixen, o meu voto vai a ser a favor, como votei no mes de xuño, porque creo que o que se añade hoxe aquí son cambios de mencións para que require a Xunta, simplemente, nada máis. Gracias. Bueno, agradécense as explicacións porque realmente o documento é tremendamente farragoso, é difícil comprender un pouco o que dice, hai que lelo varias veces, non? Costa unha cantidad de tempo do que non se dispón, evidentemente, porque hai outras cousas que facer, non? Entonces, votamos en su día a favor, votaremos ahora, non? E, efectivamente, estamos de acordo que isto vende un erro que se produzo no ano 2000, cando daquela maneira se determinou como iban o uso que iban a ter aquelas zonas. De feito, isto provocou que levemos 25 anos con aquelo parado, non? Con esta zona deportiva, non iba a decir infrautilizada, pero non, é que non se utilizou nunca, convertíndose ademais en un sitio onde, xente vai ali a facer as súas cousas, non? Aproveitando que estamos falando dese viario, non? E de que, houve ese cambio de metros cuadrados polo que se comentou, ese viario vai a dar despois a unha especie de círculo que está protegido por árboles, donde hubo un tempo no que a Sociedade Astronómica Coruñesa iba a hacer as súas observacións, porque non había a luminosidade que hai agora. Entón, a pregunta sería si eso que está abandonado, ese viario que vai a dar, logo continúa, xa sin asfaltar, e vai a dar ese círculo, teño visto aí hasta por Costeixos, si se pensa facer alguna actuación a ese respecto. E nada máis, gracias. Sí, pois a mí non me aclara moito a cuestión en sí, porque partimos de cousas que eu creo que, esta era o 15% polas novas subsidiarias que a promotora destinou a zona verde, logo non fixo unha zona verde, fixo unha parcela de uso deportivo con construccións, evidentemente todo quedou parado, porque se estuvera todo feito correctamente, seguramente que esa zona de uso deportivo quedaría para uso dos propios veciños, que é o que tiñan previsto nesta organización, esa é a realidade. E non se reservou esa cantidad, porque vostede dice, non, esa é unha zona deportiva, como tal non se utilizou nunca, non se utilizou nada. O sea, quedou unha construcción que non se chegou a utilizar porque evidentemente estaba feito fora de regulamento. Ahora, vostede di, e comparto con vos, pois hai unha diferencia de criterio entre o equipo redactor, entre Monte Oliva e a Xunta, inicialmente. Pero a Xunta é que aproba ou non aproba. O sea, que habrá que adaptarse ao que pida a Xunta de Galicia, non? Que evidentemente a entidade que ten que aprobar este documento. A min de pouco me vale decir que Monteliva pode ter razón, que igual o ten, se a Xunta de Galicia non aproba. Vostede di que, aquí volvo a repetir, que dice que o cambio de uso propón como sistema xeral un área de xogo o cual non está permitido polo artigo 70.3 do Reglamento da Lei de Galicia, que, por certo, dice que a efectos de cumprimento das reservas mínimas establecidas para el sistema general e local de espacios libres e zonas verdes, cando fala das zonas verdes se consideran as siguientes tipologías: áreas de juego, son terrenos localizados, e dice, sí que se pode chegar tal, pero algo pasa aí que non o sei, non sei que pasa para que a Xunta de Galicia non dé visto bo, non sei se ten que ver co tipo de infraestructura que hai ali, se ten que ver o edificio, non o sei, é que non o sei, hasta aí non chego, por lo tanto eu non sei que cambio houbo
dende do que presentamos fai pouquiños meses, agora, cando non se fai ningún tipo de cambio con respecto a eso, para que agora a Xunta si lle deu visto bon, si, con respecto a outro requerimento que é facer as medicións en todo o Concello, que eso me parece que se subsara, pero outro non o sei. Por lo tanto, o noso grupo, tendo en conta eso, pois, evidentemente non vamos a votar en contra, que estamos a favor de que se lle deu uso a esta parcela, pero, evidentemente, tampouco vamos a votar a favor. O reglamento da lei do suelo di expresamente que non pode haber áreas de xogos en sistemas xerais. O sea, digo así expresamente. O sea, non hai nada máis. O sea, se unha zona que estaba destinada a poñer 2 columpios e un tobogán, pois hai que quitala porque non pode ser así. O sea, porque o di o reglamento. Entonces, sí, eso digo o reglamento, claro. O reglamento di taxativamente que está, di, solo se poden poñer zona de xogos nos sistemas locais. Ese é un sistema xeral, daquela aí está prohibido. Se é solo ali, pues non caben nos sistemas xerais. Pero, bueno, ese é un tema, eu entendo que é menor, porque é unha superficie de 100 metros cuadrados onde puñemos columpio ou non puñemos columpio. Realmente, donde nos sentimos, donde había unha discrepancia, porque iso sí que é un error, isto non é unha cuestión de interpretación, é un error do equipo redactor que pode ter, donde había cuestión de criterio era no sistema de cálculo. Aí é donde houve, bueno, donde incluso, pois eso, intercambiaron opinións, e desde aquí, desde o Concello, tamén se defendía o sistema que utilizou Monte Oliva, non é os técnicos de aquí, sostuveron que era o da proyección, non era o da potencialidade. Bueno, pois, oye, porque entendían que a potencialidade vai destinada a temas de planeamiento xeral e isto non é planeamiento xeral. Pero era unha cuestión de criterio. O outro é un tema menor, pero iso é un error reconocido por Ángel Monte Oliva e digo, é verdad, tuvemos ese despiste. Bueno, pois tense ese despiste porque eles realmente tiñan, bueno, a persona que ao final sempre hai unha persona que ten un nombre e apellidos que está dibuixando e que está poñendo nombre ás cousas, pois tiña o chip na súa cabeza de que estaba no sistema local e estaba poñendo un área de xogos. Cando o fundamento de todo isto que estamos facendo aquí, o de cambio de uso, que non é realmente un cambio de uso, é a utilización dun espacio dotacional para algo en concreto que non estaba definido no plan parcial e aquí defínese que vai ser para uso deportivo, que realmente é poñerlle o apellido que lle falta a ese espacio, porque estaba indefinido, non era nin múltiple, nin deportivo, nin religioso, nin educativo, daquela que en este documento que se fai é poñerlle o apellido a ese espacio. E cando a finalidade é poñer o uso deportivo ali, que víase de facto que había, pero en cambio non tiña ese nombre. Este documento é para iso, non é para cuestionar os 100 metros cuadrados dunha área de xogos. Non, ese é un error que se comete. Bueno, vale, non pasa nada, cambiamos o chip, sacas esa área de xogos, que non procede en este documento mencionar esa área de xogos, como tal, e punto. E destinas o suelo a zona verde sin darlle ningún destino e a zona deportiva, que é o que está dando este documento, nada máis. Bueno, esto es una cuestión simple. Nosotros damos traslado de la documentación, en este caso, a la Xunta de Galicia. La Xunta de Galicia nos hace un requerimiento y nosotros procedemos a contestar ese requerimiento. No tiene más. Y además, el requerimiento que lo que se hace es cuantificar los sistemas generales y cuantificar lo que son las superficies. Única y exclusivamente damos respuesta a un requerimiento de la Xunta de Galicia para la actuación en la zona de Monte de Golf. Simple, es una cuestión simple. Técnicamente, pues, nos piden un requerimiento, una contestación, nosotros respondemos. Y además, no tiene totalmente avalado en este caso por la Xunta de Galicia. Es la Xunta de Galicia la que pide esta cuestión ex proceso. Hemos contestado, con lo cual no le vemos tampoco ningún problema. Sí que le vemos mucho beneficio. Y el beneficio que después de tantos años, pues, y aún encima, bueno, no sé si al bloque le parece bien o le parece mal,
hemos solicitado también una subvención al Fondo de Cooperación Local, nos lo han dado, no sé, a lo mejor no debíamos solicitarla, y bueno, pues tenemos un proyecto de cerca de 700.000 euros para rehabilitar toda la zona deportiva existente allí en Montegolf, que en este caso la Xunta de Galicia pues nos concede el 50% de la propia subvención. Y que aún encima, para rizar el rizo, no sé si también les parece mal o no a la oposición, aún encima este proyecto se va a hacer con la colaboración económica de 3 concellos, que es la primera vez creo que pasa en este sentido, que 3 concellos participan económicamente para hacer una infraestructura deportiva, en este caso ubicado en un solo concello. Y aquí el Concello de Arteixo va a pagar 114.000 euros, el Concello de La Coruña va a pagar 114.000 euros, el Concello de Culleredo va a pagar 114.000 euros, de un montante total de cerca de 700.000. Y el Fondo de Cooperación Local, además, era para infraestructuras de carácter estratégico. Nos han concedido esta subvención, probablemente seamos uno de los concellos o de la petición que más puntuación tenga, y que con esto conseguimos, oye, de una vez por todas, después de tantos años, recuperar esa zona deportiva en Montegolf, que además esta obra se tiene que ejecutar en el 26. Yo, si a ustedes les parece que hacemos electoralismo, perdemos la subvención y la ejecutamos cuando ustedes quieran. No, la hay que ejecutar. Está concedida la subvención, está coordinado con todos los ayuntamientos, tenemos que licitar, el Concello de Arteixo tiene que licitar, y esta obra se tiene que ejecutar a lo largo del año de 2026. Y después, en este caso, seguiremos colaborando con Coruña y con Culleredo para tener una zona deportiva en el entorno, vamos a decir así, de la Zapateira, pública, que pueda ser usado por los vecinos de Arteixo, que pueda ser usado por los vecinos de Coruña y que pueda ser usado por los vecinos de Culleredo. Creo que es estratégicamente un planteamiento correcto, una instalación deportiva pública que pueda ser usada, pues oye, no solo por un concello, por los vecinos del entorno de la Zapateira que existen allí, y con la colaboración económica de los 3 concellos. Esto es la primera vez que pasa, ¿eh? Es una situación que además yo creo que deberíamos valorar positivamente la concesión de esta subvención, la puesta en funcionamiento de esa zona, y sobre todo lo que nos parece que a lo mejor es un camino de un futuro que se puede hacer, esa manera de trabajar coordinados 3 ayuntamientos que además no son del mismo color político. Creo que es una actuación que va a suponer también pues, una mejora de equipamientos e infraestructuras de lo que son. ¿Es hormigón? Sí, Xurxo, es hormigón. Es hormigón. Y hay que rehabilitar esa zona. Pero, por fin, la Zapateira va a tener una zona deportiva pública. Oye, la desgracia es que las pistas deportivas públicas que van a poder utilizar todo el mundo son de hormigón. Pues sí, son de hormigón. ¿Qué le vamos a hacer? Oye, incluso hay una cuestión que no es hormigón, que se llama lámina de agua. Sí, lámina de agua. Va a haber hormigón y agua. Perdonad, ¿eh? Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? Punto 6. Ratificación do convenio de colaboración entre o Instituto Galego da Vivenda e Solo e o Concello de Arteixo para o acceso ao Fondo de Cooperación para o apoio ao financiamento de actuacións de rehabilitación e conservación do patrimonio construído en concellos de menos de 50.000 habitantes. Bueno, simplemente manifestar que nós xa expuxemos o noso voto favorable no seu día hacia este convenio de colaboración entre o Instituto Galego da Vivenda e Solo e o Concello de Arteixo para o acceso ao Fondo de Cooperación para o apoio ao financiamento de actuacións de rehabilitación e conservación do patrimonio construído en concellos de menos de 50.000 habitantes. E simplemente decir que así seguimos mantendo a nosa postura. Nada máis, gracias. Sí, bueno, aquí temos que distinguir claramente das cousas. Ademais, ven a conto do que acaba de decir o alcalde. A ver, esta é unha obra necesaria,
un proxecto de execución da fase 1 da travesía de Arteixo, coa que estamos de acordo, tamén estamos de acordo que é moi necesaria e que se faga, non? Así, tamén estamos de acordo con que o Concello ten que buscar as líneas de financiamento máis aceitadas para o beneficio de todos, os veciñas e os veciños, e que te financien 925.000 euros sin intereses a 8 anos é claramente beneficioso para o Concello. Como vamos a votar que non é eso? Hai que aproveitarse, non? Entonces, votamos a favor, non? Pero outra cosa, a outra pata deste é ter que facer unha reflexión con respecto ao Fondo de Cooperación Local. Podemos aproveitar o que o Fondo de Cooperación Local nos dé, pero temos que ser moi críticos como as ferramentas que está utilizando a Xunta para o Fondo de Cooperación Local. O Fondo de Cooperación Local, para explicarlo, ten dúas patas. Unha pata que é o fondo base, que digamos que é indiscriminado, os concellos son maiores de idade, reciben uns cartos e según as súas consideracións e o que eles pensan que é oportuno e necesario, se utiliza para unha cousa ou para outra, en beneficio dos veciños, non? E outra parte é unha parte discriminada, que é o fondo suplementario, non? Ou adicional. Entón, aí a Xunta é a que dice que o que hai que facer. Ti tes que dedicarte a estes cartos que son teus, previamente, pero eu te vou a dicir en que os tes que investir. Aquí, pois, os concellos que teñen cárceres, pois, tal, os concellos que se fusionaron, pois, aínda seguen tendo subvencións de millóns de euros, non? O sea, digamos que son buenos que teñen conservatorios de música tamén, o sea, que estes cartos son condicionados a aquelo que a Xunta, porque de negociación nada, cando se negocia co FEGAN isto, a Xunta ese día trae isto presto, e non hai capacidade de negociación ninguna. Que quere decir? Que a Xunta considera que os concellos non son maiores de idade e entonces é a Xunta que ten que decidir en que hai que gastar os cartos, non? Entonces a nosa crítica é con respecto a isto. Se dan eses cartos e o Concello de Arteixo fai ben aproveitalos, non? Como vamos a decir que non a que nos den 925.000 euros, nos adianten, logo os devolvemos, pero sin intereses? O sea, claramente favorece a vecinancia de Arteixo, entón hai que facelo. Pero non podemos estar de acordo con ese sistema que ten a Xunta na que desde 2010 o fondo base está en 112 millóns de euros e non variou desde 2010. Entonces, que pasa? A Xunta dice, non, subimos o Fondo de Cooperación Local. Non, o que suben é o fondo adicional que está discriminado. A Xunta dice en que se pode, e o mellor ti, o Concello non ten esas características que a Xunta dice que hai que ter para facer de ventana o proxecto e non che corresponde, non? Aquí, por exemplo, o Concello de Arteixo, se reúne o que reclama a Xunta, entonces, pois pode acceder a ese presto de 925.000 euros. Que pasa? Que os concellos acaban non tendo suficiencia financiera e os concellos son maiores de idade, non? E a Xunta o ten que entender. E ese fondo discriminado, ese fondo adicional, ten que irse reducindo, non pode ser a cero, porque hai algúns proxectos que son europeos e saben determinado para según que actuacións, non? Entón, eso non se poden tocar. Pero sí o resto, como estas cousas de aquí que discutimos ahora, que sí poden ir a aumentar o fondo base e que eses mesmos cartos os pode recibir o Concello de Arteixo en xeral, decir, te damos estes cartos e ora ti, pois, o Concello pode decir, pois, bueno, os vamos a emplear para esta modificación, esta humanización da travesía de Arteixo, porque somos maiores de idade e nós decidimos en que o vamos a dedicar e pensamos que temos que dedicar a eso. Non porque a Xunta diga, bueno, si está para isto e para isto outro, entonces te os dou, e se non, non te os dou. Entonces, aí a crítica. Entonces, nós vamos a votar que sí, porque evidentemente favorece ao Concello de Arteixo, aos cartos dos veciños e veciñas, e a obra que consideramos que é absolutamente necesaria. Pero non podemos deixar de criticar como a Xunta utiliza a ferramenta do Fondo de Cooperación Local para os seus intereses, porque, en definitiva, todos os cartos do Fondo Adicional van a según quen lle parece a Xunta, o cal é moi perigoso, e xa sabemos por o comportamento de determinadas deputacións
no seu día, ti porque eres amigo ou ti porque non eres amigo non eres da miña opción política. Digo que é perigoso. Entonces, aumentemos o fondo base e disminugamos ao mínimo ese fondo adicional. Gracias. Sí, eu non vou entrar ao debate do Fondo de Cooperación Local, que sería pois algo para debatir noutros ámbitos que non son este. Eu simplemente vou a manter o criterio que establecín pois con respecto ao que establecimos dentro do noso grupo con respecto a pedir préstamos, sexa unha tipoloxía, por certo, o 2% ou o 3,5%, casi, non? Que é o que tal, está marcado 3,3%, e logo depende do que oferten os bancos. Poden ofertar o 2 ou poden ofertar o 3,1. Refiro que ese dependerá un pouco das ofertas que teñamos pois encima da mesa, que seguramente se achega ao 2 e pico por cento. Evidentemente irá ao 2,5 ou por aí, supoño que andará a cuestión. Pero vou repetir, se nós non queremos que o procedimento sexa solicitar estes préstamos porque creemos que hai suficiencia orzamentaria como para poder financiar as obras, tampouco vamos estar de acordo con que se teña que acudir ao Fondo de Cooperación Local, inda que sexa, evidentemente, sen xuros, para poder financiar unha obra que se podería facer co orzamento normal que ten o Concello sen ter que acudir a operacións de crédito ou a préstamos de outras entidades. Eu creo que por manter o criterio, que creo que foi o que establecimos, e queremos, ademais, que esta non é a forma de procedimental, pois, evidentemente, non vamos a votar en contra. Nada, o sea, a operación está clara, como ben dicíades, é unha operación sin xuros, unha operación que nos concede o fondo UIGUS, que se vai a cometer para esa inversión, e pouco máis que decir, non hai nada que manifestar, é dicir, unha operación sin xuros, eu creo que é positiva para todo o mundo. Na máis, se usarase para a travesía ou para o que considere o Concello cando teñamos eso necesario. Eso, un pouco máis. Bueno, aquí dos cuestiones, ¿no? Somos incapaces de entender la postura del Partido Socialista, incapaces de entender. Yo creo que es incomprensible. Te dan un préstamo, la Xunta de Galicia, del Fondo de Cooperación Local, de 925.000 euros, a devolver en 8 años, que no genera ningún tipo de intereses, pero bueno, por el criterio del Partido Socialista no puede acceder a él el Concello de Arteixo. Yo quedo totalmente sorprendido. En las próximas líneas de subvención que saque la Xunta de Galicia, el Estado, las diputaciones, pues le pediremos criterio al Partido Socialista cuál accedemos o cuál no. Porque, no sé, yo creo que a lo mejor la postura del Partido Socialista es decir, mira, no accedan ustedes a pedir subvenciones porque si acceden a pedir subvenciones les van a dar el dinero para hacer y ejecutar obras que van a mejorar la calidad de vida de los vecinos. ¿Esto es un préstamo? Sí, es un préstamo, sí. No, pues imagínense ustedes que si el gobierno de Pedro Sánchez saca una línea parecida aquí que puede darle 5 millones, 6 millones de euros al Concello de Arteixo a un interés cero, pues hombre, pues no lo vamos a pedir. ¿Para qué? Oye, no le cuesta nada a los vecinos, es que no le cuesta nada. Es una financiación que está ahí. Es que estoy en mi turno de intervención. Es que no hay que pagar. Es que no hay que pagar intereses. Yo creo que en este caso eso, pero me queda totalmente sorprendida. Bueno. Cuando es que yo lo vuelvo a decir. Bueno, yo lo vuelvo a decir. Sí, no vamos a entrar en polémicas y tal. Les pregunté a ustedes si tenían un segundo turno de intervención y no tienen. Y no, es que yo cierro el pleno. Perdón, cierro. No, yo cierro.
Bueno, vale, tiene usted razón. Ya le preguntaré a usted lo que tengo que... Ya le preguntaré a usted, pero si ha tenido 5 minutos en la primera intervención, 2 minutos en la segunda... Si yo no estoy haciendo ninguna pregunta, yo lo único que estoy haciendo es dando mis explicaciones o trasladando mi extrañeza. Lo vuelvo a decir, entiendo, no sé, los fondos FEIL, que en este caso solicita el Concello de Arteixo, 15 millones de euros, que ahora están financiados el 60%, pues, oye, según el criterio del Partido Socialista, mejor no pedirlos. Hay que pagar un 40%. Nos va a costar algo, no pedirlos. Es que es... Y sobre todo lo que no soy capaz de entender es que cuando presentamos la línea de subvención al IDAE, para la renovación del alumbrado público, ustedes apoyaron esa petición. ¿Qué es un préstamo? Es que es un préstamo. Lo del IDAE es un préstamo también. ¿Cuál es el criterio? El IDAE, que es una entidad del Estado, nos da un préstamo también a interés cero para hacer una renovación del alumbrado público y eso sí que le gusta al Partido Socialista. La Xunta de Galicia hace el mismo procedimiento, pero como lo da la Xunta de Galicia, no le gusta. No sé, no soy capaz de entenderlo. Y luego, en la intervención del Bloque Nacionalista Galego, hombre, haces una mención a las diputaciones que te dan las subvenciones si eres amigo o no eres amigo. Hiciste una alusión a eso. Le recuerdo que la Diputación de La Coruña la gobierna el Bloque Nacionalista Galego. Entonces, me está usted diciendo que las subvenciones... Estaba falando da Diputación de Ourense no seu día, ahora cosa... bueno, pues estoy ahora refiriéndome a la Diputación de Coruña, que gobiernan ustedes, que, bueno, en teoría será el criterio de todas las diputaciones. Pero lo que no soy capaz de entender es que, y sí que comparto una parte de la reflexión que dicen ustedes, hay una situación crítica financiera de los ayuntamientos, eso está claro. Situación crítica es, que lo podemos decir abiertamente, muchos de los ayuntamientos de Galicia están en la ruina, una ruina económica, una situación crítica. Una de las situaciones es el servicio de asistencia a domicilio, que está totalmente infrafinanciado por parte del Gobierno central, que es quien tiene la competencia. Lo vuelvo a decir, yo acabo. Yo también sé interrumpir, yo sé también intervenir. Mire, es la ley de dependencia. La ley de dependencia es una ley estatal. Que en la ley de dependencia, hombre, ya el debate puede ser, Martín, entre usted y yo, que yo estoy interviniendo, pero ya que el debate usted lo traslade al compañero del bloque porque le está rebatiendo, bueno, sí, no tengo ningún problema, Sí que voy a acabar la intervención. Claro, ustedes fíjense, precio hora del Concello de Arteixo, 26 euros, financiado por el Estado, 12. Y esto en el Concello de Arteixo, que le supone un incremento de 500.000. Imagínense concellos pequeños. Vimianzo, Vilasantar, los lleva a la ruina. El Fondo de Cooperación Local, que yo aquí no lo comparto con usted, Raúl, en este caso, porque nosotros, el préstamo que nos están dando, además fue en concurrencia competitiva. Se pueden presentar todos los concellos. En la financiación de esto, usted sabe que en este caso sí que era una concurrencia. ¿Qué es lo que pasa? La problemática de limitar la concurrencia en el sentido de que, claro, aquí financian y muchas de las intervenciones del Fondo de Cooperación no están financiadas al 100%. Hay muchísimos ayuntamientos de Galicia que no pueden acudir a estos fondos porque no tienen la capacidad de poner la parte que le corresponde al concello. Es una reflexión que se debería hacer y no es solo una crítica, en este caso, al Fondo de Cooperación de la Xunta, es una crítica al modelo de financiación de los concellos, al modelo de financiación de las autonomías, porque a nadie le importa. A nadie le importa. Y a mí me parece una situación dramática que el Gobierno del Estado, el Gobierno de Pedro Sánchez, tenga una burrada de presupuesto, sin aprobar, claro, una burrada de ingresos y que no se aborde el tema de la financiación autonómica, sí, para darle la pasta, en este caso, a Cataluña, y sobre todo que en algún momento sí que hay algún tipo de negociación para abordar la financiación autonómica, pero nadie habla de la financiación a los concellos. Que lo vuelvo a repetir, la mayoría de los concellos de Galicia, sobre todo los concellos pequeños, están en una situación económica crítica, y muchos de ellos por asumir competencias que no son
propias. Esto no le importa a nadie le importa. El día que los concellos empiecen de dejar pagar, que dejen de pagar lo que obligatoriamente tienen que pagar, a lo mejor alguien, a partir de ahí, sí que se va a dar cuenta de que, oye, hay que, en este caso, ver cuál es la financiación de los concellos. Los concellos que están en primera línea, que son los que principalmente atienden a los vecinos, sin financiación. Y los debates, oye, pues se hacen debates estériles en otros ámbitos. Procedemos entonces a... ¿Hay que votar la ratificación? Sí, la ratificación. Procedemos a la votación de la ratificación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? ¿En contra? En contra. Perdona, José, no te lo comentamos, ya viste quién la... vamos a modificar el orden de las mociones. En este caso, la compañera Noelia nos pidió, por una cuestión personal de ella, poder debatir en primer lugar la moción que presenta Noelia, la concejala no adscrita. ¿Vale? Entonces, empezamos el orden de las mociones con la moción tuya, ¿vale, Noelia? Vale. Que sería o punto 12 da orde do día. Moción da concelleira non adscrita para demandar a Xunta de Galicia persoal de reforzo de pedagogía terapéutica de audición e linguaxe e coidadores nos colexios públicos para que se poida prestar un servizo de calidade, neste caso, os máis afectados polos recortes, que son os nenos e as nenas con necesidades especiales. Vale. Antes de nada, agradecer aos compañeiros que se me permitira o cambio de orden do día. Expoño os motivos da moción. Hai uns días que comezou o novo curso escolar 2025-2026 e con el volveron as necesidades e os recortes que a Xunta de Galicia ven levando a cabo ano tras ano, se ter en conta que a prestación dunha educación pública digna e de calidade é unha obriga para as administracións públicas, ao igual que un dereito recollido na Constitución que ademais é fundamental e imprescindible para que todos os nenos e nenas e mozos e mozas poidan gozar da mellor educación, aprendizaxe e pleno desenvolvemento da personalidade. Por iso, non se pode estar ano tras ano coas mesmas necesidades nos centros educativos. A Xunta non pode facer recortes en algo tan necesario como é a educación dos nenos e nenas e dos nosos mozos e mozas. Atopámonos un curso máis con algo que xa non é novo tanto para o alumnado como para os pais e nais e tampouco, por suposto, para os mestres e mestras, os cales tamén sofren as consecuencias desta situación nas aulas, asumindo cargas de traballo que non lle corresponden, ou doutro xeito, estar nas súas casas agardando que a Consellería de Educación se lle ocorra contratalos nalgún momento durante o curso a modo de parches para tapar unha xestión nefasta se é que iso acaba acontecendo, claro. Aínda que a Xunta de Galicia comprometeuse a rebaixar os ratios, non superando os 20 alumnos por aula, non se están a cumprir cos ratios de alumnos por aula e isto supón un empeoramento na ensinanza. Na actualidade, atopámonos con aulas de 25 alumnos, onde ás veces 3 ou 4 deses 25 alumnos teñen necesidades educativas especiais, nenos e nenas con diagnósticos de discapacidade, que moitos deles precisan dunha atención e duns cuidados especiais, que lles é imposible prestar aos mestres cando ademais contan con aulas de 25 alumnos. Cal é a triste realidade? Que son moitas as aulas que existen e que se atopan nestas circunstancias, que nin tan sequera contan con persoal de reforzo, mestres de pedagogía terapéutica ou cuidadores para poder axudar tanto os alumnos e as alumnas con necesidades educativas especiais como o profesorado asinado para este curso. Estamos a falar principalmente deste alumnado con necesidades educativas especiais, non porque non poidan ser alumnado integrado nas escolas, ni moito menos, sino máis ben todo o contrario, que deben contar con todo o apoio e axuda para que se sentan integrados, para que poidan avanzar e para que poidan gozar dunha aprendizaxe e dunha educación plena en igualdade de condicións. A día de hoxe, dende o comezo do novo curso escolar, son moitos nenos e nenas, son moitos mozos e mozas con necesidades educativas especiais que están matriculados en diferentes centros públicos educativos da comunidade autónoma, que se atopan desamparados, desatendidos e desprotexidos pola Xunta de Galicia que lle está a privar dunha aprendizaxe e dunha educación digna, inclusiva en igualdade de condicións. Ante esta grave situación, a Xunta de Galicia non pode seguir mirando para outro lado e continuar destruindo un dos bens máis prezados que temos os pais como é a educación pública.
A Xunta de Galicia debe incorporar naqueles centros que se precisa, que son moitos, persoal de reforzo, de pedagoxía terapéutica, de audición e linguaxe, coidadores e ata aumentar o departamento de orientación para garantir tanto os alumnos como os pais unha axuda á hora de orientalos e guialos en circunstancias que son Vale. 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 Podo terminar, que é un párrafo solo. A Consellería de Educación tamén debería ter en conta que ahora os nenos e nenas escolarízanse a idades moi temperás, onde algúns aínda non teñen os 3 anos cumpridos. A estes nenos e nenas exíxenselles cousas para as que aínda non están preparados por cuestións de desenvolvemento ou madurez. Entón, nestes casos, tamén son nenos e nenas que precisan dunha atención e duns coidados maiores, polo que é necesario aumentar o persoal de coidadores. Tanto a Consellería de Educación como os diferentes departamentos territoriais son conscientes desta grave problemática, pero como xa é habitual, en vez de actuar e de liquidar as carencias e necesidades existentes, miran para outro lado e unha vez máis deixan abandonada e a deriva a toda a comunidade educativa e a propia educación pública. A Xunta de Galicia debería deixar de xogar e destruir a educación pública, xa que se está a poñer en xogo o futuro e as posibilidades de presentes e futuras xeracións. Por todo anteriormente exposto, solicito demandar á Consellería de Educación da Xunta de Galicia, así como o Departamento Territorial de Educación da Coruña, que incorpore con carácter inmediato o persoal educativo e non educativo aos centros educativos do municipio de Arteixo, que sofren insuficiencia do mesmo, para liquidar de inmediato os problemas existentes e que os nosos nenos e nenas poidan gozar dun sistema educativo de calidade, ao igual que os mestres e demais membros que forman parte da comunidade educativa. Gracias e perdón. Sí, bo día de novo. A verdade é que con esta moción pouco máis que engadir. Podemos facer unha valoración a nivel de Arteixo, podemos facer unha valoración a nivel galego, pero todos os datos indican que os recortes que fai a Xunta de Galicia provocan esta falta de persoal e evidentemente sempre pasa ao principios do curso, que hai que poñer as cartas sobre a mesa e petar en riba da mesa para que a Xunta se mova e se movilice para que poña o profesorado, que contrate o profesorado, que hai listas, que hai profesorado que está agardando a que os chamen, porque o ano pasado os chamaron, porque eran necesarios, porque este curso non. E así se veñen demandando moitas prazas que se están valorando en que son 800 prazas as que faltan en todo Galicia para empezar un curso como se debe de comezar. E por iso hai xa centrais sindicais que están valorando, que están poñendo en riba da mesa unha folga o día 25. Non é de extrañar que falten reforzos en pedagogía terapéutica, pero isto pasa en todos os ámbitos e en todas as localidades e en todos os concellos. Por tanto, eu creo que é neglixente o que fai a Consellería de Educación e o que fai a Xunta de Galiza neste caso e, por tanto, evidentemente, vamos a votar a favor desta moción. Gracias. Primeiro, quero deixar algo claro, porque por moito que vostede repita un fake, como dice vostede, continuamente aquí nesta casa, non se vai a convertir en realidade. A Lei 39/2006 do SAD di que a competencia do Servicio de Axuda a Domicilio é unha competencia compartida entre concellos e autonomías. Isto é unha lei. Vostede non pode negar o que di unha lei. E outra cuestión é cando di la aportación de la comunidad autónoma será para cada año
al menos igual que la da Administración General. Por eso se fala do 50%, pero dice al menos. Al menos. Vostedes inventan, e a conselleira se inventou, un artilugio no cual dice o que realmente non dice a lei. A lei pon isto. E contra o que pon a lei non hai nada que decir. Os papeles tapan bocas. Outra cuestión é que o goberno do Estado, pois intentando paliar os efectos do goberno de Rajoy, cuadriplicou os fondos en lei de dependencia, que inclúe tamén o servicio de axuda a domicilio, porque vostedes deberían decir tamén que o goberno de Rajoy pois quitou 5.400 millóns ao sistema de dependencia. Este goberno tuvo que ir recuperando pouquinho a pouco, é certo, pois que aínda lle falta, porque si é certo que podería financiar tal, pero vostede mente. Non, vostede lle escoitou un fake a conselleira de Servicios Sociais e o repite como un loro, pero a realidade é que a lei establece que é competencia das autonomías e dos concellos que teñen que dar o servicio. Por vostede tamén solta un fake nesta casa dicindo que lle vai decir a Xunta de Galicia que xestionen eles o servicio cando vostede sabe que por lei o ten que xestionar o concello. E dice este tipo de cousas, se queda tan tranquilo e logo culpabiliza o resto de soltar fakes sin probas, por certo. Pero vostede sí que é un fake auténtico. Ben, con relación á moción que presenta a alternativa, que creo que é moi interesante e ademais creo que é unha cuestión que é reiterada, e ademais, como decía o BNG, que é unha cuestión que se dá ano tras ano en todos os concellos. Evidentemente, o Concello de Arteixo ten unhas necesidades, incluso en algúns centros, dunha forma especial, polo número alto de estranxeiros que fai que algún centro se podera ser considerado de carácter pluricultural, porque cando un establece un número de persoal, de profesores e tamén de asistencia de outro tipo, como logopedas e outro tipo de persoal que traballa nos colexios e nos institutos, pois evidentemente ten que ter unha serie de criterios. Un deles, evidentemente, é o número de rapaces con problemas que teñen que ser atendidos e tamén incluso isto que estou a decir, que é un número de estranxeiros moi elevado que fai que os profesores teñan que facer un esforzo maior, por lo tanto as clases deben de ser máis pequenas para que os nenos podan estar mellor atendidos. E creo que todos o entendemos. Se nunha clase de 25 nenos hai 5 persoas inmigrantes nas cuales non entenden ben o idioma, evidentemente é máis problemático con unha clase de 25 nenos nos cuales falen todos o idioma perfectamente. Eu creo que isto é algo que non se ten en conta e ano tras ano vemos como se están reducindo, están moi collidos por pinzas, o número de profesionais que traballan nos centros educativos de Arteixo e de outros lugares, e que pasa ao final? Que moita xente acaba fuxindo a educación concertada e a educación privada para ter unha mellor calidade educativa, o cual ten un trasfondo ideolóxico que fai o Partido Popular, que é ir dañando a educación pública para ir promocionando, como fai que a sanidade pública exactamente igual, para ir promocionando a educación privada, que evidentemente é onde está o beneficio daqueles que logo mandan no Partido Popular. Por tanto, eu creo que está moi ben esta moción que trae a voceira Noelia, a concelleira nunha escrita, e creo que se debería de exixir a Xunta de Galicia, igual que se lle exixe que teña os médicos acertados para poder ter unha atención primaria digna para os nosos cidadáns, e non que vayas a intentar pedir unha vez para ir ao médico con unha urgencia de que te teñen que atender para darte unha baixa e que xa den dentro dun mes, cando igual a problemática que tes xa acabou. Non é o que está pasando actualmente ca sanidade pública, e ca educación pública tamén está pasando exactamente o mismo, que non será a atención que deberán ter os nosos alumnos. Por certo, a clase da miña filla ten 35 compañeros. 35. Saben vostedes cales son os ratios da Xunta de Galicia. Só estou falando dun caso concreto que me afecta a mí directamente. Unha clase no Instituto Manuel Murguía de segundo de bachillerato ten 35 alumnos. Bos días a todas e a todos. Pois en este caso, Noelia, a moción que traís aquí é unha moción que está moi ben redactada e que recolle realmente as posibles necesidades, pero é unha moción que carece realmente de datos concretos, que identifica necesidades máis concretas que poidan surdir aquí no Concello de Arteixo.
é verdade que falas de maneira xenérica tamén de Galicia, e en este caso, cando estou de acordo co que manifestas aquí, desacordo en algunhas cousas como poden ser temas de recortes e demais, porque é certo que a Xunta de Galicia en este caso sí que dota de profesorado, en este caso aumentou, de feito hai 31.756 docentes, é dicir, hai 153 máis que o curso pasado, entón non podemos falar de recortes, senón que podemos falar de hai que seguir ampliando e hai que seguir dotando, pero non de recortes. É a cifra máis alta da historia e en este caso os alumnos que descenderon aínda así se manteñen e se aumenta o profesorado, porque temos un descenso de 4.255 alumnos, en este caso de nenos e de nenas. Por tanto, os recursos deben adecuarse á realidade do sistema para atender o 100% desas necesidades e deso sí que estamos de acordo. Según os datos do Ministerio de Educación, non é que os digamos aquí, dice que Galicia ten un sistema educativo máis inclusivo de España. O 93,3% do alumnado con necesidades especiais está matriculado nos centros ordinarios. E tamén os datos PISA, Galicia, que é a comunidade autónoma máis equitativa de España. É dicir, ten unha rede de 5.000 profesionais dedicados á atención á diversidade, prácticamente o dobre que hai 10 ou 15 anos. E todo o alumnado con necesidades, en este caso recibe, tamén te invito en este caso a que poidas ver o decreto de atención á diversidade e a orde que desenvolve, que realmente aí igual se pode aclarar certas cuestións que desenrolas na moción, que no que realmente se está cumplindo. En canto á intervención de Martín, que dende logo non é nada constructiva como pode ser a túa, en este caso, recordarlle en este caso, co Goberno de España, que sí que podía telo feito fai uns anos, por exemplo, no ano 2020, cando modificou a Lei de Educación, e que non o fixo, nin introduciu ningún tipo de modificación. En ese ano, vostedes sí que poderían modificar a Lei de Educación, e non o fixeron. E aí sí que non temos competencia aquí no Concello de Arteixo, nin na Xunta de Galicia. E cando falamos de ratio, en este caso, que foi un acordo fai máis ou menos 2 anos, que foi acordado ademais cos sindicatos, era un acordo de reducción de ratio progresiva e paulatina. É dicir, que fai un ano aplicouse esa reducción da ratio a 20 alumnos por aula, que está aplicado no que é no cuarto de educación infantil, e este ano se está aplicando tamén en quinto de educación infantil. E iso xa é unha realidade, estamos falando de realidades, e progresivamente se irá reducindo máis esas ratios. É certo que o Concello de Arteixo temos unha peculiaridade, ou sobre todo aumenta, porque temos escolarizacións extraordinarias por a chegada da xente que nos está vindo concretamente, pero esas escolarizacións extraordinarias se están dotando de persoal cando así é preciso. E, dende logo, sí que quero poñer en valor realmente a colaboración da Xunta de Galicia e de Educación no que está apostando aquí no Concello de Arteixo. O falamos fai uns plenos da dotación económica que está invertindo máis de 2 millóns de euros nos 3 centros educativos que temos aquí en Arteixo, e iso non nos podemos olvidar tampouco dese tema. E logo, cando a moción de Noelia é moi generalista, temos que dicir que ata a data de hoxe a Consellería, en este caso, dou resposta ás necesidades tanto das AMPAs como das direccións en canto a dotación de persoal. Constanos que había necesidades en centros educativos de aquí de Arteixo que se dotaron, que se doblaron as aulas, que hai novas liñas de cursos escolares que se doblaron as aulas e que se ampliou tamén o persoal tanto docente como especializado. E concretamente, Noelia, que tamén coñeces un dos centros que é dos máis pequenos de aquí do Concello de Arteixo, que é un privilexio, que incluso este ano dotaron de máis persoal co alumnado que hai. Polo tanto, é unha moción moi xenérica, na que nós, en este caso, votamos a favor porque entendemos que isto é flexible, hai que seguir traballando na medida que vai chegando alumnado ao Concello de Arteixo e que a Consellería ten que seguir dotando todo iso, pero, dende logo, tamén quero poñer en riba da mesa e agradecer a colaboración e a resposta inmediata que tamén nos está dando a Consellería, en este caso, no Concello de fai aquí uns anos. E, dende logo, a aposta que temos o Concello de Arteixo tamén por atención ás persoas e aos nenos con necesidades, porque temos datos que son moi reais, que neste caso superamos, hai
un aumento de casi un 75% do alumnado que necesita atención especializada, que estamos hablando con diagnósticos de TH, estamos falando con trastornos graves de comportamento, estamos falando con dificultades específicas de aprendizaxe, tamén en situacións de vulnerabilidade de familias que necesitan tamén esos apoios, e solo recordar que temos o contrato, o programa de servicio de atención temprana que estamos investindo a nivel municipal máis de 167.000 euros e que traballamos da man cos centros educativos para apoiar todos estes nenos. Grazas. Bueno, sí que é verdade que falo na moción dunha maneira máis ben xenérica, xa que é un problema xeneralizado que nos afecta a todos, pero tamén nos afecta ao noso concello. E iso é algo que, a pesar de que teño que recoñecer que en Arteixo se mellora en moitas cousas, na educación tamén, coñezco de primeira man que aínda existen moitos casos, moitos colexios, moitas aulas na que existe esa problemática e na que temos que seguir mellorando, non? Dende o meu punto de vista e dende o dos meus compañeiros, creemos que non se pode estar ano tras ano cas mesmas necesidades nos centros educativos. Como dixen, digo e direi, non se pode facer recortes en algo, bueno, recortes ou como se queira chamar, ou non aumentar, ou non mellorar, algo tan necesario como é a educación dos nenos e das nenas. Non se pode mentir públicamente para enganar os cidadáns cando despois a realidade é ben distinta. A Consellería de Educación é consciente desta problemática, pero, como sempre, mira para outro lado vendendo a educación como un medio de conciliación espectacular, algo que non ten nada que ver, porque a educación non é un medio de conciliación. Os servicios adicionais a ela si o son, pero a educación é un dereito e unha obriga que debemos dotar cada ano de unha inversión maior, porque todos somos conscientes de como avanzan, lamentablemente, día tras día as necesidades especiais nos nenos. Deberíamos estar preparados e previr este tipo de situacións e non causar todos os anos, tanto os alumnos e as alumnas, os pais e os mestres, o mesmo tipo de trastornos. Eu neste tema sempre me pregunto que pretende facer a Xunta de Galicia, o presidente Rueda neste caso e os membros do Partido Popular, que os que teñen cartos estudien e teñan posibilidades como pasaba fai anos e os que non deixalos a deriva da sorte que poidan ter. Eu para min sinto vergonza e creo que a eles tamén lle debería dar que se comece un novo curso escolar e o primeiro que haxa que facer é saír ás rúas para reivindicar os nosos dereitos. Despois, se dirá que creamos alarmas sociais e que todos son mentiras e enganos pola nosa parte para malmeter e rascar uns votos. Pero non é así. Esta moción só ten unha finalidade, está moi clara, que a Consellería de Educación dote os colexios dos medios necesarios para garantir tanto unha boa educación como unha boa calidade de vida aos alumnos e alumnas, mestres e mestras que forman a comunidade educativa. Eu coñezo de primeira man casos de nenas e nenos con necesidades especiais e desexo de verdade que se melloren as condicións destes nenos e nenas para que non queden atrás. Sei e repito que non é un problema específico do noso Concello, pero é un problema da Xunta de Galicia e todos o sabemos, da Consellería de Educación. Como dixen, sei que en Arteixo hai melloras, pero tamén sei que segue habendo necesidades neste Concello, nos diferentes concellos, nos diferentes colexios. E seino de primeira man, non o invento, e agradecería a comprensión e o traslado desta moción por parte de todos os grupos. Gracias. Ben, pois quería comezar coas últimas palabras que dixo Noelia. Este, aínda que afecta a Arteixo, é un problema da Xunta de Galiza. É un problema da Xunta de Galiza. Coñecemos aulas que teñen infinidade de alumnos superando en moito a ratio, como ben dixo Martín aí un ratiño, en Arteixo. Coñecémolas ben. Que pasa? Que se desdoblamos esas aulas, hai que contratar 3 ou 4 profesores máis a maiores. Iso é o que non quere a Xunta. Por iso as ratios son elevadísimas. Temos que, ou ten a Xunta de Galicia que rebaixar estas ratios de alumnos por aula, aínda que lle supoña contratar. Pero que pasa? Que a política da Xunta de Galiza en temas educativos vai no mesmo camiño
que a Xunta de Galiza na Consellería de Sanidade, que é ter ao profesorado contratados ao millor por horas, por días, por semanas, e non tardaremos en velo. Entón, así non é posible ter un proxecto educativo, unha inversión en educación. A educación non é un gasto, é unha inversión. Por tanto, eu creo que, e xa non falamos de persoal de profesorado específico, como fala Noelia nesta moción, para reforzar a pedagogía terapéutica. É que se vamos ao profesorado especialista, as ratios son enormes, porque un profesorado ten que avaliar seguramente a todos os alumnos de varias aulas. Unha persoa soa. Moitas veces hai unha por instituto ou por colexio. Iso é brutal. E así non se pode atender a nenos e nenas con características especiais. Por tanto, xa se me acabou o tempo, pero comentar que isto é un problema da Xunta de Galiza, que ocorre en Arteixo e ocorre en todo o país, nada máis. Sí. Bueno, isto é o de sempre. O sea, que a culpa da xestión da educación tamén é de Pedro Sánchez. Isto xa é o máximo. A dependencia, que é unha cuestión de competencia autonómica, a educación tamén é competencia autonómica, e xa sei que a sanidade tamén é culpa de Pedro Sánchez. Entonces, para que queren vostedes autonomía? Devolvan. Que renuncie o Partido Popular a autonomía de Galicia, dello ao Estado, e que xestione todo o Estado, porque se vostedes non queren traballar nas súas competencias, temos un problema, que igual é o que queren moitos do Partido Popular, que, me refiro, comer unha xestión única por parte do Goberno Central. Porque, ao final, se hai problemas en educación, a culpa de Pedro Sánchez. Se hai unha dana na comarca de Valencia, é de Pedro Sánchez. Se hai un incendio non sei onde, é de Pedro Sánchez. É todo de Pedro Sánchez. Entón, para que valen os concellos, para que valen as diputacións, para que valen as autonomías? Imagino que cada un terá que gestionar nas súas competencias. A gestión educativa está transferida aos gobernos autonómicos, á Xunta de Galicia. E agora mesmo estamos vivindo unha folga, por certo, na educación, cun dos motivos é precisamente a dotación de persoal para reforzar especialista, para reforzar esta educación. E creo que todos somos conscientes de que a educación é o pilar básico e absoluto da igualdade neste país. E aí é onde se poden establecer as primeiras diferencias entre un tipo de cidadáns e outros. Por certo, tamén non só entre ricos e pobres, senón tamén os do rural e os do urbano. Porque un rapaz do rural, inda que teña moitas veces capacidade económica, non pode acudir a un centro educativo concertado privado porque non o ten preto. Pero aí está a clave. Entonces, dotar ben os nosos centros educativos de profesores, de persoal de reforzo, de todo tipo de infraestructura é esencial para poder ter unha boa educación pública. Volvo a repetirlle un dato. Vostede presenta unha moción sen datos. Home, é que supoño que Noelia non ten capacidade de poder acceder a esos datos. Vostedes sí que o saben, si queren. Só teñen que chamar a Consellería para telos. E volvo a repetirlle, a Carse da miña filla de segundo de bachillerato ten máis de 30 alumnos. E, por certo, con máis de tamén 4 ou 5 estranxeiros. Bueno, nada, os discursos que acaban de comentar están moi ben, que é o que digo, non? Que os comparto plenamente, non? Porque é de libro e o que nos escoite dirán que estamos a falar moi ben e que estamos realmente pois a querer a mellor calidade de xestión da nosa educación dos nosos fillos e fillas, e netos, e primos, e sobriños, e aí estamos todos de acordo, pero eu vou a ir pois únicamente a realidades. E unha das realidades é que a Xunta de Galicia, en este caso, ten as ratios por alumno a nivel España das máis baixas. Ten un 9,9% en contra de 11,3% a nivel España. É dicir, seguimos sendo pioneiros en canto a educación e en proxectos que se están a levar a caso. De feito, comenzouse tamén a desenvolver a Estrategia Galega de Inclusión Educativa con medidas específicas e cun investimento de máis de 116 millóns ata o ano 2030. Polo tanto, aínda así, o noso voto Noelia vai a ser favorable á moción porque entendemos que hai que seguir mellorando, non cabe a menor duda, non vamos a enganarnos aquí. O sistema educativo ten que mellorar e apostamos todos por iso. Tamén te invito, se tes algún caso concreto, a que non lo comentes, pois para poder avanzar, darlle resposta a que do que se trata, non a divagar aquí, senón a concretar e resolver as necesidades dos nosos veciños e veciñas.
E dicir que sí que é competencia nosa a nivel municipal, que recordar que temos o programa de atención temprana con máis de 167.000 euros de inversión e que traballamos da man cos centros educativos para darlle resposta a estas familias e estes nenos, e tamén no servicio o programa de familia e o Departamento de Servicios Sociais que traballan da man tamén con todo o equipo docente dos centros educativos para esas persoas vulnerables, para esas persoas inmigrantes que comentaba Martín no seu momento que veñen, que se lle reporta, incluso a nivel de idioma tamén se lle favorece, temos reforzo educativo no Departamento de Servicios Sociais para todos estes nenos con necesidades especiais, temos o Arteixogo para nenos infantís que tamén é para apoio a estes nenos e as familias, e iso sí que é competencia municipal, e iso é do que temos que estar falando hoxe aquí, e iso se está a facer, e polo tanto dicir que o noso voto é favorable e vamos a seguir apostando dende logo por a educación pública. Gracias. Sí, brevemente agradecer o voto positivo a todos os compañeiros. Esperamos as melloras necesarias por parte da Xunta e da Consellería de Educación de maneira inmediata e agradecer tamén neste caso, que tamén o teño que decir, a posta a disposición da Conselleira de Educación do noso Concello. Sabes que non teño ningún problema en que che farei chegar os casos concretos que coñeza, porque xa non é a primeira vez que o fago, e non dudo que se cabe a posibilidade de resolvelos desde o Concello, pois que se fará. A moción era especificamente para que a Xunta e a Consellería de Educación non se olvide de reforzar e de dotar de presuposto ano tras ano os centros educativos, tanto do noso Concello como da Comunidade Autónoma. Gracias a todos. Vamos a empezar. Por mucha mentira que quiera decir el Partido Socialista, la Ley de Dependencia lo dice claramente. El sistema de financiación de la Ley de Dependencia es compartido entre el Gobierno Central y la Xunta de Galicia. Pago 50% cada uno. Bueno, yo, este es mi turno de intervención. A día de hoy, la realidad, para que los vecinos de Arteixo lo conozcan, el Estado, el Gobierno Central, Pedro Sánchez paga 6 euros la hora. Y el Concello de Arteixo va a pagar 25 euros la hora. Y la Xunta también paga 6 euros la hora. Xunta son 12, 6 de un lado y 6 de otro lado. Hombre, lo vuelvo a decir, está muy bien que se apruebe una ley de dependencia, que todos estamos de acuerdo, está muy bien que la apruebe el Partido Socialista, pero lo que está mal es... Estoy esperando, porque estoy respondiendo. No, oye, si empezamos así, nosotros también empezamos a interrumpir y esto lo hacemos con sondeo. Por eso, lo vuelvo a decir, está muy bien aprobar una ley de dependencia por parte del Partido Socialista, pero lo que hace siempre el Partido Socialista, yo invito y tú pagas. Yo invito y tú pagas. No puede ser. En este caso, lo que está claro es que lo que no puede ser, y esto tendría que abordarse ya inmediatamente, es que los ayuntamientos no pueden pagar 25 euros la hora. Bueno, tienen que pagar 25 euros la hora, que es el coste de lo que es el contrato, la evolución de lo que es el servicio de asistencia a domicilio, pero tanto el Estado como la Xunta de Galicia tienen que financiar este servicio. ¿Sabe lo que tendría que pagar los ayuntamientos? 0. Esto tendría que ser un servicio financiado al 100%, autonomías y Estado. ¿Sabes cuál es el problema? Que el Estado no quiere financiar, no quiere aportar más dinero, no quiere. Hombre, en este caso, oye, es evidente, porque, de verdad, imagínense, lo que le reclama la Xunta de Galicia por la Ley de Dependencia al Estado son 2.500 millones de euros. Imagínense cuántos profesores podría contratar la Xunta de Galicia si el Estado, si el Gobierno, si el Partido Socialista pagara la deuda que tiene con la Xunta. ¿Cuánto se podría mejorar la educación? ¿Cuánto se podría mejorar lo que es la sanidad? ¿Cuánto se podría mejorar los servicios sociales si el Estado, si el PSOE, si Pedro Sánchez pagaran lo que deben? ¿Cuánto? Pero no tenemos el caso.
Y, Martín, no me lo tomes a mal, lo que te voy a decir. Entiendo lo que me dices de tu hija de segundo de bachillerato, 35 alumnos, pero no es en todas las clases, porque entiendo que en las específicas no, es en las comunes donde están los alumnos. Claro, ahí cambia. En segundo de bachillerato se divide entre cuatro asignaturas comunes y 4 asignaturas específicas. Entiendo que el ratio de 35 alumnos no es en todo el curso completo. Hay que diferenciar solo este matiz y espero que no te parezca mal, ¿vale? Procedemos entonces a la votación de la moción de Noelia. Concejala no escrita. ¿Votos a favor? Vale. Punto séptimo da orde do día. Moción do Grupo Municipal Socialista apoiando a tramitación parlamentaria da reducción da xornada laboral a 37 horas e media semanais. Bo día a todos e a todas. Sí, vou facer un resumen dentro da posibilidad que me brinda a exposición de motivos. Pero antes de nada, como inciso, quero dicir que Galicia está entre as comunidades que fixeron caixa co aumento do presupuesto que dio o goberno á dependencia. Mentres o resto de comunidades executan o 23% da atención aos demandantes deste servicio, Galicia só executa o 16%. E falo con datos, non así como dicen vostedes. Pero, bueno, vou á moción, que é o que me toca. Galicia fai caixa co aumento da dotación á dependencia que mandou o goberno. Non executa o mesmo porcentaxe que o resto das comunidades, que executan o 23%, mentres Galicia trata só o 16% dos solicitantes con ese diñeiro. Polo tanto, ten diñeiro na caixa. De eso que lle mandou o goberno está sin executar. Que espabilen. Pero, bueno, sí, non hai problema. Bueno, vou ao que non me toca a min, que é esta moción do Grupo Municipal Socialista co tema da reducción da xornada laboral a 37 horas e media. Que o tempo que as persoas dedican a traballar sexa cada vez menos como efecto do progreso tecnolóxico, productivo e tamén democrático das nosas sociedades é un exemplo de civilización que construen sociedades de maior benestar, máis eficaces e nas que o acento se pon na convivencia. Trátase, en realidade, de recuperar o tempo que o traballo e a súa evolución permiten liberar para tratar de camiñar na realización de sociedades onde as persoas sexan máis felices. Detrás da reducción de xornada non só hai séculos de reivindicacións do movemento obreiro, especialmente relevantes en España, que foi o primeiro país en establecer as 8 horas de traballo diarias tras unha gran folga. Hai un clamor da cidadanía que non quere vivir para traballar, senón traballar para vivir. Fixar a xornada en 37 horas e media semanais en cómputo anual é un gran avance que volve a situar o noso país na vanguarda dese dereito, a vez que o estandarte das sociedades modernas, civilizadas e sustentadas no benestar para as maiorías. A saúde, a conciliación en xeral, a dignidade das persoas e o seu libre desenvolvemento de personalidade das persoas traballadoras require dunha adecuada regulación da limitación e organización do tempo de traballo. Nos últimos anos, que contribuíron de forma decisiva á mellora das condicións no traballo en España. A pesar destes avances, a actual configuración da duración máxima de xornada laboral dificulta o pleno cumprimento e eficacia do dereito ao descanso, recoñecido expresamente tanto a nivel nacional no artigo 40.2 da Constitución Española como a nivel internacional no artículo 24 da Declaración Universal dos Dereitos Humanos. A xornada pactada xa é menor ou igual a 37 horas e media semanais en educación, en administración pública, en actividades financeiras e de seguros, en suministracións de auga e recollida de residuos. Pola contra, os sectores con xornadas medias pactadas superiores a 39 horas son a agricultura, o comercio, a información, as comunicacións e a hostelería. Aínda que os argumentos favorables á reducción de xornada laboral son moi diversos, atópanse presididos pola certeza de que as melloras nas condicións laborais xeran sociedades máis xustas, estables e desenvolvidas social e económicamente.
Se acabou? Bueno, pois simplemente decir que pedimos a este pleno da corporación o acordo de que Arteixo apoia a tramitación legislativa de reducción de xornada laboral de 37 horas e media semanais. Nada máis, logo xa debate. Bueno, adiantar o meu voto favorable a esta moción. En moitos sectores xa se desfruta desa reducción de xornada laboral e, desde o meu punto de vista, creo que deberían ter dereito a esa xornada todos os traballadores independentemente do sector ao que pertenzan. A reducción da xornada laboral en España beneficiaría aos traballadores e traballadoras cunha mellor conciliación entre a vida persoal e profesional, o que reduciría o estrés e a fatiga e aumentaría a motivación e a produtividade. Para as empresas suporía unha maior produtividade, atracción e retención de talento e aforro en costes operativos. Sí que é verdade que requeriría dunha reestruturación de procesos e unha inversión en tecnoloxía para manter a eficiencia, pero estamos no deber de avanzar. Para mostrar un pouco máis o apoio a esta moción e, sobre todo, o noso máximo apoio aos traballadores e traballadoras do noso país, decir un pouco máis matizado os beneficios desta reducción de xornada laboral en España, como xa antes numerei. Melloraría a conciliación, permitiría de máis tempo para poder adicar a familia, ocio, aficións e o descanso, mellorando o equilibrio entre a vida laboral e o personal. Reduciría o estrés e a fatiga, menos horas de traballo podería disminuir o estrés, a ansiedade e o agotamento, previndo problemas de salud mental e físicos. Maior satisfacción e motivación, un equilibrio saudable conduce a unha plantilla máis satisfeita e comprometida coa empresa. Oportunidades de desarrollo. Os traballadores poden usar o seu tempo libre para formarse ou mellorar as súas habilidades, o que beneficiaría o desarrollo persoal e profesional. E, como tamén dixen antes, creo que sería beneficioso para as empresas, aumentando a produtividade. A reducción da xornada pode aumentar a concentración e a eficiencia nos empleados, o que significa maior produtividade. Atracción e retención do talento. Ofrecer unha xornada máis corta é un atractivo para os profesionais e axuda a empresa a atraer e reter o talento valioso. Disminuiría o asentismo. O reducir o estrés e a fatiga se reduce o asentismo laboral, mellorando a continuidade do traballo. Optimización dos recursos. Un menor número de horas de traballo pode significar tamén unha reducción nos costes de transporte, electricidade, auga e outros suministros. Melloraría tamén a imaxe corporativa. As empresas que ofrecen estas xornadas máis cortas son percibidas como innovadoras e centradas no benestar dos seus empleados. Como tamén dixen antes, esta reducción de xornada laboral leva consigo uns cambios, tanto para os traballadores como para as empresas. Pero todo avanza e creo que é o momento de avanzar. Avanzar na mellora das condicións laborais para favorecer tanto os traballadores e traballadoras como as empresas. Gracias. Sí. Ben, pois o noso grupo tamén vai a votar a favor. Pensamos que a reducción da xornada melloraría con moito a sociedade na que vivimos. Temos que recordar que a xornada de 40 horas aprobouse no ano 1983. Esa, xa pasaron anos, pero a sociedade avanzou e mellorou moitísimo en moitos facetas, en moitos aspectos de cara á calidade de vida da xente. Pensamos tamén que é moi necesaria a reducción das 37 horas e media de laborais semanais, porque, bueno, aparte de que xa se puxeron en práctica en algúns convenios, e despois aludirei a eles, hai aspectos que no ano 83 nin se pensaban que poideran ser hoxe punteiros e fundamentais na sociedade, como é a conciliación. Xa o apuntou tamén Noelia. A conciliación hoxe en día é fundamental para a produtividade laboral. Outro dos aspectos fundamentais tamén é a digitalización. Vímolo durante a pandemia. O traballo no propio domicilio, a verdade é que fíxose
un antes e un despois coa pandemia, pero é que agora ten que repuntar, evidentemente. E entón, a digitalización, a conciliación, pois creemos que é moi necesario poñelo en práctica e iso conleva a que esta reducción da xornada poda mellorar a vida e a calidade de vida das xentes en España, en Galicia e en todos lados, non? Temos tamén un exemplo, como é o convenio da hostelería en Navarra, que xa ten gañado 37,5 horas semanais. Baixou o rendemento, baixou? Non, mellorou a productividade. Por tanto, temos que camiñar cara a esa solución, a pesar de que poda haber partidos políticos inmobilistas que non ou que que poñan en práctica a mesma ideoloxía que o empresariado que ten medo a unha renovación como esta. Evidentemente, non hai que ter medo a evolucionar e a progresar. O que hai é que poñelo en práctica e poñelo para que todo xurda e que todo vaya na millora da calidade de vida da xente, non? Por tanto, nós imos votar a favor porque estamos completamente de acordo e estamos completamente seguros de que esta reducción melloraría a productividade e a calidade da vida da sociedade, non? Por tanto, non llevemos ningún pero, ningunha dificultade que se poidera poñer en práctica. Agardamos que a inmobilidade xa sabemos que o que custa o que custa é cambiar a mente das xentes, pero acabará sucedendo. Tarde ou cedo acabará sucedendo. E por iso, nós que estamos a favor desta medida, imos a votar a favor a moción. Pois en esta moción falamos un pouco de competencias, non? Estamos aquí, sempre falamos de tema de competencias e vimos a debatir aquí cousas que, bueno, en este caso dependen do Goberno de España e en este caso terán que levala a aprobar novamente se queren, non? Pois a Cámara e ver se sae aprobada ou non sae aprobada. Dende logo, nos apostamos por unha xornada que sexa unha xornada laboral que sexa flexible, non? Que beneficie aos traballadores e ás traballadoras e o rendemento e a competitividade tamén o que son das empresas, non? Sempre baseándose no diálogo con todos os asentes sociais e non realmente como está a facer o Goberno de España, non? O camiño que está a levar. Realmente que é inconcebible intentar legislar sobre o mercado laboral sin escoitar os empresarios e sen ter en conta as diferentes realidades das empresas españolas. Realmente é unha pena que traballadores e empresas, en este caso, non merecen que estas cuestións como estas acaben convertidas nun arma política, non? En este caso no Congreso dos Deputados e a disposición dos socios de Pedro Sánchez, non? Algo de tanto calado non pode realizarse sen consenso e chocando dun xeito frontal contra a patronal, levando a política o que debería acordarse dentro de un diálogo social, avanzando de xeito coordinado para valorar os seus impactos por sectores, que xa mencionaba vostede antes, os diferentes sectores e as diferentes repercusións que poda ter, e con medidas específicas axustadas ao tecido empresarial e español tamén, non? En este caso final, teríamos que falar da productividade, poderíamos debatir sobre a reducción e o crecemento do absentismo laboral, poderíamos revertir a falta de, en este caso, a falta de profesionales cualificados en moitos ámbitos que estamos a sufrir na actualidade, como podemos rebaixar tamén esa taxa de paro desproporcionada que temos, que tamén están os números por aí bailando e que a veces nos confunden, que podemos falar tamén do ingreso mínimo vital, a repercusión que poida ter todo isto, a flexibilidade do mercado laboral, xestionar esas horas extras, o tratamento que se lle dá a esas horas extras e a redistribución irregular das jornadas tamén. Tamén lle podo recordar que por lei, en este caso, solo Francia e Bélxica teñen aprobado por lei a reducción de menos de 40 horas, que Francia ten 35 horas e Bélxica ten 38 horas.
E tamén quería facer mención e non esquecernos ao final dos pequenos empresarios, dos pequenos autónomos, que ao final son os que tamén están a sufrir isto, que non nos podemos olvidar deles, que están a sair realmente á rúa e os seus establecementos para sacar adiante as súas vidas, que é do que están a vivir e do que nos dá vida no noso municipio, e nas nosas parroquias e demais, e non nos podemos esquecer tampouco pois destas persoas, non? Porque ao final reducir esa media hora non quere dicir que seamos persoas máis felices ou que vayamos a vivir mellor. Realmente require unha reflexión moito máis profunda. Por iso, en este caso, o noso voto vai a ser abstención. Gracias. Ben, agradecer aos compañeiros o voto a favor. Vexo que, evidentemente, xa non o esperaba de outra maneira, porque son persoas que entenden o mundo do traballo. Decir, aparte do que les acaban de comentar, coa contribución desta reducción, a conciliación familiar, a saúde dos traballadores, que recordar aquí que o aumento das baixas por enfermedades, tanto mentales como físicas, está crecendo, e que a reducción de xornada pois evitaría que os traballadores sufrisen tanto estrés, non? Tanto estrés para poder atender a súa vida persoal. A redución de xornada contribúe, ademais de todo eso que mencionou Noelia, Xurxo perfectamente, contribúe a unha cousa moi importante, que é de xusticia social, que en España todos os traballadores, todos, traballemos as mesmas horas. Porque en España hai máis de 12 millóns de traballadores que están abocados a traballar 40 horas, ou incluso falaría de que máis, porque, bueno, falarei agora de o porqué, pero por lei establece 40 horas, cando moitos convenios colectivos, moitos, e tamén desde nas administracións públicas, non se traballan xa 40 horas. Estamos en unha desigualdade terrible, tremenda, que os traballadores que temos que traballalas non entendemos por que nós temos que traballar máis que os demais. Por que uns traballadores aproximadamente máis de 12 millóns e outros tantos traballan menos horas que nós? Por que nós temos que traballar máis? Que somos nós en este país os que nos fan traballar máis? Esclavos? Somos nós os que temos que levantar o país mentras outros traballan menos? Por que a patronal deixa e firma convenios onde se traballan 37 horas e media xa a hora e non quere que os demais traballemos o mismo? Que patronal? De que estamos a falar? Dunha patronal que representa moitas empresas e moitos sectores, como, por exemplo, o do SAF, que o nombraron aquí fai un momento, ou o meu sector onde eu traballo, o do PAN, na provincia da Coruña, que levamos 8 anos sin negociar un convenio colectivo porque a patronal non lle dá a gana. Que temos un salario do ano 2018. Esos son as patronales en España. Xa non falemos de patronales pequenas, como dice a portavoz, e eu vou a falar aquí de casi, como dice vostede, que eu son populista, pois sí, vamos a leválo o tema da reducción de xornada e do traballo ao mundo real, porque a veces parece que algúns non están no mundo real. Eu viñen para este país e cando quise empezar a traballar, o meu marido, que traballaba no sector da construcción, dixeronlle, son 8 horas, pero tens que traballar 10. 2 horas ya regalamos ao empresario. 2 horas de traballo, que non é moco de pavo. Eu viñen aquí e fixen un curso de maquinista de confección industrial, porque estaba Arteixo cheo de talleres de costura. E fun a facer o curso. E cando se cerrou ese curso, o alcalde que estaba naquele momento que veu a cerrar o curso, preguntaronlle por que na súa empresa se traballaban 10 horas en vez de 8. E dixo que era para levantar a empresa, porque senón non podía dar traballo. Cando el procedía dun país do mismo que eu viña de traballar, e traballaba as horas legales. Que pasa? Que temos que producir para que a xente se enriqueza a conta do noso ombro e da nosa vida. Cando eu quixen traballar nun taller de costura aquí en Arteixo, me dixeron que tiña que traballar 10 horas, e non 8. Para que? Para que quen tiña o taller comprara pisos, comprara coches fora de vacacións, etcétera, etcétera, e non cumprise ca lei.
Eso é a realidade deste país. Esa é a realidade. Cando o meu fillo foi a traballar a certa empresa moi grande hoxe en Arteixo, lle dixeron que tiña que traballar 10, non 8. Entón, que estamos a falar da patronal? Que saben vostedes da patronal? Sinceramente. É de xusticia social que os traballadores españoles traballemos todos as mesmas horas semanais. É de xusticia social. Se a algunhas empresas lle vai moi ben tendo os seus traballadores porque son máis produtivos, traballando 37 horas e media, porque están sanos, están felices e traballan mellor, por que a outras non? Será un problema de que non saben facer ben o traballo na súa empresa os directivos, os empresarios? Porque se a uns lle vai ben, porque a outros non? Esa é a reflexión dos traballadores que temos que facer 40 horas. Bueno, eu simplemente quero matizar que consideramos esta reducción laboral, como xa o dixen antes, beneficiosa tanto para os traballadores e traballadoras como tamén para as empresas. Polo que creo que argumentei perfectamente na miña primeira intervención. Non me vou exceder máis sobre este tema porque creo que aclarei perfectamente os beneficios tanto para os traballadores como as empresas, que eu creo que os traballadores necesitan dereitos e as empresas tamén, porque a veces tamén nos olvidamos deso, pero eu matizo as dúas partes, dereitos tanto para os traballadores como a empresa, e creo que neste caso a reducción de xornada vai collida da man os beneficios tanto para uns como para outros. É verdade que non se debe falar, bueno, eu considero que non se debe falar ou si se debe, non o sei, bueno, cada un que fale o que considere, de casos persoais, pero eu que si traballo na administración pública e gozo dunha xornada laboral de 37 horas e media semanais, a verdade é que agradezco moito iso, xa que a veces é complicado conciliar a vida profesional ca familiar, non? Entonces, bueno, creo que sería outro avance neste tema, no tema de conciliación, no tema de que as mulleres nos impliquemos no mundo laboral da maneira axeitada e correcta. E sí que é verdade que opino como a voceira do PSOE, como Ana, hai que ter igualdade, todos temos os mesmos dereitos, entonces hai que poñer na balanza de por que uns sí e outros non. Creo que hai que avanzar, é algo que leva paralizado moito tempo, que si se avanzou en certos sectores, pero creo que os outros tamén teñen o mismo dereito de plantexalo e de melloralo. Nada máis, gracias. Sí, nesta segunda intervención tamén brevemente, pero quería matizar dúas cousas que comentou a voceira do Partido Popular. Falaba de chocar contra a patronal. Esas son as palabras textuais que comentou ela. Contra a patronal se chocou cando o salario mínimo interprofesional. O empresario sigue sendo igual ou máis rico que cando frenaba o salario mínimo interprofesional, cando falaba, bueno, pois de tantas cousas. Pero hai que atender tamén non á patronal só, hai que atender ao interés xeral e o que beneficia a máis de 12 ou 13 millóns de traballadores tamén o hai que atender. Son 12 ou 13 millóns de persoas as que se poden beneficiar de todo isto. Que non van a... E o empresario non vai ver reducido o seu capital, ni moito menos. Porque tamén comentou de varios exemplos, Francia, Bélxica, que teñen tamén menos horas. Bélxica 38 e Francia 35, ou ao revés, non me acordo ben. Pero vamos a poñer o caso de Francia, por exemplo. 35 horas, ten aprobado 35 horas. Francia sigue sendo membro do G7. É dentro dos 7 países máis potentes do mundo. O empresario non se veu abaixo, nin Francia está na bancarrota. Non podemos mirar só o interés da patronal, porque tampouco vai en contra da patronal os 37 horas e media. Simplemente temos que cambiar esa mentalidade que nos producen os cambios.
ese medo que non producen os cambios. E a verdade é que tanto Francia como Bélxica, bueno, que son os que teñen, digamos, en Europa a reducción das 40 horas, son países punteiros en tecnoloxía e na vida mesma. E, sobre todo, na calidade de vida dos seus habitantes, que é do que se pretende con estas medidas. Nada máis. Sí, ben, Xurxo, sí que son 35 en Francia e 38 en Bélxica, vale? E en canto a intervención de Ana, que é a realidade deste país, estamos todos de acordo, Ana. É a realidade deste país e está nas mans do Partido Socialista de que o leven a aprobación. Terán que negociar, terán que chegar a acordos, e non aquí no Concello de Arteixo que poidamos facer isto. Por isto, o noso voto vai ser abstención, porque non é o punto de debate. Están ustedes teñen a oportunidade, efectivamente, que o Goberno de España que o leve. En este caso tamén, cando Yolanda Díaz renuncia incluso a presentar esta medida, tamén será por algo. Quero dicir, non vamos a engañar tampouco os españoles. Isto crearía un debate terrible do que aquí non vamos a arranxar nada, nin a poñer as posturas a nivel persoal de si un traballa máis ou traballa menos. Vostede o dicía, realmente a patronal ou as empresas teñen que saber gestionar as súas empresas e depende tamén deles e depende dos convenios colectivos, non depende de nós. Está moi ben que vostede veña aquí e fale e queira confundir a poboación e que se está nas nosas mans cambiar todo este tipo de cuestións, pero non é realidade. Que hai avances na legislación, por suposto. Que se mellora unha conciliación, por suposto. Que hai que seguir mellorando, por suposto. Pero non confundamos. A realidade é que o noso país está indo a pique cas medidas que Pedro Sánchez está a tomar. E con isto poderíamos entrar nun debate, temos o ingreso mínimo vital, temos as manifestacións, que facemos? Non quero entrar nese debate que vostede quere, pero que facemos? Empezamos todos a percibir o ingreso mínimo vital e nos vamos para as rúas a manifestarnos e quen vai a traballar? Por suposto que abogamos por os dereitos dos traballadores e que sexan felices, como vostede di, porque efectivamente un traballador feliz vai a desenrolar unha labor moito mellor que se está descontento. Pero non vamos a entrar nese debate porque non é o espazo para iso. Respetamos a súa opinión e en este caso nos vamos a abster. Gracias. Ben, miren, é moi sencillo. Esta reducción sería poñer en igualdad a todos os traballadores deste país. E a patronal e as empresas teñen que cumplir a lei e deixar de explotar laboralmente os traballadores. Teñen que cumplir a lei. Eu son representante sindical, sei moi ben do que falo. Sei moi ben do que falo. E vostede, de verdad, cando termine o pleno, escoítese ben o que dice. Dereito a manifestarse temos todos os ciudadanos deste país. Eu manifestei mo día 10 de setembro por isto, pola reducción de xornada. Que pasa? Que son un lastre para este país? Pois non teño dereito a manifestarme. De feito, como se consiguen as grandes cousas en este país? O aborto, as 40 horas semanales, se conseguiron despois de unha gran manifestación ou unha gran folga. Ou vostede que pensa? Solo pido xusticia social, todos iguales. Pois tanto se manifestou esta sen aprobar. A países, mire, Francia, 35 horas, Bélxica, 38 horas, Islandia, 35 horas, Países Baixos, 31 horas. Dinamarca, Noruega, Italia, 37 horas e media. Alemania, 1.331 anuais. Anuais, que non chegan nin ás 37 horas. Van a pique eses países? Verdad que non? Foi a pique España porque se reduciu a 40 horas semanales? Non. Aumentou a produtividade deste país nun 53%. Mentras os salarios só se subiron desde esa época aproximadamente un 23%. Hai boa diferencia, hai boa diferencia. Producen moito máis do que pagan. A riqueza hai que repartila, non é só pos empresarios. E tamén pos traballadores. Que sin nós, non consiguen nada os empresarios. Se non teñen traballadores, non poden ter riqueza nin eles mesmos. Só pedimos eso. Quen ten a responsabilidade de que non se aprobe esta medida no Congreso dos Diputados? As dereitas, entre elas o Partido Popular. E o que lle estamos pedindo aquí, xa sabemos que non é unha competencia municipal, pero o que lle estamos pedindo aquí é que este acordo se traslade a todos os partidos, tamén ao seu,
que se reflexione e que faga que todos os traballadores españoles seamos iguales e non que a uns nos exploten laboralmente e a outros lles concedan menos horas de traballo. Esa é a realidade. Sería moi longo para falar este tema, moi longo. Sería muy longo, pero ninguna competencia municipal. Yo quedo alucinado, esto sí que es para grabar. He escuchado aquí que en Alemania trabajan 1.300 horas anuales. Eso quiere decir que trabajan 5 al día. Perdón. La media. Bueno, la media son 1.300 horas anuales. Eso es decir, que en Alemania los trabajadores trabajan una media de 5 horas diarias. Mira, en Alemania hay tal conciliación que puedes llevar a tu hijo al trabajo. Lo puedes llevar a la universidad cuando estudias. Hay muchas cosas que aquí no hay. Vale. Bien. 5 horas al día. No vamos a entrar en este debate porque desde aquí poco vamos a poder hacer, nada. Es más, es que nos abstenemos para que salga a favor. Y queremos dejarlo claro, porque esto es un tema que nadie de los que estamos aquí va a conseguir la reducción de la jornada. Nadie. Ni porque se echen a la calle, ni porque se manifiesten, ni nada. Nadie de los que estamos aquí, ninguno, va a conseguir nada. Esto depende única y exclusivamente del presunto soborno que le puede hacer Pedro Sánchez a Junts. Así de claro lo digo. Tal cual, tal cual. Si Junts... Esto depende del Partido Popular. Esa es la cruda realidad. Que le están dando la espalda a sus votantes, que son trabajadores de 40 horas semanales. Muchos de ellos. Puedo continuar, ¿verdad? Y afecta municipalmente. Sí. No hay decisión aquí, pero muchos trabajadores vivimos en Arteixo y trabajamos esas horas. Sí. Muchos. Están dándole la espalda a sus propios vecinos. Inés, sí. Perdón, yo continúo. Está claro. Es cuando le den presuntamente la pasta a Junts, Junts aprueba 37 horas y media. Da igual, es lo que se emperre en este caso Ana, lo que se emperre el Partido Socialista de Arteixo, que no depende de nosotros. Da igual que los trabajadores de Arteixo, da igual que los derechos sindicales, da todo igual. Depende única y exclusivamente del presunto soborno de Pedro Sánchez a Junts para sentarse en la poltrona. Eso lo sabe todo el mundo. Lo mismo que depende de la moción de censura que quiere Feijóo de Junts, tiene que ponerse de rodillas. Es que mire, señor alcalde, por favor, si entramos por ahí es para irse. ¿De quién depende Feijóo de echar al presidente del gobierno fuera? De Junts, lo sabemos todos. Es una moción extremadamente constructiva para los vecinos de Arteixo, ¿ves? Hablar de un lado, de otro lado. Lo vuelvo a decir, todo el mundo lo sabe que en cuanto se soborne, presuntamente se soborne a Junts, se conseguirá la jornada laboral de 37 horas y media. Y por mucho que estemos aquí debatiéndonos, escornándonos, no tiene absolutamente ningún tipo de sentido, pues esto. Y dejamos claro la postura del Partido Popular de Arteixo, nos abstenemos, porque no tenemos ninguna competencia para que salga aprobada la moción. Es lo que se referían ustedes al tema de, oiga, si ustedes creen que incumplen la ley, los empresarios, si creen que, oye, pues ustedes tienen la Inspección de Trabajo que depende del gobierno de Pedro Sánchez y depende... Es muy fácil hablar desde vuestras posiciones. Joana, de verdad, oye, salgamos a la calle, barricadas, hagamos la revolución del 48, quememos el Estado, volcámonos unos antisistemas. Oiga, no lo podemos hacer desde aquí. Es que no lo podemos hacer desde aquí. Oiga, aquí estamos dentro de lo que es el Concello de Arteixo, pues, que lo vuelvo a decir, que nos abstenemos para que esta moción se apruebe. Y oiga, la inspección laboral depende del Estado. Esos empresarios dependen del Estado, de que le hagan la inspección. No hay inspectores de trabajo. Los inspectores de trabajo, ¿cuántas horas hacen? Es que yo creo que esto es un poco la broma. Y luego, no hablemos de Francia, porque Francia es un país que va al fracaso
que tiene un déficit de 40.000 millones de euros, que están ahora pidiendo la reducción de 40.000 millones de euros en servicios sociales y que probablemente en los próximos años vaya a la crisis y a la quiebra. No es ningún tipo de ejemplo. Y por último, sí que quería decir que habló usted de dependencia. El Estado, Pedro Sánchez, llevó al Tribunal Constitucional el plan de choque de reconocimiento de la dependencia de la Xunta. Plan de choque que implementó la Xunta en enero y que ha permitido agilizar la tramitación de 57.000 expedientes de reconocimiento de dependencia. ¿No le parece bien esto a Pedro Sánchez? Que la Xunta permita que una persona inicie el procedimiento de reconocimiento de dependencia, a la misma solicitud se le reconozca también el grado de discapacidad. La Xunta agiliza los trámites para la dependencia y el Estado le parece mal, impugna la ley. Y lo que es terrible es la justificación que hace Pedro Sánchez y el Gobierno central. Pretende, la justificación, lo que alegan en contra de la Xunta es que pretende entrar a regular con una perspectiva simplificada la discapacidad y la dependencia en su régimen económico cuando es competencia del Estado. ¡Tela! ¿Cuál es lo que hay aquí? Que como el reconocimiento de dependencia que está haciendo la Xunta, agilizando, que se reconoce grado 3 y 100% de discapacidad, obliga al Estado a poner más pasta, no quieren. Unos jetas. Procedemos a la votación de la moción de la jornada laboral. Sí, es un tema así, es por no pagar, es impugna la ley. Procedemos a la votación de la moción. ¿Votos a favor? De la moción de la reducción de la jornada laboral 37 horas. Procedemos. ¿Abstenciones? Vale. Listo. Mira. Todo. No votar es abstenerse. Mirad, Mirad, vamos a hacer un receso de 10 minutos, ¿vale? 10 minutos. Ben, no seu preámbulo, a Constitución española sinala a vontade do pobo español de garantir a convivencia, en tanto que o seu primeiro artigo establece que a liberdade, a xustiza, a igualdade e o pluralismo político son valores superiores do noso ordenamento xurídico. Doutra banda, o artigo 9 da Constitución, no seu apartado segundo, establece que corresponde aos valores públicos promover as condicións para que a liberdade e a igualdade do individuo e dos grupos que se integran sexan reais e efectivos, remover os obstáculos que impidan ou dificulten a súa plenitude e facilitar a participación de todos os cidadáns na vida política, económica, cultural e social. Duns anos esta parte, a convivencia está a ser amenazada por comportamentos inadmisibles nunha democracia froito da máis absoluta intolerancia con quen pensa diferente, atacando claramente a liberdade e o pluralismo político. Son comportamentos que se focalizan no principal partido do goberno de España e que dunha forma totalmente antidemocrática refliten que non se asume o resultado electoral do 23 de xullo de 2023. Eses comportamentos arrincan coa violencia verbal, en particular cara ao presidente do goberno, pero tamén cara a moitos dos membros do seu partido. Violencia que se escoita dende as tribunas parlamentarias, nas comparecencias públicas e de forma moi virulenta nas redes sociais con acoso arrepiante, especialmente cando se dirixe a mulleres cunha linguaxe denigrante que non se pode consentir. A violencia verbal é o paso previo para que se produzca a violencia física, dirixentes políticos hostigados nas redes ou na rúa, centros de sedes do Partido Socialista altraxadas, en algún caso con risco para a integridade física dos militantes e tamén agresións físicas e algún dirixente desta organización. Esta violencia empezou a mostrarse tamén nalgúna sede do Partido Popular, como a de Huesca, que recibiu a condena contundente por parte do noso partido. En moitas ocasións a fustigación exércese desde o anonimato, noutras, agitadores de ultradereita que se fan pasar por xornalistas, que están a soldo de pseudomedios de comunicación financiados con diñeiro público mediante publicidade institucional por algunhas administracións, capaces de reventar roldas de prensa no Congreso dos Diputados ou non respetar a mínima intimidade de calquer persoa. Este tipo de condutas non só a dirixentes políticos, senón tamén a profesionais dos medios de comunicación, ONGs, sindicatos, plataformas cidadás, que son tamén obxecto do acoso físico ou en redes, tratando de amedrentar a quen con amparo constitucional quere exercer a súa liberdade de informar e de opinar.
Os discursos agresivos e de odio son violencia verbal e o caldo de cultivo para a violencia física. Pero hai outro comportamento que non podemos pasar por alto, o silencio, que pode entenderse como complicidade e a falta de condena que se converten nunha acción connivente por canto os violentos non senten ningún reproche moral polas súas accións. De outra banda, todo forma parte dunha estrategia para desmobilizar a parte da cidadanía a hora de votar, e o que é tamén gravísimo disuadir a quen quera chegarse á política como secuencia dun estado de medo que pretende xerarse o que supón un grave atentado contra a democracia mesma. Consideramos que estes feitos e actitudes son intolerables desde o punto de vista democrático, desde a defensa dos dereitos humanos e os valores da nosa Constitución. En Arteixo non estamos a salvo desta situación e xa vivimos ataques con pintadas a nosa sede e tamén a do Partido Popular. Na Casa do Pobo do PSG recibimos algunhas cartas ameazantes e vimos pintadas inadmisibles nalgunhas paradas de bus que seguen sen borrarse e a que chegamos con fotos. Os debates plenarios do noso Concello deberán de transcurrir no ámbito político e non incurrir en alusións persoais para justificar a nosa argumentación e moito menos en sinalar a membros da corporación como enemigos do Concello ao que representamos, porque cando un líder político sinala persoalmente a outro membro da corporación o sitúa nunha diana perigosa ante aqueles violentos que poden pensar que todo vale para expresar a súa posición política. Por iso pedimos que se condenen os ataques aos partidos políticos, incluído o ataque ás súas sedes, o acoso físico virtual e agresións físicas aos seus cargos, entre os que destacan o recente do Partido Popular en Huesca, os sufridos por máis de 200 sedes do Partido Socialista Obreiro Español, entre eles a nosa, chegando a producirse ataques con explosivos caseiros na sede de Santander o pasado 25 de abril do 25, ou a agresión sufrida polo presidente do Consello Comarcal do Bierzo o 12 de abril do 24, recitar os ataques de análoga natureza dirixidos contra profesionais dos medios de comunicación, ONG, sindicatos, plataformas cidadáns e contra calquera cidadán ou cidadá que de maneira libre e democrática quere participar nos debates políticos, denunciar que de banditos ataques forman parte dunha campaña orquestada con fin de atacar as bases da convivencia democrática, combinar as formacións políticas e non usar mensaxes que só promoven o odio cara aos adversarios políticos e convidar a traballar a todas as forzas políticas para expulsar o debate político, o insulto e o odio en aras de reforzar nosa convivencia e valores democráticos que dende 1978 deronse e rexido a vida de todos os españoles, solicitar ao goberno local que elimine con rapidez as pintadas que apareceron e poidan aparecer contra políticos ou dirixentes do noso Concello. Es que os excedéis con mucho el tiempo de... Es 1,5, te excediste 1,5. Otra cosa es excederte en el debate, pero esto de partida tenéis que vosotros también cuando las escribís simplificar. Bueno, Noelia. Bueno, referente a esta moción, por suposto que conta con todo o meu apoio e o dos meus compañeiros e compañeiras. A min xa non me extraña nada do que pase, porque últimamente, por feitos e acontecementos, podo dicir que hai xente que sobrepasa todos os límites, olvidándose que vivimos en democracia. Hai valores superiores, como di esta moción e como indica a Constitución, que son dereitos, pero hai valores que nacen e saen das persoas e que un nunca debería perder. Lamentablemente, non só na política, sino na vida en xeral, moitas persoas deberían facer autocrítica e un balance do mundo que lle estamos deixando os que veñen atrás. Como persoa e como política condeno calquer tipo de ataque, ben sexa acto vandálico, persoal ou de calquer tipo. Referente aos debates plenarios do noso Concello, dicir pouco, porque xa outros o din todo. A min a veces cóstame traballo reconducir o fío da cuestión, e non é por falta de atención, nin porque me afecte a min, é porque, como xa dixen noutras ocasións, sempre se acaban mezclando os temas de interese para os veciños e veciñas de Arteixo con temas persoais, insultos, insinuacións e demais historias que non aportan pero sí que prexudican. O que non se debería perder é a cordura. A educación e o respeto tamén son valores, non todo vale. Nada máis, a favor da moción, dos puntos de acordo, e únicamente dicir que vivimos en democracia, que é un privilexio que deberíamos conservar e non tratar de destruir, porque no mundo hai lugar para todos e para todas. Gracias. Sí, bueno, como non vamos a estar de acordo cunha moción que pide o fomento da convivencia en contra da violencia? Obviamente que sí, pero tamén estamos a favor do respeto, porque, ponendo un exemplo do que acaba de pasar no mesmo pleno, non nos parece de recibo que os dous partidos con sede en Madrid se dediquen a falar de outro tema na moción da compañeira Noelia, un tema importante que había que debatir como tal, e se poñen a falar de outro tema que é importante, pero non estamos do que estamos a falar, non? Entonces, bueno, espero que admitan con deportividade este tirón de orellas e non se volva a repetir, non? Porque nos deploramos a política madrileña, non queremos que veña aquí, non?
E o espectáculo lamentable do Congreso, que está baseado no insulto, as descalificacións persoais, en debates estériles que tanto lle teñen a toda a xente, os cidadáns en xeral, que claman por solucións aos verdadeiros problemas. Non queremos que eso veña aquí tamén, non? Para colmo, hai determinadas opcións políticas que poñen ao calvo de cultivo a violencia, como aconteceu estes días en Monforte. E todos sabemos do que estou falando, non? Da acollida dos nenos menores non acompañados, non? Que é de vergonza, non? Esas opcións políticas, ademais, teñen a desfachatez de mandar emisarios foráneos, será porque aquí non teñen a ninguén, non? Menos mal, esperemos que isto continúe así, a dar unha rolda de prensa por poñer un calificativo suave, despreciable, non? Falando do que falaron que mellor é nin repetir, non? Collémonos todos por non sentar as bases de violencia, todos, non? Os que non son outros, pois alá eles, non? E o único que podemos facer é criticarles, pero polo menos nos mesmos fagámoslo e convencemos por non facelo nesta casa, nesta mesma estancia na que estamos agora, onde tivemos episodios sonroxantes, non? De descalificacións persoais que levaron a estes representantes do BNG, a levantarse e irse, non? Que, bueno, logo nos reclamou que quedáramos cortando esos espectáculos lamentables, non? Entonces, por favor, isto de vergonza xa cando se... Además, é que non lle interesan a ninguén fora dos que están aí debatindo e insultándose, non? Non repitamos máis estes espectáculos, porque podemos aprobar esta moción. Nos votaremos a favor, evidentemente, pero aparte de quedar máis ou menos bonita na súa relación, de estar máis ou menos de acordo con o punto ou que non, no fundamental, estamos todos de acordo. Pero de nada valerá se non empezamos por nós mesmos. E nós aquí temos unha responsabilidade que dar exemplo a todos os veciños e veciñas do noso comportamento e do noso respeto a outras opcións políticas. Nada máis por agora, gracias. Sí, ben, plenamente de acordo co que comentachedes cada un de vos. Efectivamente, temos que dar exemplo, estando aquí, xa sexa por respeto, efectivamente, entre nós e logo poder trasladarlo á sociedade, non? Porque estamos a vivir unha sociedade cada vez, quizáis, donde se vai detectando pois máis ese tema de odio, esos insultos. Entón, dende aquí, habrá que promover realmente pois que todas as forzas políticas, en este caso non debería de haber cores, pois para expulsar todo ese debate político, tanto para o insulto como para o odio, e de alguna maneira condenar tamén eses ataques pois aos partidos políticos, non? Ou xa sexa tamén a outras entidades sociais ou veciñais que tamén se podan dar, e todas esas de alguna maneira que xa comentaba o Partido Socialista de cara a sedes e os acosos tanto físicos tamén como virtuais, non? Que cada vez tamén hai máis a nivel virtual. Entón, desde aquí, pois nada, promover que realmente evitar ese discurso de odio e dar exemplo a toda a nosa poboación. Por tanto, o noso voto vai a ser favorable. Sí, hai que diferenciar unha cousa. O debate político con respecto, na que seña con discrepancia, con vehemencia, con dificultade pois para pois aceptar a posición do contrario, pois eu creo que é algo sano, o sea, ninguén, nin o BNG, nin outro grupo é quen para decir sobre que debemos de debatir, non? Me refiro, o debate sobre a financiación do SAD pois é un tema interesante no cual pois hai unha discrepancia aquí que eu creo que non ten nada de malo que se leva a cabo se con respecto á educación e respecto ao contrincante. Eu creo que en absoluto pois eso ten por que
marcar ningún tipo de actitude. Si é preocupante, en eso comparto, é cando os debates políticos, inda que eu lle teña que decir a un concelleiro do Partido Popular que non me gusta a súa xestión, que o faría mellor, que é un inútil, incluso que é un inútil, o sea, que non está facendo ben o seu traballo, ou que alguén mo diga a min, tú no teu traballo non o estás facendo ben, a oposición a faz como tal, eso está dentro dos límites democráticos, e outra cousa é cando xa nos referimos ao ámbito persoal. Eu non vou a falar, nin quero falar, e últimamente estamos chegando a ese punto de falar nin das actitudes persoais, nin de que traballa cada quen, nin se traballa, de si súa familia, de si non sei que, ou algo que é moi grave, que todos os partidos temos no noso entorno sempre persoas que son máis vehementes, que toman a política como algo vital e se equivocan, o temos todos, e que se lle escoitan o seu líder decir e acusar e poñer unha diana personal sobre alguén determinado, eso pode facer que se pase ese límite tan estreito que é pasar das palabras aos feitos. E que aquel que, se lle están dicindo ti o único que faz é por intentar facerlle daño aos cidadáns, igual alguén localiza que lle estás facendo daño aos cidadáns porque lle dice o seu líder e acude a mecanismos de agresión. O que está pasando a nivel xeral, dende Me gusta la fruta, pregóns nos balcóns dos concellos nos cuales se canta, non é risa, señor concelleiro, eso non é risa, pregóns nos cuales se dicen de arriba, deixadeos cantar Pedro Sánchez hijo de puta, eso, ao final, acaba achegándonos a que na nosa sede aparezcan pintadas, a que eu teña que recoller no buzón do meu concello cada certo tempo cartas ameazantes, porque así o teño que decir, cando queres vos las enseño, cartas ameazantes, ou que incluso haxa algunha persoa dende eses grupos de Facebook que o alcalde dice que as fakes a veces dice que son cousa nosa, non sei se sabe que un dos grandes artífices dese grupo faime unha cousa a min persoal, na miña vida persoal, dunha gravedade tanto que consultei ca Garda Civil, pero chegamos a esos límites. Eu non sei se me verá moito por esos grupos, pero seguro que non, porque hasta nin os leo. Pero cosas tan graves como poñer verdadeiras barbaridades sobre a miña familia. Por lo tanto, eu creo que non todo cabe na política e nós temos que dar certo exemplo, ainda que os debates sexan duros, porque creo que ao final está en xogo a convivencia e, sobre todo, unha das cousas que máis me preocupa é que persoa xoven se vai a chegar a isto da política, se non se argumenta con criterios políticos, se argumenta do punto de vista persoal, con insultos, con acusacións moi graves, moitas delas sin probar ou simplemente porque me interesa nese punto de vista. Creo que estamos chegando a un límite na política española dende a aparición, sobre todo, da extrema dereita de Vox, que utiliza todo tipo de bulos e fakes para facer política, acusacións sin probar, insultos e todo tipo de cuestións que está facendo que o tono da política chegue a límites que realmente son eu creo que preocupantes, non? Ese discurso que incluso utiliza o Partido Popular cara ao presidente do goberno dicindo vostede non pode salir á rúa, que está implícitamente dicindo con eso? A que está animando o Partido Popular cando dice eso? Porque eso de salir á rúa pode pasarnos a min, a vostedes, a calquera, sobre todo que exerce o ámbito do goberno, non? Porque ao final asume unha serie de responsabilidades que a uns lles gusta e a outros non. E, por tanto, creo que deberíamos de rebaixar o tono, ser respetuosos a nivel persoal e logo actuar contra cuestións como esas que decía, que aparecen nas sedes, pero tamén eu aí aporto unha serie de paradas de bus no entorno da zona de Pastoriza, no cual está plagado de pinturas de algún irresponsable que se dedica a poñer verdadeiras barbaridades sobre o noso partido, e si pediría que aí se actuara non só como se actúa con outras cousas, sino que se recurrise a borrar este tipo de cuestións que creo que nada favorecen a convivencia. E o malo de todo isto é que só falta un paso para chegar ao seguinte, que é a agresión física. O que pasou en Santander é gravísimo, queimando a sede do partido, por certo, o fillo dunha alcaldesa do Partido Popular, que evidentemente non ten culpa absolutamente de nada, pero creo que debíamos de poñerlle fin, porque o que escoitamoslle os nosos referentes o podemos levar a cabo abaixo con moita máis gravedade. Bueno, vou a ser moi breve na miña segunda intervención. De acordo co que acaba de dicir o portavoz do Partido Socialista, Martín, o debate político é moi favorable, evidentemente, moi produtivo. Non todos temos por que pensar da mesma maneira, para eso está o debate, para eso somos ideoloxías diferentes.
se fala aquí é dos ataques, non? Dos ataques persoais, das insinuacións, dos insultos que a veces se viven por temas que mezclamos cousas con outras e que para min son lamentables. Como ben dixen, vivimos en democracia, algo que nos converte nun mundo libre, que é unha auténtica sorte poder vivir nesta democracia que temos. Martín tamén fixo alusión a que a veces hai actuacións ou actos que veñen sempre derivados por un líder. Eu a verdad é que teño que dicir que como nunca tiven un líder, nin o teño nin o tiven, pois a verdade é que me sinto afortunada. O mellor para algúns son revolucionaria, non o sei, pero porque non acato o que me din, pero a verdade é que me sinto afortunada nese tema de nunca facer o que manda nadie e non me posiciono, non? Fago o que considero que é o sentido común, a humildade é o que fai un mundo en paz. Así que creo que todos deberíamos facer o mismo neste tema como tamén dixen, que condeno calquer tipo de acto vandálico, tanto sean sedes, en asociacións, sean ataques persoales ou de calquer tipo, como creo que calquera dos que estamos aquí. Nada máis, gracias. Sí, bueno, eu, antes que nada, quisiera poñer en valor o debate político. O debate político para o cal hai que ter vocación, creo que os que estamos todos aquí, que somos políticos, digamos, nos gusta o debate político porque a nosa vocación é intentamos expoñer os nosos argumentos, convencerlos, ao contrario, pero tamén escoitamos, abrimos as orellas ao que dicen os nosos adversarios, que non enemigos, non? E ao mellor ás veces hasta nos convencen, a mellor ás veces nos, se estamos moi afortunados, convencemos ao contrario. Eu non sei se contar algo que me pasou estes días que me impresionou enormemente. Bueno, quedei abrallado, non? Teño un cuñado en Euskadi que foi concelleiro, incluso diputado no Parlamento Vasco do PP, non? Estuvo amenazado de morte, de feito, cando estaba con el ali, levaba a escolta, non? E entonces, estando con él, bueno, en unha ceremonia, outra persona que estaba en esa ceremonia se chegou a él e efusivamente se deron un abrazo, se deron a man, se sonrieron, comentaron, non? Entonces, cando se foi, me dixo, este era unha das personas que me tiña amenazado de morte, non? E non lle guardo ningún rencor. E ora nos levamos moi ben, falamos, que quere decir? Que temos que privar o diálogo, a convivencia, o respeto ás ideas dos demais, convivir entre todos, e iso que temos que facer aquí, temos que dar exemplo aos demais, aos veciños, aos nosos veciños e veciñas, e non que ora aprobamos a moción, vale, quedou moi bonita, e logo na seguinte moción empecemos a insultarnos ou a non respetar o contrario, non? E iso é a miña petición, non? Se somos conscientes do que estamos votando e actuamos en consecuencia. Gracias. Sí, é un pouco repetitivo e comparto o que vostedes din. E iso, seguimos condenando que son os ataques de cara aos partidos, de cara ás sedes, de cara ás entidades, de cara aos sindicatos, pero aquí realmente, e comparto o debate que é enriquecedor e o papel que nos toca, dende logo, pero temos que marcar ese punto de inflexión e efectivamente temos que reflexionar e temos que dar exemplo, porque aquí mes tras mes dámonos conta de que non é así, non? Que realmente, xa non aquí en Arteixo, senón na sociedade en xeral, estamos vendo que está todo como moi intoxicado, en realidade, non? Todo vale, e entón realmente estamos indo en daqueamento, dicen antes, estamos indo de capa caída, porque todo vale, todo é destructivo, realmente non hai ningún tipo de solucións, e todo nos estamos basando nos discursos de odio, de que todo está mal, pero ninguén pon coherencia, e xa non hai valores que valgan. Realmente, no Parlamento, o comentabades anteriormente, ou en calquer outro ámbito de debate, en vez de estar falando das cousas serias das que temos que falar e das que temos que aprobar, nos vai eses discursos de odio de tú más, tío fas mellor, tío fas peor, e iso é o que nos perde. Entón, o que temos que aprobaros aquí, o que temos que debatiros aquí realmente, que temos que ser serios
en realidade, non só en Arteixo, sino a nivel comunidade autónoma e tamén como país, porque senón vamos ir a bancarrota e a tendencia está sendo iso. Entonces, temos que manter os valores, temos que manter o respeto e temos que manter o traballo. E porque acabamos de mencionar aquí certas cousas das que non estamos de acordo, con mentiras non vamos a conseguir nada. Por eso utilizo moitas veces o Partido Socialista e o quero reiterar a demagoxia e demais, porque eso é certo, pero eso non é faltar o respeto, sino que realmente é debatir con coherencia e con datos reais e con realidades. Polo tanto, dende aquí, o noso voto vai a ser favorable e intentamos redirixir todo este tema de non dirixirnos ao odio e si ao respeto e a xerar valores, non? Porque temos aí os nosos nenos e nenas que lle temos que realmente enfocar un bo futuro e non de cara a estes discursos de odio. Gracias. Sí, a ver, o debate político é así, a súa realidade non é a mesma que podo respirar eu e, por tanto, pois, o que vostede chama demagoxia, podo pensar o contrario e nos cada un damos as opinións. É certo que o que pon a lei, o pon a lei, non hai discusión. Entón, por tanto, se un interpreta dunha forma diferente o que pon a lei, pois está mentindo, pero eso non é ningún tipo de descalificación persoal cara a ningún cidadán. Eu creo que o interesante é non chegar aos límites, a alusión persoal, a que eu, cando lle diga no anterior pleno ao concelleiro de Medio Ambiente que non o está facendo ben, que se me argumente que é boa persoa, xa sei que é boa persoa, me parece moi ben que así o sexa, pero que non estamos falando desto, estamos falando de política. Cando falamos de tal, claro, me refiro, eu sei que é unha boa persoa, non o poño en dúbida, tomaría con el un café ao salir, sin problema ningún ao salir, non teño ningún tipo de problema, pero creo que isto é cando levamos o debate a alusión persoal a tú no teu traballo, a tua familia, non sei que, ti o que queres é facerlle daño aos cidadáns. Ese tipo de cuestións son moi peligrosas porque poñemos dianas que son fastidiadas. Decía Raúl que ten anécdotas, eu teño moitas, con respecto á época de ETA, teño moitísimas anécdotas que podría comprar, pero a última é curiosa foi nos campamentos de refugiados saharauis en África, que eu fun a unha visita e fun cun alcalde de Bildu, de Navarra, e me dicía, joder, tú sabes o que é sufrir o ataque do Partido Popular porque todos os de Bildu nos chaman terroristas? Eu era un dos principales amenazados por ETA, porque eu non sei se vostedes saben que, por exemplo, en Bildu existían varias, se integraron moitos partidos, entre eles, aqueles como Euskadi Coesquerra e outro tipo de partidos que eran que estaban amenazados por ETA. Este alcalde era un alcalde dese ámbito que estaba amenazado por ETA e agora dicía, me acusan de etarra. Por eso digo que eu creo que avanzar en canto ao debate é todo positivo. Dentro do debate político cabe todo menos a descalificación persoal, que eu creo que é o que temos que eliminar desta serie de normas. Bueno, estamos totalmente de acuerdo en la moción presentada, en este caso por el Partido Socialista. Moción correcta. Lo que nos comentas de si hay algún tipo de graffiti en alguna parada del bus referente al Partido Socialista, ya le doy la instrucción al concejal de servicios para que proceda directamente a pintarlas, o cualquier pintada referida a cualquier partido político del ámbito aquí existente. Estamos viviendo unos momentos muy complejos debido a la polarización de la sociedad, ¿no? Se está viendo y es totalmente evidente unos contra otros y que no ayuda a nada. Y la sociedad cada vez está más dividida. A ver a dónde va a llegar toda esta situación. Los medios de comunicación no ayudan absolutamente en nada, también están como muy polarizados. Se va traspasando distintas escalas, desde lo que es el ámbito del debate en el Congreso, que es terrible, que también habría que hacer una reflexión, que muchos también de los debates en la Xunta de Galicia también está completamente polarizado y tampoco son un ejemplo a veces de educación y respeto, y sí que también muchas veces van al ataque personal. Y, oye, yo creo que dentro de la competencia nuestra, y estando aquí en el Concello y en el Pleno del Concello de Arteixo, sí que tenemos, en este caso, pues, como dice Martín, pues intentar que el debate sea un debate político, intentar limitar lo que son las apreciaciones o los comentarios a nivel o ámbito personal. Sí que hay una cuestión que yo creo que es relativamente, vamos a decirlo así, que es positiva,
que fuera del ámbito del debate de aquí en el Pleno, fuera no hay absolutamente ningún problema con absolutamente ningún compañero. Y llevamos 14 años y han pasado distintos concejales de ambos y no hay, oye, que tú puedes ir a tomar un café o habrá gente que quiera ir a tomar un café contigo, pero sí que fuera del ámbito del debate, de lo que es el tema del Pleno, hay una situación como tiene que ser totalmente de normalización y estabilización, que eso deberíamos, que también fuera un ejemplo que no pasa en todos los ayuntamientos, ¿eh? Eso es una situación que no pasa en todos los ayuntamientos porque a veces esos odios viscerales que se traspasan del Pleno a la vida personal que son terribles. Aquí, por suerte, nunca se ha dado ese tema o ese caso. Si hubiera algún tipo de enfrentamiento, de ataque a cualquier compañero, pues oye, todos vamos a estar ahí para, en este caso, defenderlo. Y sí que es verdad que las redes sociales también están haciendo mucho daño. Yo, oye, apoyo a Martín en este caso de que haya alguien que desde Facebook le esté haciendo un acoso, porque eso es terrible, es terrible. Nosotros, a nuestra parte, también tenemos que escuchar o ver o leer muchas veces pues, insultos completos en las redes, que somos ladrones, delincuentes, bueno, es todo tipo de cuestiones. ¿Qué pasa? Bueno, dentro de un contexto más generalizado, pero sí que no puede ser que desde las redes sociales se haga un ataque tan directo a una persona o un compañero en concreto. Un problema que en algún momento tendrán que abordar, el tema de oye, pues el tratamiento de las redes sociales, el anonimato de las redes sociales, que también es sistemático, pero bueno, pues de verdad, creo que la moción es completamente correcta y en el caso que se produzca algún tipo de actuación o algún tipo de acto violento contra cualquiera del partido o de las sedes, pues actuaremos también inmediatamente y nada. Procedemos entonces a la votación de la moción. ¿Votos a favor? Punto 9 da orde do día. Moción do Grupo Municipal Socialista en apoio ao pobo palestino e a favor da paz en Gaza. Sí, no, pero vamos a ver. ¿Hay que aprobar la urgencia o...? No, ya está. Vale, perfecto. Vale, perfecto. Vale, nada, decir simplemente que traemos esta moción aquí de urgencia porque, bueno, todos somos conscientes de la situación terrible, devastadora que está sufriendo Gaza, ¿no? La población civil de Gaza. Y decir, antes que nada, que todos sabemos que el 7 de octubre se perpetró un atentado terrorista en Israel que causó más de 1.200 personas muertas y 200 y pico secuestrados. Decir que nosotros condenamos enérgicamente, al igual que nuestro partido, este tipo de atentados por parte de Hamás. Ningún atentado terrorista tiene que hacerse en ningún país del mundo y de hecho España es conocedora y hemos sufrido atentados terroristas y somos conocedores de lo que esto es. Que quede claro eso, pero también esa no es el medio, o sea, la respuesta no es la que se está haciendo, o sea, no debe ser la que se está haciendo, cometiendo un genocidio en Gaza. Yo voy a pasar a leer los puntos de acuerdo porque también son largos. Por todo lo que sucede en Gaza, que podemos ahora hablar e debatir, o Grupo Socialista do Concello de Arteixo acorda pedir respaldar a posición do Goberno de España en defensa da paz e as resolucións da ONU, as resolucións dos dous Estados, respetando o dereito internacional humanitario, recoñecendo Palestina como Estado, reiterar absolutamente condenar o xenocidio e a ocupación ilegal de Israel en Gaza e Cisxordania, exixir ao Goberno de Israel activamente un alto fogo, expresar apoio incondicional e liberación de todos os reféns que están en mans deste grupo terrorista, condenar enérxicamente todos os actos terroristas perpetrados por Hamás, apoiar as 9 medidas anunciadas polo presidente do Goberno e o ministro de Asuntos Exteriores e Unión Europea e Cooperación, manifestar o seu apoio ás conclusións e recomendacións da Comisión Internacional Independente de Investigación sobre os Territorios Palestinos Ocupados,
apoiar as iniciativas e medidas adoptadas pola Unión Europea en defensa do dereito internacional humanitario, reiterar o apoio da Unión Europea, a Liga Árabe e a Declaración de Nova York adoptada na Conferencia Internacional da ONU presidida por Francia e Arabia Saudita, reclamar o acceso completo, seguro e sen restriccións da axuda humanitaria á poboación palestina, manifestar o compromiso deste Concello coa solución dos dous Estados, coa legalidade internacional, a defensa dos dereitos humanos e a paz, convocar, en acordo con todos os grupos desta corporación, co tempo suficiente para a participación da veciñanza arteixán, unha concentración en apoio ao pobo palestino e pedindo o cese do xenocidio que está a cometer o Estado israelí en Gaza e dar traslado do presente acordo ao presidente do Goberno, ao ministro de Asuntos Exteriores, Unión Europea e Cooperación, aos voceiros dos grupos parlamentarios do Congreso e do Senado, ao Parlamento Europeo, á Embaixada do Estado de Palestina en España e ás Federacións Galega e Española de Municipios e Provincias. Bueno, que se podería dicir ante este tipo de mocións? Que, por suposto, conta con todo o noso apoio sobre esta cruda e triste realidade que está vivindo o pobo palestino. Creo que calquer persona opina o mesmo. É terrible o que sucedeu, o que está a suceder e o que lamentablemente non sabemos cando rematará. Os acontecementos que se ven nas imaxes son estremecedores e xa non digamos as cifras das mortes de persoas inocentes. Antepuxéronse os intereses á vida das persoas. A min faltanme palabras para falar disto. Non hai nada que poida xustificar este terrible masacre. Totalmente de acordo en apoio aos puntos de acordo que se traen nesta moción. Creo que en algo tan sensible todos estamos na mesma liña. Desexo e espero que haxa canto antes un cesamento de fogo inmediato e definitivo e o pobo palestino poida vivir libre e en paz. Gracias. Sí. Bo día de novo. Vou comezar como comezaba Noelia. Que se pode dicir máis do que se dixo xa sobre este tema, sobre Gaza, pero non por iso hai que deixar de dicilo e hai que reiteralo e hai que protestar por esta situación. Comentar que moitos medios de comunicación aínda din que é unha guerra. Isto non é unha guerra. Chamadelle como que irades, masacre, xenocidio, o de xenocidio é a palabra máis axeitada, pero me dá igual como se lle chame. Isto non é unha guerra, estáse matando xente civil, non é un exército contra outro, é un exército dos máis poderosos do mundo frente a unha poboación civil. Mesmo Israel xa califica que o 85-90% da xente que morre en Gaza e morreu, e morrerá por desgraza, son civis. Entón, que estamos agardando para que toda Europa se movilice? Todo o mundo árabe, que non sei tampouco onde está o mundo árabe neste asunto, pero todo o mundo debería illar a Israel e se poderían facer moitísimas cousas, moitas. E nós vamos a votar esta moción a pesar de que entendemos que a Unión Europea non está facendo o que debera. E máis, en moitos casos está poñendo dúbidas e atrancos. Pero sí que entendemos que a Unión Europea se ten que mobilizar, que o mundo árabe ten que mobilizarse. Estamos falando de que deben andar as cifras alrededor de 70.000 mortos. Non sei se dan conta, pero vai ser a 1 da tarde e comezamos ás 9:30. Neste período que nós levamos aquí no pleno, poideron morrer 25-30 persoas asasinadas por Israel. Asasinadas por Israel. No período en que nós nos sentamos aquí, elevamos hasta este momento. O dato saco porque onte morreron alrededor de 90 persoas. Entón, bueno, pois é a porcentaxe que lle podería corresponder. Pero é así, é así. Entón, evidentemente, aínda vamos a respaldar os puntos de acordo porque aínda que nos
parece que todo o mundo se move lentamente, que son tartarugas neste caso, a xente está morrendo por bombas, a xente está morrendo por fame, bueno, é que é increíble a día de hoxe, século XXI, que sucedan estas cousas. E a verdade é que eu non sei se o mundo progresa, eu plantexo moas veces, se o mundo progresa ou non progresa. Porque cando vemos casos e feitos como os que están sucedendo na Franxa de Gaza e van suceder en Cisjordania, porque non perdamos o punto de vista de que Israel quere os territorios todos para él. Así os palestinos estarán en guetos como estiveron os indios americanos e ao final, bueno, pois quedarán 3 ou 4 por aí. E iso se chama xenocidio. A eso lle chamamos xenocidio. E por outro lado, por suposto que se condenan os atentados de Hamas, pero non perdamos a vista de que Netanyahu e máis o seu goberno necesitan a Hamas. E por iso financiaron a Hamas anos atrás, porque os necesitaban para levar a cabo o que están facendo agora mismo. Porque Israel necesitaba para asentarse e ter, bueno, pois un criterio de asentamento no terreo no que están, necesitaba que houbera un grupo terrorista, palestino neste caso, para autoafirmarse ali donde se asenta. Por tanto, non esquezamos isto tampouco. E, evidentemente, vamos a apoiar a moción porque eu creo que todo o que se poda facer é pouco. É pouco. Nada máis. Ben, esta moción, en realidade, é o que falamos, non? Que oxalá dende aquí poidéramos arranxar a problemática que vimos sufrindo. Pois o inicio desto, falamos do ano 1948. Se agora neste ano 2025 se arranxara, pois sería un éxito, non? Pero esta é unha problemática moi profunda que dende o Concello de Arteixo non podemos arranxar e destacar que dende 1948 se veñen arrastrando estes conflictos que son moito máis profundos do que nos parecen quizáis dende aquí, non? Si que hai máis de 60.000 mortos, uso que mencionabas, dos cales 16.000 son menores e máis de 100.000 son feridos, é dicir que realmente é unha masacre tremenda, por eso nos expresamos dende logo a nosa solidariedade e tamén a dor que sofren pois esas miles de persoas e manifestar o rechazo a esa violencia indiscriminada e apoiar a firmeza os esforzos da comunidade internacional para poder alcanzar unha paz xusta e tamén de alguna maneira que sea definitiva, non? Porque ao final o que importa realmente é finalizar xa con este tipo de temas que ven moi a prol do que falábamos antes, da moción de convivencia, non? Que empezamos con perdemos todos os valores e mira no que vai dando ao final, ven a prol de toda a moción que aprobamos anteriormente. Entón, para finalizar, decir que sí que condenamos enerxéticamente toda forma do antisemitismo e a islamofobia e reafirmamos o compromiso co respeto a todas as comunidades, as culturas e as religións, expresando tamén a solidaridade con todas as víctimas e, sobre todo, especialmente coas persoas desprazadas, feridas e que perderon os seus seres queridos. De feito, recordar que este venres 19 tivemos un minuto de silencio para apoiar dende logo o que está a pasar e de cara ao futuro pois faremos o que sea preciso para apoiar este tipo. Non vou utilizar ningún tipo de término porque quizáis ese non sexa o debate, que nos estamos perdendo conceptos, términos e demais e hai que profundizar na realidade. Gracias. Ben, solo vou ler. Non podemos quedar en silencio ni mirar hacia el otro lado ante la devastación. Los bombardeos, incluso a hospitales, escuelas o lugares de refugio ante tantas muertes entre la población civil, la hambruna, el desplazamiento forzoso de miles de personas, ¿con qué destino? Son actos aberrantes que están en las antípodas de lo que es el foro de la ONU representa. Repugnan a la conciencia humana y avergüenzan al conjunto de la comunidad internacional. Son las palabras de Felipe VI, rey de España, ayer en el foro de la Asamblea de las Naciones Unidas, con las cuales concuerdo.
Es un genocidio, sí. Es un genocidio porque ministros israelíes dicen que hay que asesinar a los niños judíos, palestinos, porque si no, en un futuro volverán a ser los terroristas que disparen contra los ciudadanos israelíes. Por lo tanto, van a eliminar a los niños, sea por bombas, sea con hambre. Utilizar el hambre como arma de guerra es repugnante. Repugnante. Es un genocidio, incluso me atrevería a llamarlo un holocausto. No llevan pijamas de rayas ni van a la cámara de gas, pero los arrinconan para destruirlos. Los bombardean cuando van a pedir comida a las colas del hambre. Es un genocidio y el mundo no puede mirar para otro lado. El mundo no puede seguir mirando cómo mueren niños inocentes, cómo muere la población civil desarmada y cómo se mata a periodistas para que no transmitan al mundo lo que sucede en Gaza. Aquí sí que podemos dar gracias a que todavía tuvieron internet y manifestaron a través de las redes sociales los propios palestinos lo que estaba sucediendo allí. No hay una guerra. Esto es genocidio contra una población civil, contra un pueblo al que quieren hacer desaparecer. Lo proclaman los rabinos sionistas porque no es un antisemitismo, es sionismo. Sionismo que es una ideología política creada en Alemania. Además, el mundo no puede permitir que lleven a cabo esto que quieren los sionistas, quedarse con Palestina porque dicen ser el pueblo elegido por Dios y que Palestina es suya. No puede ser. La gente tiene que convivir en paz. La tierra es de todos los seres humanos. No pueden seguir mirándose para otro lado como aniquilan a los palestinos de Gaza y tienen encerrados a los de Cisjordania en una cárcel al aire libre. El mundo no puede permitir cómo se reparte una parte del mundo, Palestina, como si fuera un trozo de tarta entre el señor de Israel y Trump, que ya anuncian que si van a crear un resort, que si van a conseguir riqueza con Palestina. No podemos, el resto del mundo, permitir esto. No podemos hacerlo. Y para eso, lo que tenemos que hacer, todos los ciudadanos, con nuestro granito de arena, cada uno con el que podamos, y ya sabemos que aquí no vamos a solucionarlo, pero sí que podemos aportar nuestra disconformidad, nuestro horror ante tanta barbarie. Porque es horrible ver en el siglo XXI cómo se aniquila a niños, cómo se matan de hambre, cómo sus madres rezan y les piden perdón para que Dios se los lleve al cielo para que dejen de sufrir. Es increíble lo que estamos viviendo. Si nos pareció increíble, y muchos de nosotros evidentemente no lo vivimos por edad, lo que hicieron los alemanes, los nazis, en Alemania y en Europa, en las cámaras de gas, esto es más de lo mismo. Es increíble que lo haga además un pueblo que fue quien lo sufrió. Y estamos de acuerdo en que no todos los judíos son sionistas y no todos los judíos están de acuerdo con esto, pero están acorralados, porque cualquiera que en Israel manifieste su contrariedad a este genocidio es detenido por terrorista y encarcelado y silenciado. Lo acaban de hacer con el director de la Orquesta Nacional de Israel. Cualquiera que manifieste en cualquier lugar de Israel o a través de las redes sociales, siendo judío, siendo israelí, que está en contra de este genocidio, es detenido por terrorista. Por lo tanto, los sionistas van a seguir como el mundo no los pare. Van a seguir hasta conseguir su cometido. Y es injusto que el mundo, injusto totalmente, que el mundo mire para otro lado. Esperemos que entre todos, con cada nuestro granito de arena, seamos capaces que esto paralice, sensibilizar a los dirigentes políticos, a los líderes del mundo que están dando vergüenza, que no toman medidas, las medidas, como decía bien Xurxo, Europa no hace lo que tiene que hacer y el resto del mundo tampoco. Y Trump es cómplice de lo que está pasando. Bueno, únicamente decir que estou totalmente de acordo cas intervencións dos diferentes compañeiros e compañeiras. Eu unha vez máis expreso que non concibo que poidan estar pasando todas estas cousas no mundo a día de hoxe.
Como dixen, faltanme palabras para falar disto porque non hai nada que poida xustificar esta terrible masacre ou como se lle queira chamar. Mostro a miña solidariedade e desexo, como dixen, espero que haxa canto antes un cesamento de fogo inmediato e definitivo para que esta xente do pobo palestino poida vivir libre e en paz como todos merecemos. Nada máis, gracias. Sí, evidentemente ninguén é antisemita, porque, entre outras cosas, o pobo palestino tamén é semita. Descende das culturas do lendario fillo de Noé, Sem, e entón, non é ser antisemita. O que sí hai que ser é antisionista. Hai que ser antisionista, porque o sionismo tamén é un grupo terrorista. E por desgracia está gobernando Israel. Por outro lado, hai que... Inés falaba de 1948, cando se creou o Estado de Israel, un Estado forzado nos territorios palestinos. E eu vou poñer unha data xogando con eses mesmos números, falando de todo o contrario. En 1498, na Península Ibérica, convivían as tres culturas perfectamente, en armonía total. Tres culturas que, además, se favorecía a cultura cada unha súa e era enriquecedor. E aí temos moitísimos exemplos que non atinxe agora, que quedan 20 segundos falar deles. Pero o que sí hai que recordar sempre, nós falamos das cifras de mortos, 60 e pico mil, 20.000 nenos, pero que hai infinidade de miles de persoas desmembradas, que lles faltan algún membro do seu corpo por culpa das bombas. E tamén hai que falar de todo isto. Multitud de organizacións non gubernamentais, por exemplo, Médicos Sin Fronteiras, fala de que as cifras se poden triplicar porque Israel non deixa entrar a ninguén aos territorios de Gaza. E só os médicos que actúan ali, que non son bombardeados, que esa tamén é outra, pois só os médicos poden facer ou valorar ou dar este tipo de cifras, nada máis. Pois, de acordo, son actos totalmente aberrantes, vale? E, por tanto, lo que pedimos es que se pare de unha vez por todas pois esta catástrofe humanitaria, ¿no? E desde aquí tamén apelar de alguna manera a la comunidad internacional pues que asuma su responsabilidad y que haga visible pues soluciones que de alguna manera sean efectivas y que puedan convivir y existir los dos estados, ¿no? Que comentaba Surso ahora de que en aquela época pois convivían os tres estados, pois realmente a comunidade internacional terá que de alguna maneira traballar en esa línea para que acaben convivindo os dous estados en paz, non? Así que todo o noso apoio. Grazas. Ben, como eu entendo que todos estamos de acordo porque é imposible nun estado, o único que lle pediría aos representantes que están nesta corporación do Partido Popular é que fagan fincapé hacia o seu partido, porque eu creo que no seu partido a maioría dos militantes do Partido Popular en España estarían de acordo con nós. E o que non pode facer o Partido Popular é seguir o mensaxe de a señora Ayuso, porque ela ten un amigo israelí que lle convén pos seus negocios e pos negocios que poida ter a Comunidade de Madrid con el, e o que non pode seguir o Partido Popular é seguir o mensaxe que transmite unha persoa que está totalmente fora de... O que dice está totalmente fora de lugar, porque está condicionada por lo que sexa. Está condicionada, porque se ve claramente. Entonces,
Eu creo que é unha obligación de quen milita nun partido tamén exigir a quen manda dentro dese partido os órganos de dirección que o mensaje do partido que representa a tantos militantes sexa diferente con respecto a esta barbarie, porque é tremenda. E eu, con respecto aos números de mortos, etc., home, pois o outro día escoitaba como o presidente de Palestina decía que se fala de 65.000, 70.000, 16.000, 20.000, pero que non é a realidade, porque a realidade é que debaixo dos escombros hai moitos de miles de persoas que non poden sacar, porque eles non teñen medios nin para sacar os mortos debaixo dos escombros, só teñen no seu pensamento escapar, correr, refuxarse. Estes días incluso escoitei a moitas familias que vivían xa en España que se encontraban ali atrapados porque habían ido de vacacións ou de visita a ver os seus familiares, non? E pedían ao Estado español que os rescatase, porque non teñen maneira de escapar. Non, as fronteras con Exito están cerradas. Solo é que o que fan, os encerran nun sitio para atrapalos e para acabar con eles. Esta é a realidade. Esta é a cruda realidade. Esperemos, sí, gracias por, esperemos que toda esta barbarie finalice xa, porque cada minuto morre xente. Gracias. Bueno, pues nosotros trasladamos desde la Corporación de Arteixo total apoyo a la moción, total apoyo en este caso al pueblo palestino, total apoyo a favor de la paz en Gaza. Desde aquí, desde el grupo municipal del Concello de Arteixo, no tenemos ningún tipo de problema en pronunciar la palabra xenocidio, ninguno. Es xenocidio, barbarie, masacre, cualquier tipo de término a nosotros nos vale perfectamente. Lo trasladaremos sin nada más, sin ningún tipo de impedimento. Creemos que sí que la actuación que se está dando en Gaza es terrible. Debería servir para que la gente reflexionara. Por desgracia, en este caso los dirigentes políticos no lo ven así. Nos parece, oye, pues una cuestión que todo el mundo, yo creo que el 90 o mucho más, el 90 y pico % de la población de este país está en contra de esta barbarie que se está haciendo allí. Sí que me gustaría hacer un pequeño matiz, y en este caso muy sutil a Xurxo. Yo diferenciaría, no me referiría a Israel, que Israel está haciendo esta masacre. Siempre me referiría a lo que es el gobierno de Israel. Porque eso sí que hay que dejarlo muy claro. En Israel habrá de todo, ¿no? Pero en Israel hay una parte importante de la población que está en contra de esta masacre. Y me refería al gobierno de Israel, el actual. Hubo gobiernos de Israel, como fue el caso de Isaac Rabin, que Isaac Rabin fue Premio Nobel de la Paz, que fue lo que fue Premio Nobel de la Paz, Isaac Rabin. No entramos en el debate. Lo que me refiero es que fue Premio Príncipe de Asturias por la... bueno, en este caso es una persona con su indistinta problema, pero sí que habría gobiernos de Israel que sí que propiciaban o querían llegar a acuerdos de paz. Importantísimo en este caso diferenciar. Yo no estoy seguro que en este caso hay esta decisión del gobierno actual de Israel, pero habrá muchos israelíes, mucha gente de la población de Israel que está en contra totalmente de esta masacre. Y luego, es una pena que la última intervención del Partido Socialista, pensé que no iba a pasar, pero que pase aquí el tema de las palabras de Ayuso. A nosotros ni nos va ni nos viene que se mencione aquí, en el pleno de la Corporación Municipal, las palabras de Ayuso o otras palabras. Nosotros, lo vuelvo a decir, apoyamos esta moción perfectamente y no tenemos ningún tipo de problema ni de que sea un tema semántico, de que sea genocidio, masacre, barbarie, sin ningún tipo de problema. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor de la moción? Punto 10º da orde do día. Moción do Bloque Nacionalista Galego
sobre a posta en marcha de orzamentos participativos en Arteixo. Sí, exposición de motivos. Cando falamos de participación cidadá, estamos falando de un piar fundamental da democracia, e nomeadamente a democracia local. Ao tempo, é unha ferramenta que nos permite reforzar a interacción entre a veciñanza e a administración. Estamos a falar dun instrumento que facilita por unha parte a administración o achegarse ás inquedanzas e problemas xerais e por outra a veciñanza sentirse partícipe e responsable da gobernanza do seu concello. Cada vez son máis os concellos galegos, tamén da contorna de Arteixo e do resto do Estado, que xa dispoñen de orzamentos participativos ou puseron en marcha experiencias a este respecto que demostraron a súa utilidade para implicar a veciñanza na toma de decisións sobre as prioridades do concello, e reforzar e favorecer a transparencia na xestión dos recursos públicos, dar forza ao tecido asociativo e a cohesión social e adaptar as políticas municipais ás necesidades reais das parroquias e barrios, porque o Concello de Arteixo ten unhas características moi variadas con unhas parroquias e núcleos que presentan demandas diferenciadas. Un sistema de orzamentos participativos nos daría a oportunidade de achegarnos mellores ás necesidades específicas parroquiais e ir cara a un modelo de goberno máis aberto e democrático. Ademais, é certo que o noso Concello conta con un orzamento moi por riba da media dos concellos galegos e en xeral da súa poboación en particular, gracias á súa potencia industrial. Isto dá unha capacidade de maniobra moito maior e implica que sexa máis xusto e necesario que unha parte dos recursos se destina a proxectos decididos directamente pola cidadanía. Por estes motivos, o BNG propón a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, iniciarse un proceso de orzamentos participativos a partir do exercicio 2026, reservando unha partida inicial non inferior ao 3% do orzamento municipal. Segundo, asegurar a participación equitativa das parroquias, establecendo mecanismos que aseguren que os primeiros proxectos financiados reflictan a diversidade territorial de Arteixo. Terceiro, redactar e levar a aprobación un regulamento municipal de orzamentos participativos consensuado cos grupos políticos e o tecido asociativo artesán que defina a porcentaxe dos orzamentos destinados, o 3% que decíamos antes, os criterios para presentar propostas, o sistema de evaluación técnica e valoración cidadá e votación cidadá, os mecanismos de seguimento e evaluación dos proxectos aprobados. Cuarto, realizar campañas informativas e de formación, incluindo accións en centros escolares e juvenis para fomentar a participación da cidadanía máis nova. E quinto, presentar un informe anual ao pleno sobre os proxectos presentados, seleccionados e executados dentro deste programa. Gracias. Brevemente, dicir que, por suposto, imos apoiar esta moción. Para nós, ademais de unha gran idea, pareceríanos unha gran avance para Arteixo que houbera uns orzamentos participativos, donde a veciñanza, as asociacións veciñais, culturais, deportivas e demais entes poidesen aportar as súas inquedanzas e necesidades e fosen respaldadas por unha porcentaxe do orzamento, tendo en conta sempre o sentido común, a necesidade existente e os estudos considerables que xa sería un traballo a realizar polo propio Concello. Ademais, sería moi produtivo que a oposición fora tida en conta á hora de elaborar eses ditos presupostos. Considero que é unha moción moi beneficiosa para o noso Concello e conta co meu apoio. Gracias. Sí, manifestar o noso apoio absoluto a esta iniciativa presentada polo Bloque Nacionalista Galego. De feito, ainda quero recordar unha moción de finais do ano 22, precisamente do noso grupo, que pedía a elaboración duns orzamentos participativos para o ano 2023. É certo que nos falábamos de incluir un % do orzamento, claro, e daquela incluso a menor, claro, un 3% do orzamento de Arteixo supón 2 millóns de euros prácticamente, e un % sería uns 700.000 actualmente. Eu creo que inicialmente, pero bueno, é un debate que podría facerse, se podría comezar cunha partida que fora xeitada, non só dando participación ás asociacións de todo tipo do Concello, nese sentido, botar de menos unha vez máis que neste Concello os concellos veciñais morreron, non se celebran dende fai séculos, e creo que sería unha das fórmulas máis
caídas para poder falar deste tipo de cuestións, pero, bueno, logo tamén existen outro tipo de formulacións para que a propia cidadanía activa dende ahora mecanismos que hai cunhas sistemas xa modernos nos quales podrían participar pois por vías de enquisas e outro tipo de cuestións, pero era pois tamén participar de cara pois a que aportar e sobre todo darlle ideas tamén de cuestións que igual pois ao goberno se lle poden escapar, a oposición tamén, ou incluso prioridades, non? Porque ao final tamén podes detectar cales son as prioridades pois da propia cidadanía con estes mecanismos. Tampouco é desacertado, algo que tamén propoñemos nós na nosa campaña electoral, tanto no ano 23 como no ano 2019, que é tamén algún sistema que están establecendo precisamente en algúns concellos. Eu coñezo especificamente o caso do Concello de Lugo de participación directa en orzamentos participativos da comunidade máis xoven, de estudiantes, este tipo de cuestións, que tamén fai unha labor, aparte de poder pois elexir unha parte do orzamento pequeno, non sei se en Lugo pois supoñían, que xa non me acordo, por 50.000 euros ou 20.000, ou, bueno, era unha cuestión máis ben pequena, pero dáballe participación directa aos rapaces de certas edades que ademais os facía partícipes da política, non? De como se fai a política, como se poden pois involucrar dentro de que neste centro educativo que existía, creo que chamaban radares juvenís, houbera pois unha persoa que defendía pois que no Concello de Lugo tiña que haber unha actuación de Bad Bunny, propoñía unha cuestión, e outro propoñía que era mellor facer unha pista de xogo de non sei que tal. Entón, un pouco tamén fomentar ese debate, esa participación, saber que a política é útil, que poden participar nos mecanismos democráticos que dá o Concello, saber que además a administración é algo máis cercano. Por lo tanto, eu creo que todo o que sexa impulsar mecanismos activos para que a cidadanía se involucre directamente en aquilo que se fai no Concello, ainda que sexa nunha porcentaxe máis ou menos pequena, pois eu creo que sería interesante, tanto para aqueles que gobernan como para a propia cidadanía, porque vou repetir que esta tamén é unha fórmula boa de saber cales son as necesidades propias da cidadanía en concreto, non só das asociacións de veciños que sen dúbida teñen que ser tidas en conta, sino tamén do cidadán concreto que podría participar por mecanismos de vía telemática ou de outro tipo de mecanismos na súa expresión de aqueles inversións que creen que serían máis convintes e tamén pois dar unhas ideas interesantes aqueles que formamos parte da corporación, nada máis. Pois queremos deixar claro que o Concello de Arteixo xa conta cun modelo de gobernanza participativa a través da senda urbana local e tamén de todas as concellerías das que dispoñemos. Neste marco, a veciñanza, as entidades e o tecido asociativo xa teñen canles abertas para propoñer e priorizar proxectos. Ademais, as convocatorias estratégicas aseguran transparencia, avaliación técnica e tamén un impacto social, evitando así calquer arbitrariedade. Implantar os orzamentos participativos suporía duplicar procesos, crear máis burocracia e tamén dispersar recursos cando xa temos un sistema que funciona, que garante a diversidade territorial e que está alineado coa estrategia europea e tamén a nivel nacional. Os proxectos que se executan xa proveñen da participación cidadá. Os resultados son visibles e contrastables, por iso consideramos que esta proposta non achega valor engadido e non é necesaria polos seguintes motivos. Un deles tamén quero destacar que aquí un dos puntos que mencionaban, que era o da... reservamos unha partida inicial non inferior ao 3% do orzamento municipal. O orzamento municipal do Concello de Arteixo é o 100% participativo, porque precisamente as canles que temos de participación recolle as necesidades dos nosos veciños e veciñas, non un 3%, porque non son os presupostos do Partido Popular, son os presupostos dos nosos veciños e veciñas que dan resposta ás necesidades que nos din no día a día e por os diferentes canles. Eso hai que deixarlo ben claro. Polo tanto, Arteixo ten un modelo de gobernanza xa consolidado e participativo.
O Concello de Arteixo conta cun marco estable de participación cidadá a través da Axenda Urbana Local que se articula como follo de ruta estratégica e aberta. Este modelo garante que a veciñanza, o tecido asociativo, os asentes económicos e sociais, os outros colectivos podan propoñer e debater accións sen necesidade de implementar un sistema paralelo como o dos orzamentos participativos. Vostedes mesmos forman parte de todas este tipo de estrategias, de conferencias estratégicas, de todas as reunións sectoriais tamén participaron vostedes. É dicir, estamos todos os sectores, incluídos vostedes. Incluso temos as xuntas de portavoces, temos as comisións informativas, temos as comisións, os invitamos a ter incluso comisións específicas de temas que queran de traer e propostas que queran traer. Por tanto, todas esas canles están abertas. O proceso participativo estructurado e transparente. As convocatorias estratégicas permiten a presentación de propostas por parte da cidadanía e entidades locales que posteriormente son avaliadas con criterio técnico de impacto e de sustentabilidade. Deste xeito, os proxectos que se executan xa proveñen dun proceso de participación aberto e contrastado no que se garanta a transparencia e a rendición de contas tamén. Evitar duplicidades e burocracia innecesaria. Por que? Porque implantar un sistema específico de orzamentos suporía duplicar mecanismos xa existentes, xerando carga administrativa e dispersando recursos. A canle actual da Axenda Urbana permite tamén priorizar, consensuar e tamén integrar proxectos no marco orzamentario sen crear estructuras paralelas que poidan ralentizar a xestión. E tamén garantiza a diversidade territorial e tamén social. O proceso participativo da Axenda Urbana ten en conta as parroquias do noso concello, recollendo as súas necesidades diferenciadas e permitindo equilibrar os investimentos, e non só das asociacións veciñais, como vostedes mencionaban, senón das asociacións culturais, das asociacións juvenis e o caso, das asociacións de diversidade funcional, das entidades deportivas, de cada unha delas, de todos os sectores. E isto fai necesaria a creación de novos mecanismos de reparto territorial, xa que a diversidade e a cohesión forman parte do deseño actual. Alineamos con estrategias europeas e nacionais, é dicir, a metodoloxía empregada está directamente conectada cos marcos estratégicos da Unión Europea e cas políticas nacionais de desenvolvemento urbano sostible, asegurando que os proxectos locais teñan maior viabilidade para captar financiación externa, que tamén é fundamental. E o sistema paralelo de orzamentos non encaixaría nesta dinámica, porque incluso debilitaría a posición de Arteixo en convocatorias de maior escala. E os resultados xa visibles e contrastables de procesos participativos xa se teñen extraído proxectos concretos que vostedes coñecen e que xa falamos aquí deles, outros que están en execución e en outra fase que están desenvolvéndose e que dan resposta ás prioridades dos cidadáns. Sí. Bueno, non sei, creo que era Manquiña que decía o importante é o concepto. O concepto parece que non o ten moi claro Inés, bueno, supoño que está representando toda a súa acción política e a acción política que representa, de que son realmente os orzamentos municipais, que non é unha senda urbana onde a xente vai opina, ou non é unha xunta de voceiros onde podemos dar opinións, ou incluso cando facemos achegas ou intentamos facer os orzamentos, que poden ser ou non tidos en conta. Un orzamento participativo é outra cousa, é outro concepto. Non todas esas cousas que relaciona Inés, que non teñen nada que ver con os orzamentos participativos. Fala de burocracia, pero podemos chamar burocracia a un proceso que implica a toda a veciñanza na toma de decisións, en decidir que pode ser máis ou menos prioritario, en que dedicar os cartos. Podemos chamar burocracia. Isto non é o que entendo, é que é un proceso participativo onde todo o mundo está implicado, efectivamente, todo o mundo, todos os asentes culturais, deportivos, veciñais, etcétera, etcétera, etcétera. Todos estén implicados, cada un con súas prioridades. Bueno, logo será a labor do goberno encaixar esas prioridades, porque os cartos non son finitos, non chegan para todo, e saber que se pode dedicar a cada cosa, pero polo menos a xente participa, ¿no? Entonces, ¿funciona realmente este sistema? Pues no, o sistema que funciona ahora non. O sea,
todos os asentes teñen que falar e temos que ter claro o concepto do que significa os orzamentos municipais. Cando falamos de desleixo da poboación e dos xoves en general da política, claro, estamos falando do que non se sinten implicados. Entonces, ter uns orzamentos participativos, independentemente de unas conferencias de sendas urbans que, bueno, van as personas así máis, digamos, diluídas entre a poboación en xeral, unos orzamentos participativos implican a xente e fan responsable, no?, do que o Concello fai. Logo, cando se fan cousas ou determinadas cousas, pensarán que estuveron na toma desa decisión ou que foi idea deles propoñer estas carencias, porque ir parroquia por parroquia, que cada un diga, cada asociación cultural, deportiva, nos digan cousas que para eles fallan, ás veces, estando no goberno, non te das conta. Entonces, é beneficioso para o goberno, como é beneficioso para os veciños, que os implicas e loitas contra ese desleixo que decimos todos que, bueno, que a xente non se lle preocupa a política e que pasa da política. Non, pois que o que temos que facer é ser proactivos. O sea, ir diante da xente, se é necesario darle a solapa e dicer, oye, teño a túa opinión, dame a túa opinión sobre que pensas ti que se necesita e en que temos que empregar os cartos. Se sentirán partícipes, se sentirán mellor, faremos un concello máis aceitado aos ciudadanos. Con respecto ao 3% non facemos un motivo desto para... Bueno, ponemos un 3%, podemos poñer un 1%, ou incluso podemos modificar a moción e poñer unha porcentaxe que se considere oportuna no proceso de definición dos orzamentos participativos. Era por poñer unha cifra. Non é motivo de discusión ese 3%, pero sí é motivo de discusión que o que queremos é facer partícipes a todos e sentir as súas necesidades. Vai a ser beneficioso para o goberno do Concello, porque vai a saber de primeira man, ainda que diga, non, temos cales aquí, non, se ti queres unos orzamentos con esa palabra participativos, non unha conferencia de a senda urbana que aí queda diluído e parece que se quere construir un Arteixo do futuro, pero aquí estamos concretando 2026, a ver, no 2026 en que imos empregar os cartos. Bueno, pues reservamos unha cantidade, máis pequena ou máis grande, según consideremos, para todo aquilo que ti pensas que se debe facer e non se fai. Entón, o goberno pode decir, anda, é certo, pois mira, habría que facer isto, ou non, se isto non se pode facer por determinadas consideracións políticas que non o permiten, non? Entón, escoitamos a xente, fagamos unos orzamentos participativos e impliquemos a todos no goberno deste Concello. Gracias. Gracias. Eu creo que poñer a cortina de fumen da estrategia e dun procedimento que establecido para acudir aos fondos europeos como mecanismo de participación, eu creo que é o que estou dicindo, é esconderse detrás dunha decisión que non intentar dar mecanismos reais de participación á cidadanía e aqueles colectivos que forman parte deste Concello. Me atrevería a decir máis, vostedes non creen na participación e non só eso, sino que aqueles avances que se fixeran con relación á participación cidadana neste Concello foron reducidos por parte deste goberno local, tanto é así que o Consello Veciñal, como vou repetir, non se reúne dende fai, xa non sei os anos, pero moitísimos anos. E vostedes todos esconden dicindo que un trato directo de vostedes con, sexa coas asociacións ou sexa cos seus representantes ou o seu presidente, ese é un mecanismo de participación cidadá. Eu volvo a repetir que iso é unha parte da participación cidadá que ten que ter o Concello, pero existen moitos outros que deben participar neses mecanismos. A cidadanía directa tamén pode participar neses mecanismos e creo que non é precisamente aí entra dentro da nosa análise política un dos seus puntos fortes aquel de dar participación a aquel que pensa por si mesmo ou non ten unha dirección propia marcada polo propio goberno local. Eu creo que haxa diverxencias, que haxa diferencias, que os colectivos en Arteixo sexan
fortes nas súas peticións, incluso cando non comparten algo co goberno, pois eu creo que é positivo para a democracia. Non se pode evaluar como algo negativo que unha asociación, sexa veciñal, sexa deportiva, sexa cultural, sexa o que sexa, pois reivindique algo diante do Concello ou lle diga ao Concello que non está de acordo con algo que non está facendo. Eu creo que iso é a vida propia de calquer ente que exista, non? Por lo tanto, eu creo que o Partido Popular fai moitos anos que decidiu que a participación cidadá non debería de existir, que os grupos da oposición non deberíamos de participar en absolutamente nada de calquer proceso participativo real e, polo tanto, creo que é moi acaída esta moción. En primeiro lugar, Raúl, entendo perfectamente a moción que presentades. De feito, me baso no que vostedes poñen aquí, que din implicar a veciñanza na toma de decisións, o tecido asociativo, a cohesión social, asegurar a participación das parroquias. Pois me baso no que vostedes din aquí e sinto que lles doia que lle diga isto, pero que eso estamos a facer. E yo digo a vostedes e yo digo tamén ao Partido Socialista. Sinto que lles doia eso, que non hai unha dirección propia, que nos escondemos, que non hai mecanismos reais. Entendo que lles doia, despois de 14 anos, entendo que lle doia que o alcalde Carlos Calvelo teña un goberno participativo no que os seus presupostos reflexan o 100% das necesidades dos veciños de Arteixo, entendo que eso lle doia. Por lo tanto, eso xa o estamos a facer. Entón, non veñan aquí, logo falan de que non temos participación. Si en este caso o alcalde Carlos Calvelo aposta por ter unha concellería propia xestionada por a concelleira Fina Zas, unha concellería de participación cidadá, exclusiva, unha concellería propia, como que non apostamos por iso? E logo que falan dos fondos europeos ou da Oficina Estratégica ou da Senda Urbana, por suposto que falamos deso, porque nos dan aínda canles de participación e aínda así podemos ter unha financiación para os proxectos que nos din os nosos veciños e veciñas. E iso sí que é xestión. Pero aparte de que mencionei a Senda Urbana, tamén mencionei todas as concellerías, xa sexa de obras, xa sexa de emprego, a de cultura, a de medio ambiente, todas elas traballamos de maneira transversal e cada unha de nós recollemos no día a día, que é o importante, dar resposta real aos nosos veciños e veciñas no día a día. Eso é o importante e esos son os presupostos participativos. Reitero, o 100% do presuposto de Arteixo está feito por as demandas dos nosos veciños e veciñas. Grazas. Bueno, a nós o único que nos doe é que non se sexa capaz de entender o que significa unos orzamentos participativos. Por moito que a comprensión lectora do que pon aquí se derive por outros lados. Os orzamentos participativos son os orzamentos participativos. E antes, cando falábamos do debate político, falábamos de saber escoitar. Entón, saber escoitar os outros, que a veces tendrán razón e teremos que darlle, outras veces non, outras veces tentaremos convencelos dos nosos argumentos. Pero o importante é non oír, senón escoitar atentamente o que dicen, asimilalo e ás veces pensar que teñen razón, non? E deso se trata en uns orzamentos participativos, porque confundilos con un aumento da burocracia cando é todo o contrario. É un proceso enriquecedor para os veciños, enriquecedor para o propio goberno, enriquecedor para a oposición, enriquecedor para todos salen favorecidos, non? Non hai máis, pero burocracia. Que non se pode confundir os términos. E, de feito, hai moitos concellos, cito Coruña, Santiago, Lugo, Betanzos, Pedreira, San Sadurniño, incluso Ourense, xa de vos ve, Fene, Bergondo, Lalín, Vigo, etc., porque hai outros que están en proceso de e que o van a implementar en pouco tempo, non? Entonces, deso se trata, de entender o que significan os orzamentos participativos, facer partícipe a veciñanza da xestión municipal. E ilos agarrar da solapa e traerlos para que digan, non solamente, insisto, hai que ser proactivos, non reactivos. Decir, bueno, poñemos aquí isto para que o que queira veña, entón xa somos participativos. Non, hai que ir a buscar a xente e reclamar as súas opinións, as súas ideas, non?
falar con eles. Entonces, se sentirán partícipes e todos sairemos ganando, ¿no? Incluso cando nos dicen de todos aquilo que son todos os iguais, igual o deixan de decir, ¿no? Gracias. Yo creo que no sé, no son conscientes del esfuerzo y la cantidad de trabajo que da lo que es la organización de las conferencias estratégicas. Voy a acabar como usted empezó. Es que ustedes en unos presupuestos participativos tienen que ir a buscar a xente e recabar as súas opinións. Mire, porque a lo mejor ustedes ni lo leen ni hacen el esfuerzo, es para hacer una conferencia estratégica donde participan todos los sectores de la población de este concello. Previamente se va a buscar a la gente. Y se va a buscar a la gente para, en este caso, pues mira, hacer mesas sectoriales de medio ambiente, de movilidad, de seguridad, de sostenibilidad, de educación, de deportes, de entidades culturales, de centro comercial abierto y empresarios, de servicios sociales. Más participación que esta no hay ni en ningún lugar, ni incluso sumando a todos los ayuntamientos que usted nos acaba de nombrar. Ni presupuestos participativos ni de Orense, ni de la LIN, ni tal, tienen un grado de participación los vecinos de nuestro concello como tienen en la conferencia estratégica y en la agenda urbana. Es más, del resultado de esas mesas sectoriales y del resultado de la conferencia estratégica sale lo que es la agenda urbana y rural de Arteixo, Aura, que está aprobado y que está aprobado aquí, es más, que está publicado, que está a disposición y donde se incorporan grandísimos proyectos de la participación de todas estas mesas sectoriales. No lo hace sumando todos esos ayuntamientos. Nunca hubo un concello que tuvo una participación tan directa de la sociedad y los vecinos de Arteixo. Usted sí, habla de generalidades, presupuestos participativos, iniciar un proceso de participativo del 3%. Bueno, no dijo el 15 porque no le cuadró o le faltó un 1. Más razonable era la postura del Partido Socialista, que por lo menos pedía un 1. Desconocen, ni saben lo que es la ejecución presupuestaria. Pero bueno, y luego, esto es alucinante, asegurar a participación equitativa das parroquias, establecendo mecanismos que aseguren os proxectos financiados reflitan a diversidade territorial de Arteixo. Moi ben, isto está moi ben, decilo. Eu quero un mundo sen guerras. Pero despois, como se hace isto? Como ustedes aseguran a participación equitativa das parroquias? Como se hace? Aquí, falar por falar, hombre, y luego, estamos 25 de septiembre del 2025. Si el Concello de Arteixo, que presentará los presupuestos, si podemos en octubre y si no a principios de noviembre, no tiene ya avanzado lo que vamos a hacer, malo, malo. Y luego, ustedes llevan también aquí desde el año 2020. ¿Por qué no pidieron unos presupuestos participativos en el 23? ¿O en el 24? ¿O en el 25? No, chegan ahora o 26. Levamos no programa electoral, pero non o pediron aquí na moción ese tempo. Hombre, yo lo vuelvo a decir, si hay un ayuntamiento que es referente en la participación, es el Concello de Arteixo, y que se refleja perfectamente en toda la cantidad de mesas sectoriales. ¿Usted cree que la participación nos fragmentos de alguno de los concellos que usted se está refiriendo ir ali a falar cos veciños e a ver, ¿qué queredes? Nosotros no lo hacemos así. Primero, que ya sabemos muchísimas de las necesidades, porque tenemos 14 concejales y 14 concejales que están a pie de calle y que saben las necesidades de muchos de sus vecinos, de muchas de sus parroquias y de muchas de sus poblaciones. Y si a día de hoy, que llevamos 14 años gobernando, no sabemos perfectamente cómo gestionar lo que es la participación ciudadana, cómo hablar con los vecinos, que es una reunión constante, diaria. Aquí atendemos diariamente a la gente, diariamente, asociaciones, entidades, a todo el mundo. Pero no, vamos a presentar, ahora que coincide, para el 26, cuadra, y vamos aquí presentar unha moción de asegurar a participación equitativa das parroquias establecendo mecanismos que aseguren os proxectos financiados reflitan a diversidade territorial de Arteixo. Pero isto como se hace, hombre? Esfuércense un pouco máis, desarrollenlo. Nosotros lo tenemos desarrollado en la agenda urbana. ¿El qué? Pues preséntelo. Nosotros lo sabemos hacer y es más. Es un ejemplo
É moi Es cómodo un pechar o ejemplo. debate e non permitir réplica, porque Pero bueno, estamos en lo mismo. acabo de Mire, decir unhas mire, cousas que desde logo... Mire, Raúl, ¿sabes lo que es incómodo? Lo que es incómodo es no saber aceptar, en este caso, una crítica y no saber, en este caso, reconocer que están equivocados en esta propuesta que hacen. Eso es lo incómodo. ¿Por qué? Porque no les gusta lo que se dice, porque la realidad que hay aquí es distinta a lo que ustedes están planteando. Pues, oiga, igual que nosotros sabemos aceptar las críticas, acéptela usted. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor de la moción? ¿En contra? Punto 11º. Moción do Bloque Nacionalista Galego sobre a vaga de lumes forestais que asolou Galiza no mes de agosto e as medidas necesarias para evitar que se repita esta catástrofe mediante unha política de prevención e unha xestión integral do medio. Ben, paso rapidamente á exposición de motivos. Galiza viviu no pasado mes de agosto unha das peores vagas de lumes forestais na súa historia recente. A desolación e a ferida aberta que esta catástrofe ambiental, social e económica deixou en gran parte do noso territorio son palpáveis e exixen unha reacción inmediata e contundente. En canto ás dimensións reais do desastre, o sistema europeo Copérnicos fixo unha estimación de máis de 143.000 hectáreas queimadas no mes de agosto, 145.000 en todo o ano, mentres que a Xunta deu uns datos sensiblemente inferiores, sensiblemente, 108.411 en agosto e 110.994 en todo o ano. Isto é a consecuencia directa dunha xestión absolutamente neglixente por parte do goberno galego, tanto en prevención como en xestión da emerxencia. O modelo de loita contra o lume do Partido Popular demostrou unha vez máis o seu absoluto fracaso, malia o esforzo heroico das brigadas, veciñanza e persoas voluntarias a quen queremos agradecer e recoñecer públicamente a súa labor. A política forestal do PP non está á altura das necesidades dun país co 70% da superficie arbórea. Por todos estes motivos, o BNG propón ao Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Instar a Xunta de Galiza a inmediata posta en marcha dun fondo de recuperación económica, social e ambiental Xunta Estado para facer fronte aos danos das vagas de lumes. Este fondo deberá incluir axudas directas ata 200.000 euros para a reconstrucción de vivendas e unha achega de até 6.000 euros por autónomo, pequenas e medianas empresas e a economía social coa mínima burocracia posible. 2. Urxir a Xunta de Galiza a pôr en marcha un plan de emprego verde de restauración ambiental das áreas afectadas que se centrará na restauración ecolóxica, a protección da biodiversidade e a recuperación dos solos. Demandar á Xunta a aprobación dunha moratoria inmediata a novas plantacións de eucalipto para reconducir a política forestal cara a un modelo de monte ordenado e multifuncional que xere riqueza e que sexa máis resiliente fronte aos lumes. Instar a Xunta de Galiza a publicar os fondos de prevención nos 2 próximos anos. 5. Exixir o reforzo e a profesionalización dos servicios de prevención e extinción, incluindo a creación de 70 brigadas móviles de vixiancia e dotación de medios e equipos adecuados para o ataque a grandes incendios. Tamén garantir a mellora das condicións laborais do persoal de servizo. Instar a Xunta de Galiza que revise o marco competencial actual en materia de prevención e defensa contra incendios forestais, demandar ao goberno galego que impulse a revitalización socioeconómica do rural, demandar a asunción de responsabilidades políticas por parte dos máximos responsables do goberno galego e adherirse ás movilizacións convocadas para exixir responsabilidades e apoio na reconstrucción e rehabilitación das propiedades e dos espazos rurais e naturais danados. Gracias. Sí, nós evidentemente estamos liñas xerais que se podrían facer propostas diferentes, similares ou en liña dun problema que está a golpear ano tras ano dependendo da cantidade de chuvia que haxa polo verán
ao noso país. Este eu creo que é un tema que afecta a Arteixo, igual que afectan todos os temas. Eu creo que a política local ten unha das virtudes que é onde se fala dende o punto de vista dos políticos que estamos máis cercanos á cidadanía, e todos os debates que nos traemos aquí e que vostedes traen aquí, eu creo que lle dan logo tamén aos partidos políticos pois unha referencia do que está sucedendo, do que opinan pois as súas bases, a súa cidadanía, os que o apoian e os que non. E por iso eu creo que falar dos lumes, falar da educación, falar de Palestina, falar das 37 horas e media, falar de todo este tipo de cuestións son temas que deben debatirse porque debe chegar a nosa posición tamén aqueles que fan política a máis alto nivel. Eu creo que é moi interesante que nos escoiten. O tema dos incendios é un tema moi interesante. Eu recordo a comisión de lumes extraordinaria que se fixera no Parlamento de Galicia despois daquela vaga de lumes terrorífica de finais dos anos 10. No 2017 se xuntou unha comisión, se escoitaron a moitos expertos, se chegou unha serie de resolucións que prácticamente todas están incumplidas. Estamos falando de 7 anos despois de que terminara esta comisión, e, por tanto, o Partido Popular debera de poñer máis cuestións encima da mesa con respecto á loita contra os incendios, partindo xa da base do tema do problema do cambio climático, que, como decíamos aquí, é un tema que hai que tomarse en serio, que o Partido Popular dá bandazos, igual que dá bandazos con Palestina, igual que dá bandazos con outro tipo de cuestións. Eu creo que debería ter moi claro que o cambio climático está aquí, está para quedarse, por lo tanto, hai que tomar medidas para intentar paliar os efectos e intentar parar este cambio climático. Hai un problema moi grande en Galicia, sobre todo naquelas zonas onde hai máis lumes, que se chama abandono do rural, que se non se fan políticas activas que incentiven que a xente se quede no rural, isto vai a suceder cada ano peor, e tamén evidentemente con relación àqueles que se dedican á agricultura e gandeiría, que eu creo que son os grandes bombeiros deste país. Ali onde hai terras en produción, pois hai moito menos incendio. Eu creo que ten que ver cos temas de prevención, de como se fan os traballos de prevención e o que se invirte en prevención durante todo o ano para cando chegan os lumes. Eu creo que está tamén na posta en valor do noso territorio e tamén da ordenación forestal. Solo recordar, eu estaba no Parlamento cando se aprobou por solo voto do Partido Popular o Plan Forestal de Galicia, pero, curiosamente, unha das cuestións que está encima da mesa é que se poñan logo os plans de ordenación parciais de cada comarca, pero siguen sin existir a día de hoxe. É certo unha cuestión, inda que o eucalipto arde con máis virulencia, os incendios son máis graves, tamén é certo que ali onde o territorio está ordenado, pois arde menos, porque cando se sacan valor o monte, cando ten valor o monte, os propios veciños tamén se encargan de telo limpiño, de telo cuidado, de non hai tanta xente que se dedica a plantar lume. Por lo tanto, eu creo que tamén ter un monte ordenado pois é interesante. Algo que nos está a falar moito do tema, dun dos temas esenciais, que é o tema da rede Natura. Estes incendios deste ano foron unha auténtica barbaridade. Eu non sei como non lle pediron a dimisión á Conselleira de Medio Ambiente, porque a xestión da rede Natura é unha auténtica vergonza. Este ano ardeu prácticamente un porcentaxe elevadísimo da rede Natura do noso país. Pasa porque, evidentemente, non se está facendo un esforzo para ter aquelo nas condicións axeitadas, nin tan sequera tampouco de como compensar os propietarios dunha terra que está protegida, pero que logo non lle sacan nada a cambio. Por lo tanto, ali o que acaban nacendo son toxos e vegetación que, ao final, acaba de arder. Eu creo que son moitas as cuestións máis aló de todo o que significa logo apagar incendios, que é toda a inversión que gastamos e como están os traballadores e as condicións e a pouca a temporalidade que teñen, a pouca profesionalidade en algúns casos, porque eu creo que isto non se soluciona con brigadas locais. Moitas cuestións que se podían falar aquí, pero eu creo que se queremos falar en serio do tema dos lumes forestais, eu creo que hai que ir ao fondo da cuestión, o máis básico, e creo que estas cuestións que eu saquei aquí creo que son básicas. Non vale só con nomealas, non vale só con facer unha comisión especial por unha vade de lumes, cando logo as resolucións que ti mismo aprobas, porque tes maioría absoluta, as incumple sistemáticamente, e creo que cada euro que se gasta en prevención son moitísimos miles de euros que se gastan despois en extinción. Pois a vaga de lume que durante estas semanas Galicia requeriu da colaboración de todas as administracións e da activación de todos os medios e recursos disponibles, non?
É precisa unha resposta áxil para todo isto das administracións para que as axudas cheguen canto antes e paliar pois os danos provocados polos lumes. Por iso que esa moción aquí está moi ben, pero se realmente o goberno da Xunta non actuara previamente, hai que estarse dando resposta a todo isto, non? Explicar as súas orixes pois é un asunto complexo que non se pode responder con simplificacións, non? Segundo os expertos, e aí tamén matizo, según o que comentaba Martín, son moitas as causas que están detrás de todo o tema do lume, como pode ser a demografía no rural, as condicións climáticas que mencionaba, e tamén a actividade e as motivacións dos incendiarios, vale? O Goberno galego manifestou o seu máximo recoñecemento e agradecemento a todos os operativos da Xunta que xunto co apoio do Exército pois deron e seguen a dar o mellor de sí para superar esta crise, non? A máxima prioridade foi defender dende logo as casas e tamén as persoas. E compre salientar que moitos lumes que padeceu e padece Galicia está fora da capacidade de extinción, pois chegaron a arder tantos montes que estaban ordenados como tamén os terreos agrícolas. A actual situación de emerxencia deixa leccións coas que mellorar de cara ao futuro e a Xunta de Galicia pois seguirá traballando para mellorar os dispositivos de prevención e extinción e pola nosa parte a nivel municipal tamén o que teñamos que mellorar de cara a esta situación pois tamén o vamos a facer, non? Que desto sempre aprendemos. O Goberno galego despregou o maior dispositivo da historia en estes tempos. Foron 3.000 profesionais do Servicio de Prevención e Defensa contra Incendios, máis de 200 bombeiros, GES, Protección Civil cada día, 343 efectivos en brigadas municipais cada día, 380 motobombas, 39 bulldozers, 12 batracios e máis de 30 medios aéreos tamén, asentes medioambientais, o persoal de Policía Autonómica, da UME e das Forzas e Corpos e Seguridades do Estado. E, por suposto, toda a solidaridade, toda a implicación que tiveron todos os veciños e as veciñas apoiando todo este tema. O orzamento que destina a Xunta ascende a máis de 200 millóns de euros e desa cantidade 50,5 millóns son para a prevención e uns 39 son para a extinción. O resto suma un gran esforzo tamén en esa estabilidade e tamén nas melloras laborais do personal que tamén están incluídas aquí. E aquí hai que recordar que o Goberno central para toda España en prevención, por exemplo, solamente son 26 millóns de euros, o sea, a metade que destina Galicia por si soa. Tamén se fala se a Xunta había ocultado información ou demais. En este caso, houve en todo momento transparencia e non se quiso tampouco difundir ningunha visión catastrófica desa realidade como algún outro partido quería manifestar. En este caso, foron desproporcionados os medios pedidos ao Goberno central. En este caso, non houve a resposta que realmente demandaba Galicia, porque Galicia, cando pedía 2 helicópteros, solamente houve disposición de un. Cando se pediron 20 bulldozers, solamente houve 4. Cando se pedían motobombas, que se pedían 30 motobombas por necesidade, non houve ningunha. Polo tanto, hai que seguir traballando nesa coordinación, en ese apoio, que cando se fala... Logo tamén temos que falar que hai 30 investigados e máis dunha decena de detidos, que estos hai que valorar. O Goberno central tócalle tamén en este caso endurecer as medidas contra os incendiarios. É responsabilidade do Goberno central. Despois, tamén decir o tema das faixas, que tamén é responsabilidade dos propietarios que comentaban aquí, que temos que manter limpos os nosos terreos, os nosos montes, e logo, senón de maneira subsidiaria, tamén nos toca os municipios, e tamén temos que dar resposta a todo iso, e aí tamén temos que ser áxiles e seguir traballando en esa línea. Tamén mencionaban os eucaliptos, falaban o tema das demoras, que vai de verán non arderon prácticamente ningunha hectárea desta especie. É dicir, que na provincia máis afectada, que neste caso foi Ourense, menos do 1% da superficie forestal é de eucalipto. O obxectivo debe de ser avanzar en ordenación forestal. Aquí o bloque, en este caso o BNG, o partido está co tema do eucalipto, pero tamén ten que escoitar aos veciños, aos galegos e as galegas en este caso. Porque non queremos eucaliptos, logo queremos a madeira, logo queremos facer as casas de madeira, e este é un debate que poderíamos entrar aquí no que non podemos. Entonces, é utilizar a demagoxia, a ver que queremos facer con todo isto. E me reservo para a segunda intervención. Gracias.
Sí, ben, eu creo que se atendemos a argumentación de Inés é que se está contradicindo. Está dicindo que a Xunta xa puxo moitos medios, que tal e que cual, que xa ten políticas para o monte, pero en cambio está dicindo porque temos que, bueno, pues reforestar, temos que facer moita política de montes, temos que ser áxiles, temos que... Está dicindo o que non fixo a Xunta, porque cando se apagan os lumes é no inverno. Cando se apagan os lumes é o inverno, e para iso hai que contratar brigadas que actúen, e xente que actúe, que traballe no monte no inverno. Con contratar brigadas de xuño a outubro non abonda, non chega. Sobre todo se atendemos ao gasto que implica un incendio, porque un helicóptero pode costar 5.000 euros a hora, que multiplicado por 10 horas, no verán incluso un pouquiño máis, que hai de luz, son 50.000 horas ao día, un helicóptero. 50.000 euros ao día. Se o multiplicamos por unha semana, se nos disparan as cifras. É que compensa contratar brigadas e manteríamos o monte. E traballaríamos sobre o monte. Porque o monte non se fai como campos como se fan nos eólicos, que se divide o monte por zonas, por poligonais, e resulta que se traballa nesas zonas, dependendo de se hai núcleos de poboación, de se hai montes, de hai, etcétera, etcétera. Por que non se traballa nese sentido? Estou de acordo de que hai que ser áxiles, pero que a política da Xunta a xestión foi errática totalmente, con falta de planificación, incluso estando ali in situ, no propio incendio, hai brigadas que quedaron sin coordinación ninguna. Entón, como non vai ser errática a xestión e a planificación da Xunta se pasa isto? Incluso con propios medios, que se quitan fotos Feijóo diante de medios que despois non se utilizan para os incendios. Claro que hai que respostar previamente con todo isto. Por tanto, eu non entendo onde está aquí o problema da moción. Hai que reforzar e profesionalizar a todos aqueles que se dedican á prevención e extinción. Hai que crear brigadas, hai que poñer cartos en riba da mesa. E isto só se vai conseguir se se traballa anualmente neste tema. Vale? Entón, evidentemente, xa sabemos que hai moitos casos e moitas variables nos incendios, que incluso poden ser naturais, pero a inmensa maioría son provocados. Por tanto, ten que haber responsabilidades políticas. A mí non me cabe na cabeza que o señor presidente da Xunta de Galicia salga a dicir que arderon unhas pedras nos medios de comunicación. Pero vamos a ver, estamos falando de casi 150.000 hectáreas, que en 145.000 para ser exactos, que poucas veces arderon tantas, está dicindo que arderon unhas poucas pedras. Bueno, pois, aló el. Pero as políticas de forestais e do monte teñen que cambiar absolutamente. Nada máis.
Bueno, eu estou totalmente de acordo cos puntos de acordo desta moción. O que pasa ano tras ano cas vagas de lume, en vez de buscarlle unha solución ou melloralo, estáse agravando. A única solución é escoitar a un presidente da Xunta decir que non hai persoal suficiente, nin brigadas, nin bombeiros, nin nada para atallar tan gravísimo problema como é o lume todos os anos. Como din os compañeiros do Bloque Nacionalista, agradecer o labor inmenso que fan as brigadas, os propios veciños e os voluntarios, e lamentar tamén as mortes das persoas que deixaron a súa vida loitando contra o lume. Pedir que se invierta en algo tan necesario, na prevención, nas campañas publicitarias, na formación deste sector. Para min a clave destes problemas é a prevención. Non se pode permitir ter os montes como están. Débese ser estrito á hora de afastar as plantacións forestais das casas e levar a cabo medidas de prevención reais e efectivas. Non somos novos nesta materia. Galicia gran parte está formada por montes. E, por último, responsabilidade política. De nada sirve visitar despois os lugares, casas ou persoas calcinadas. Nada máis, gracias. Si, eu fíjate que non iba a entrar no debate da xestión dos lumes deste ano, pero de verdad que volvemos ao mismo punto de sempre. A competencia en prevención e loita contra incendios é das comunidades autónomas. Que isto é lei. Eso é o que está escrito na lei e, por lo tanto, o Estado debe intentar colaborar e poñer os medios a disposición do Estado para colaborar cas comunidades autónomas para pagar os lumes. E terá que poñer a disposición o material que teña con relación a avións, con relación a UME. Por certo, esa UME que vostedes decían que non iba a valer para nada. A UME que o Partido Popular estaba en contra porque non iba a valer para nada, probablemente sexa o órgano do militar máis importante ahora mesmo que hai neste país e que puxo, gracias a Dios, en funcionamento o presidente Zapatero. Pero vostedes de verdade, cada unha as súas competencias. En España, dende o ano 2009 ao ano 2022, se reduxo un 51% o presuposto que había en prevención por parte de todo o que significa o Estado. E vostedes, en sitios onde gobernan, como por exemplo en Castilla e León ou en Andalucía, onde pegaron bastante duro os incendios, están pagando últimamente, pois se reduxo ata un 90%. Por certo, aceptando gobernos deses de Vox, que todos poñemos tal cual, pero que estuveron en parte deses gobernos dos que estou falando, e que decían que así non se atallaban os lumes e non querían no cambio climático. E estamos na situación na que estamos. Miren, en prevención en Galicia non estamos todavía ao nivel inversor do ano 2009, que foi o último ano do goberno de Touriño, no cual se gastaban casi 17 millóns de euros e agora estamos en 16 e pico. Con eso creo que o digo todo. Estamos falando de fai 10 anos, o que significa aumento dos cartos, este tipo de cuestións. Vostedes poden tomar en serio a prevención e a loita contra incendios ou seguir recibindo esta vaga de lumes ano tras anos que só se soluciona cando chove, única e exclusivamente. Sí, bueno, que dime cas palabras de Surso de que o presidente, en este caso, falaba de que eran unhas poucas pedras. Houve unha intervención ben clara do presidente da Xunta de Galicia no que realmente nin vai esquecer el seguramente que estuvo en todo momento o pé do cañón con todos os galegos e galegas e en anunciar ademais de 673 lumes, case 30 diarios, algúns días máis de 30, 62 concellos afectados nas 4 provincias, máis de 400 persoas evacuadas das súas casas e máis de 2.000 que en algún momento tiveron que ser confinadas e 144 casas afectadas por lumes, dos que 13 son vivendas habituais. É dicir, no mes de agosto arderon en Galicia ao redor de 112.600 hectáreas, das que o 31% correspondían á superficie arbórea e no 69% a monte raso e chan, espido e o resto outro tipo de superficie. Polo tanto, os datos están aí e non falaba dunhas poucas pedras, senón que a maiores se levaron a cabo axudas que se están aplicando agora, que eu lles recordo a vostedes que cando estábamos falando desto, o partido, o BNG, estaba manifestándose. E non só o BNG se estaba manifestándose, senón que cando chegou Yolanda Díaz, tamén aquí de vacacións a Galicia, tamén se sumou a esas manifestacións, mentras que os veciños estaban apagando os fogos. Por tanto, é utilizar a demagoxia. E a Xunta de Galicia que está a facer que o que traballa pode cometer erros, e que se cometeron erros e que hai que mellorar, eso non o nega ninguén, que eso é así. Pero as medidas están aí. É dicir, cantas axudas se sacaron adiante en canto para as persoas afectadas. Podo mencionarlle algunhas que teño por aquí, é dicir,
as indemnizacións para as persoas feridas como para a reconstrucción da vivenda. Aos propietarios disporán de apoio a domicilio e reconstrucción 132.000 euros para a rehabilitación ou compra dunha nova, ata 16.000 euros para a sustitución do mobiliario. Vivendas ocasionais hasta 66.000 euros para a rehabilitación e de 5.400 para Ensobal. É dicir, tamén convenios cos concellos. É dicir, aquí temos que sumar todas as administracións, o Estado, incluso as deputacións, que tamén falaba a Xunta de Galicia, que temos que colaborar todos. Gracias. Sí. Bueno, eu tamén a vou acusar de demagoxia, xa que estamos... Vamos a ver, o que acaba de decir sobre o discurso de Rueda, por que non o continúa? Por que non o continúa? Porque o teño aquí. Sí, vou no acabar eu. Mire, despois do que dixo, falaba do 60% do que ardeu, que era Matogueira, Montebaixo, e unha parte importante que vemos cando circulamos pola estrada, de pedras, que tamén computan como superficie. Isto é, o sea, si dixo das pedras. Por tanto, Rueda ten que falar neste sentido porque non ten razón ningún e tenlle que botar a culpa ás pedras que tamén arderon porque son unha superficie e tenlle que botar a culpa á administración xeral porque, claro, hai que botar balóns fora, hai que ser un tenista bon para botar as palabras fora, non? E todos os discursos. E é o que fixo Rueda. De nada me vale que esteña ao pé do cañón se non se toman as medidas oportunas. Porque aquí sí que hai que plantexarse unha cousa. E é, todos os anos arden, en maior medida ou menor medida. Este ano foi brutal, foi en décadas o que máis ardeu, pero o que hai que facer é poñer medidas en riba da mesa para parar os lumes en inverno. E iso non vai cambiar, porque, como dixo Martín, o cambio climático está aí. Vai quedar. E vamos a cada vez a ter maior superficie, que non vai ser monte, que vai cambiar a vegetación, etc. E iso é así. ¿Usted ha ido a Orense a ver los incendios? ¿Estuvo presente en ellos? ¿Usted, como portavoz? No. Yo le estoy preguntando a usted. No. Le estoy preguntando si usted estuvo en Orense. Pues mire, pues que le manden. No estoy negando. Le estoy preguntando si usted estuvo en Orense en los incendios. En Ourense. Estivo en Ourense nos incendios? Pues lo vuelvo a decir. Sí que cambia. Porque está moi ben traer, neste caso, pois, oi, lle dan aquí o Bloque Nacionalista Galego uns papeliños, veña a remeter contra todo o traballo, porque aquí hai moita xente, moitos profesionais e moita xente implicada neste servicio. E chegar aquí e escoitar totalmente a demagoxia, que falamos anteriormente, na moción que presentou Martín, os insultos reiterados que facía o Bloque Nacionalista Galego, cando o Bloque Nacionalista Galego non ten ningún proxecto, nen para tratar o monte, nen para tratar o que é o rural, nen para tratar o que é a prevención de incendios. Ningún. Non ten ningún. Non ten. Claro, non pode haber eucaliptos. Claro, é que é un sistema que chegar aquí... Bueno, podo continuar? Volvo a decir. Claro, cando se utiliza, neste caso, só para facer ataques políticos o tema dos incendios, que é así, é sistemáticamente o que fan vostedes. Porque
eu creo que a maioría da xente do Bloque Nacionalista Galego non lle importa absolutamente os incendios o que ha pasado neste caso en Ourense. A maioría da xente do Bloque Nacionalista Galego non sabe a situación crítica, efectivamente. Claro, estar ali en Ourense, estar a 38 grados, ardendo todo... Non, eu non estaba. Pero eu non presento a moción. Eu, neste caso, non pido, nen digo, a xestión absolutamente neglixente. Eu non o digo. Entón, estar a 38 grados ali en Ourense que a situación que había climática, que ademais que reiterada, por moito que digan vostedes, nin o Bloque, nin o Partido Socialista, nin o PP son capaces de atallar os incendios. Imposible. Oi, que casualidade. Francia ardeu moitísimo. Italia, terrible. Portugal, brutal. Grecia, parte de Centro Europa. Aquí os neglixentes, o que non saben, é Rueda o Partido Popular. Pois o presidente Rueda tivo unha implicación total, estivo prácticamente nesta crisis presente e intentando axudar. Oiga, que vostedes digan toda esta situación, é unha pena que algunha vez non aproveitaran, en vez de insultar tanto o presidente Rueda. Xa o sei que ti és educado. O único que digo é que demandar a asunción de responsabilidades políticas por parte dos máximos responsables do goberno galego, comenzando polo presidente da Xunta, Alfonso Rueda, pola súa xestión absolutamente neglixente, isto non é verdade. Porque calquer persoa que teña un grado de responsabilidade cometa esta situación e enfrentarse a estas situacións de crisis. Non quero comparar eu cando foi o tema do COVID as burradas, as tonterías ou as neglixencias que fixo o goberno central. Cando foi o tema do COVID. Bueno, sí, efectivamente. Menos mal que está Pedro Sánchez. Terminamos. Xurxo, aquí la moción es sobre los incendios. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿En contra? A continuación, inicia a parte de control coa dación de conta dos decretos 2325 ao decreto 2590/2025 e das actas de Xunta de Goberno Local das sesións ordinarias de 21 de agosto e 4 de setembro de 2025. E rogos e preguntas. Primeira pregunta. Incidencias no sistema eléctrico do Centro Social de Monteagudo. Atendendo as queixas que nos fixeron chegar diferentes veciños e veciñas que fai 2 fins de semana desfrutaban dunha festa no entorno do Centro Social de Monteagudo e que utilizaban as instalacións do mesmo e tiveron que suspender a festa por problemas de corte de luz, preguntamos a que ven debido ese problema no Centro Social? Está resolta dita incidencia? Primeiro rogo, limpeza da maleza no camiño da costa en Barrañán. Tendo en conta que se trata dunha vía moi estreita e de dobre sentido e que ademais actualmente atópase repleta de maleza, é evidente que existe un importante risco tanto para a seguridade viaria como peonil. Rogamos que se proceda á limpeza da maleza e das cunetas para facilitar ao máximo o acceso dos coches e garantir tanto unha seguridade viaria como peonil. E segundo rogo, arranxo das laxas de pedra en mal estado do paseo marítimo de Arteixo. Un tramo do paseo marítimo de Arteixo, concretamente o que está á altura do restaurante Balcobo, atópanse as laxas de pedra en moi mal estado, levantadas, arrancadas en unhas condicións de risco de caídas para as persoas que por ali camiñan. Rogamos que se proceda a dar traslado deste rogo á demarcación de costas para que amañe de inmediato este tramo do paseo antes de lamentar un accidente. Gracias.
Sí, leo as tres preguntas sobre os tres rogos. Convenio Eurocat. Visto entre as resolucións entregadas coa documentación do pasado pleno do mes de agosto, consta un convenio de colaboración entre o Concello de Arteixo e Eurecat para a colaboración e compartición de coñecemento no marco do proxecto Arteixía. Por iso preguntamos, en que consiste o citado convenio? Por que non se informou a oposición da presentación do proceso Arteixía remitindo convocatoria e invitación ao acto? Pensa o Goberno Municipal solicitar esta carencia remitindo convocatoria e invitación aos as concelleiras da oposición en toda a presentación de proxectos e demais actos que realicen? A segunda pregunta é sobre a legalización do núcleo de Suevos. No pleno do mes de maio do Concello de Arteixo, os grupos da oposición presentaron unha moción conxunta na que se instaba a finalizar con asilidade a legalización do núcleo do Porto de Suevos, así como dotar de dito núcleo dos servizos municipais exigibles a toda a veciñanza no noso Concello. Dita moción foi aprobada por unanimidade, comentando o grupo de goberno que estará solucionado nun prazo moi breve de tempo. Por iso preguntamos cal é o estado de tramitación do proceso de legalización e cando está previsto que remate todo o procedimento. E logo pensa o goberno municipal realizar alguna actuación para dotar dito núcleo dos servicios municipais comentados. E a terceira pregunta é sobre as verteduras en Suevos. Neste mes de setembro producíronse novas verteduras no Obraeiro de Suevos cara á estrada que levaba longo tempo pechada e sobre a que se actuou en varias ocasións con un evidente perigo para un novo deterioro e un novo despilfarro dos cartos de todas e todas, además da contaminación que este feito produce na zona. Por iso preguntamos cal é o estado da ampliación da canalización cara ao dar de bens que evitaría estas verteduras, cales son as previsións para evitar o deterioro desta elección reparada, cando estarán todos os problemas estas verteduras definitivamente bañados, e logo asegura o Concello que non se iban producir outras verteduras noutros puntos. Ben, tamén registramos tres rogos, un sobre a iluminación do paseo fluvial. Constátase unha escasa e incluso inexistente iluminación no paseo fluvial na zona que circula de xeito paralelo á Rúa do Pedregal, tendo en conta de que se trata dun paseo por onde transitan múltiples transeúntes, parece esencial que se acondicione para unha axeitada visibilidade. Por iso rogamos que se instalen puntos de iluminación no devandito tramo. Asimismo, tamén temos sobre a senda da Zapateira outro rogo. Na zona limítrofe entre os municipios de Arteixo e A Coruña, no tramo de estrada onde conflúen ambos termos municipais e que une as urbanizacións de Ocarón, da Coruña, e as de Montegolfe e Cornixa, en Arteixo, obsérvase unha situación de grave inseguridade vial ao carecer dende a desviación de Uxes ata Ocarón de senda ou vía para o tránsito peonil, de sinalización horizontal axeitada, iluminación e mantemento. Dito tramo contrasta coa continuación axeitadamente equipado, que é da desviación de Uxes a urbanizacións Arteixo. A veciñanza vai presentar ou presentou escritos ao Concello da Coruña do que parece depende o tramo con problemas, con copia ao de Arteixo, comentando os feitos e asinado por máis de un centenar de sinaturas. Hai que comentar, ademais, que a posta en marcha da zona deportiva neste núcleo fará máis necesaria esta comunicación peonil, tendo ademais en conta o convenio entre os concellos da Coruña, Arteixo e Culleredo a este respecto. Expresar tamén que a pouca frecuencia dos buses fai que moita xente teña que achegarse andando até a parada de Ocarón por esta vía. Por iso rogamos que se inste ao Concello da Coruña a que realice a adecuación do devandito tramo no tempo máis breve de tempo posible, dentro do marco de colaboración existente como foi comprometido no seu día. E o último rogo fala de puntos con tráfico perigoso, aínda que existen outros puntos con problemas de seguridade vial. Comentamos nesta ocasión os seguintes: tramo que vai de o Alto de Arteixo até a Rotonda de Sabón con exceso de velocidade e circulación imprudente, na rúa Camiño dos Cabalos con moita circulación peonil e inexistencia de beiras rúas, cruce de P514, incorporación á Avenida de Fisterra con semáforos continuados non sincronizados con curva sen visibilidade,
coincidindo semáforo en verde para peóns e ámbar para vehículos. Pasos de peóns na avenida de Fisterra, dous especialmente perigosos na confluencia coa rúa Castelao e na de Durán Loriga, Tenda, Lloigo, con elevada velocidade dos vehículos e dificultade para ver os viandantes. Por iso rogamos que se actúe convenientemente sobre as devanditas zonas. Nada máis, gracias. Sí, nós presentamos 3 preguntas e 3 rogos. Os rogos, en primeiro lugar, ante o número elevado de accidentes que teñen lugar na baixada da Choupana na estrada municipal que vai dende Meicender ata Sabón. Xa son moitas iniciativas que teremos con respecto a esta estrada que inicialmente recordamos todos que era da Xunta de Galicia, que no seu día tivo un proxecto de seguridade viaria que era de 2 millóns de euros, que non se chegou a materializar, que foi cedida ao noso Concello sen ningún tipo de contraprestación por parte da Xunta de Galicia. Agora vemos como a veciñanza alerta da perigosidade en lugares como nós dixemos aquí, a rotonda da Gardería Bagalume, o paso de cebra fronte ao Fonte do Abade, ou neste caso a baixada da Choupana en Pastoriza, un tramo que todos sabemos que morreu unha muller fai uns días, e que a veciñanza denuncia que fai tempo que dende fai tempo, nos días de chuvia, é moi deslizante, está mal iluminada, non ten beiravía por os dous lados e os vehículos circulan a velocidades elevadas. Por iso pedimos neste rogo que se levan a cabo actuacións urxentes neste tramo como a revisión da calzada, a colocación de sinalización para informar da perigosidade e mecanismos que obriguen a reducir a dita velocidade. Outro rogo que presentamos é solicitando ensanchar a rúa Eduardo Pondal no tramo final cara a rúa Ángel del Castillo, xa que é certo que nese tramo final o rúa do Ancho non permite o paso dun vehículo de emergencias, existe espacio para poder anchar dita vía nun dos laterais onde hai unha zona verde que se podría negociar cos propietarios ou incluso chegar a expropiación. Un terceiro rogo solicitando a eliminación da simboloxía franquista todavía existente en certas fontes como a de Suevos e Loureda, unha situación que a estas alturas xa debería ter sido resolta, xa que a lei obriga a eliminar dita simboloxía e non é de recibo ter todavía estas placas nun concello como o noso. E logo 3 preguntas. A primeira sobre a prometida ordenanza de protección contra a contaminación acústica para garantir o descanso da nosa veciñanza. O Concelleiro de Urbanismo anunciou unha consulta pública previa á redacción de dita ordenanza, comprometeu incluir a declaración de zonas tensionadas para poñer en limitación aos horarios de apertura de algunhas actividades molestas, que, por exemplo, no caso da Academia de Baile que está oramente en cuestión actualmente ás 2 da mañá, durante os días da semana, ou a colocación de equipos de control e regulación dos equipos emisores. A consulta publicouse o 22 de xullo e daba un prazo de 20 días hábiles para participar e o noso grupo lles desexa preguntar a vostedes cando van a traer a plena ordenanza para aprobación inicial e se houve aportacións nese período de consulta. A segunda pregunta é cando van a cumplir coa moción que presentamos en xullo de 2024, que foi aprobada cos votos do grupo de goberno tamén, que pedía un plan de pictografiado para favorecer a accesibilidade universal e a participación plena das persoas con alteración da comunicación e a linguaxe, con discapacidade intelectual ou con enfermidades neurolóxicas. En concreto falaba de parques infantís, espacios locais espacios e locais públicos e aposta en contacto con entes privados para que se sumasen a dito plan. O grupo de goberno falou de facelo novas actuacións e investimentos, pero o noso grupo quere que se cumpla a moción aprobada e, polo tanto, redactar dito plan e actuar nos xa existentes nos espacios locais públicos. Por iso, desexamos saber cal é a situación da redacción do plan comprometido e se existe propostas concretas para a súa execución e cando as poderá disfrutar a poboación. E, por último, unha pregunta que xurde polas explicacións dadas no anterior pleno polo alcalde ante as denuncias das picaduras de pulgas no paseo fluvial do río Bolaños, lonxe do Rañal, e as actuacións ante a morte de aves en dito paseo fluvial e a aparición de casos de gripe aviar na nosa costa. O noso grupo pedía un informe que o goberno local solicitase a Xunta de Galicia un informe urxente sobre a aparición de aves mortas na contorna do paseo fluvial e que no caso de repetirse unha situación como a praga de pulgas deste verán se informar as ciudadanías sobre esta situación e os puntos afectados, utilizando os canais de comunicación do Concello para garantir o dereito á poboación a estar informada por situacións que afectan a súa saúde. A contestación que tivemos, sabedes que non era nada nin crítico, nin historias, foi un agresivo ataque do alcalde ao noso grupo que non acusaba a ninguén da presencia de ditas pulgas, nin de que fose o Concello o responsable da morte das aves, pero o alcalde dedicouse dun xeito falaz a acusar o noso grupo de fabricar denuncias da veciñanza nas redes sociais con fotos falsas, tanto nas picaduras de pulgas como no caso das aves mortas que todos e todas pudemos ver no paseo. Unha acusación grave que deber de facerse con probas, pero dificilmente o alcalde vai a probar o que é mentira. No caso da presencia de pulgas, o alcalde reduciu esta situación en torno de 2 vivendas no Rañal, pero a realidade é que foi a veciñanza que nos amosou persoalmente pois o resultado das picaduras de pulgas no seu corpo noutras zonas do paseo fluvial, como detrás de fincas Arteixo, no entorno do campo da Cesta ou da aula da natureza, localizacións que no peor dos casos está a 1,5 km do Rañal, ou outro incluso máis lonxe.
Polo tanto, o propio alcalde sabe ademais que algunhas delas foron comunicadas ao Departamento de Medio Ambiente. No caso da morte das aves no paseo fluvial do río Bolaños, o alcalde, a pesar de afirmar que eran fotos falsas desaparecidas nas redes sociais, falou dun informe da Consellería de Medio Ambiente que dicía que estas mortes eran anomalamente altas e estaban causadas por botulismo, engadindo que poderían estar causadas por obras na canle do río Bolaños e a falla de caudal deste río, unhas mortes que seguiron aparecendo posteriormente á celebración do pleno de agosto. Ademais, apareceu nos medios unha noticia que falaba da aparición de casos de gripe aviar en aves mortas na costa galega e un deles era no noso concello. Por iso, desexamos preguntar se teñen no concello algunha comunicación ou denuncia da veciñanza pola picadura de pulgas de puntos do paseo fluvial distantes en máis dun kilómetro ao Rañal, porque nos extraña moito o que dice o alcalde, sabe perfectamente que iso non é certo, porque se afana en chamar mentireira a poboación arteixá, cales son as medidas tomadas polo goberno ante as obras na canle do río Bolaños e a reducción do caudal de dito río para salvagardar a fauna do noso río e reducir os riscos de aparición de bacterias Clostridium botulinum, cuxa toxina causa botulismo que pode ser grave en humanos no caso de contactar con auga contaminada coas mans se posteriormente se chegan ás vías aéreas, eso debe saber a xente. Por tanto, que medidas tomaron? Porque supone que habría unhas medidas correctoras. E cales son as medidas tomadas tamén polas administracións ante a aparición de casos de gripe aviar? Esas son as preguntas que temos. Non máis e gracias. Bueno, volvemos a retomar el tema de las pulgas. En primer lugar, este gobierno municipal no llamó mentireiro a ningún vecino. Lo que sí que, por parte del Departamento de Medio Ambiente, pues trasladó su molestar de que aparezcan fotografías y aparezcan, en este caso, noticias falsas de que, en este caso, existieran picaduras allí. Es menos mal que no tenemos una picadura de una pulga en Sisalde, porque si no también habría otra plaga en Sisalde. O menos mal que no tenemos una picadura de pulga, no lo sé, en un ámbito urbano, como puede ser yendo al Monticaño, si no tendríamos otra plaga de pulgas. Con lo cual, igual que anteriormente, me voy a remitir, en este caso, a el escrito de información que me traslada el Departamento de Medio Ambiente. Esto no lo escribo yo, lo escribe el técnico de Medio Ambiente y el Óscar, el técnico también, el técnico medio de Medio Ambiente, el técnico medioambiental, ¿no? Antes de empezar a leer su escrito, vuelvo a reiterar, no hubo una plaga de pulgas aquí en Arteixo, no lo hubo. Por muchas veces que insistan, qué casualidad, ahora que empieza a llover, empieza el invierno, ya no hay pulgas, Dios mío, ya no hay. Se les está, en este caso, acabando el tema de las pulgas, pero bueno. Y en este caso, la información que me traslada el Departamento de Medio Ambiente, que lo vuelvo a decir que no soy yo, dice: de toda a información e avisos recibidos do Departamento de Medio Ambiente, só se puideron constatar e verificar de forma fehaciente aqueles que procedían da zona do Rañal, xa mencionado anteriormente. Esto es lo que traslada Medio Ambiente. Lo que le llegó a Medio Ambiente por cauce oficial es, en este caso, pues, las actuaciones que había allí en el ámbito del Rañal. Nesta área, xa o Concello fixo as diferentes actuacións a nivel administrativos, principalmente a nivel administrativo dentro do ámbito de vivendas privadas. Ámbito de vivendas privadas. En todo caso, non se constatou en ningún momento a existencia dunha praga serializada de pulgas que afectase o conxunto do paseo fluvial e o termo municipal, como suxeriron algúns das informacións achegadas ao Departamento de Medio Ambiente. Vale. A ver si queda claro, lo vuelvo a decir, no son palabras mías, son palabras de los técnicos de Medio Ambiente. Sobre la pregunta, que aquí volvemos reiterado, dado, volver otra vez a traer la situación de cales son as medidas tomadas polo goberno ante as obras na canle do río Bolaños e a reducción do caudal de dito río para salvaguardar a vida da fauna do noso río e reducir os riscos de aparición de bacterias Clostridium botulinum, cuxa toxina causa o botulismo e pode ser grave en humanos no caso de contacto coa auga contaminada cas mans se posteriormente se achegan ás vías aéreas. Bueno, pregunta completa y lo vuelvo a decir, respuesta no nuestra, respuesta de los técnicos de Medio Ambiente.
As obras que se están a executar no río Bolaños forman parte dos proxectos validados, casualidade, por Fundación Biodiversidade. Proxectos validados pola Fundación Biodiversidade, dependente do Ministerio de Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico, e dentro do proxecto do marco do proxecto Londra, co obxectivo de mellorar o estado ecolóxico do río e reducir o risco de inundacións. Tamén somos nós, neste caso, os causantes de facer unha obra para mellorar o que é o entorno do propio do río. Xa non sabemos se aparecen o bloque. Casas de pedra e de madeira, non podemos cortar os árboles e non pode haber canteiras. Bueno, está entendendo mal. Nos decimos que a obra está moi ben que se faga, pero se poden tomar medidas precisamente correctoras para salvaguardar a vida deses patos, porque foi vostede o que dixo aquí que pudo ser a falta de auga, e estaban aparecendo patos mortos por eso, entón preguntamos, non intente darle unha volta que non existe. Non o noso, volvo a decir, non é cousa nosa, técnico de medio ambiente, que, oye, dá causalidade que, a resposta desto é técnico de medio ambiente. Calquera intervención nun espacio natural sensible pode producir alteracións puntuais no medio. Sen embargo, non existe evidencia técnica e científica que vincule directamente a proliferación do botulismo coas actuacións de restauración fluvial que se está levando a cabo no río Bolaños. Que quere dicir? Non hai ningún tipo de evidencia técnica ni científica. Compre explicar que o botulismo aviar é unha enfermidade causada pola toxina producida pola bacteria, como dixo vostede anteriormente, Clostridium botulinum. Esta bacteria medra con facilidade en augas estancadas, pouco profundas e con baixa concentración de oxíxeno, condicións que se intensifican nos meses de verán, pola elevada temperatura da auga e acumulación de materia orgánica. A presencia destas condicións favorece a multiplicación da bacteria e, consecuentemente, a produción de toxinas que afecta, neste caso, as aves acuáticas. Neste contexto, o caudal do río non se reduciu de maneira estrutural, aínda que puideron producirse desviacións ou cambios puntuais de fluxo. A percepción de menor presencia de auga responde fundamentalmente ás condicións de baixa pluviometría na propia época estival. Non choveu e non había auga no río. Hai que dicilo así abertamente para que entenden despois de tanto... Non choveu e non había auga no río. Non é porque nos desviáramos o cauce. Non hai auga. É que o río, neste caso, que atraviesa Arteixo, non ten, neste caso en verán, caudal. Non hai. Tamén é culpa nosa que non chova. Eu creo que... é seguro que se chove e hai algunha inundación, tamén é culpa de que chova. Con todo isto, resulta necesario entender que a propagación do botulismo responde a un proceso natural e recorrente en ecosistemas fluviais e humanos. Xa foi detectado en anos anteriores neste paseo fluvial como noutros espacios semellantes da nosa contorna. Non é, polo tanto, un fenómeno exclusivo nin atribuíble ás obras de restauración e ás obras do proxecto Londra. En todo caso, os exemplares das aves afectadas foron retirados en aplicándose as medidas recomendadas pola Administración Autonómica competente. A ver se no mes de outubro non ven outra vez pulgas e o tema dos patos. Cales son as medidas tomadas pola Administración ante a aparición dos casos de gripe aviar? Isto xa é rizar o rizo, a terceira. Non responde eu, responde o técnico de medio ambiente. As medidas adoptadas polas administracións competentes ante a aparición de casos de gripe aviar, influencia aviar, están perfectamente protocolarizadas e divulgadas tanto a nivel estatal como autonómico. En primeiro lugar, o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación dispón dun espacio específico na súa páxina web dedicado á influencia aviar, onde se compila información actualizada, documentos técnicos e protocolos de actuación. A nivel autonómico, a Consellería de Sanidade, a través do Servicio de Saúde Pública, tamén mantén unha canle de información con recursos e recomendacións dirixidas tanto aos profesionais como á cidadanía. Aínda que neste concello se detectou algún exemplar afectado por esta enfermidade, cómpre subliñar que a orde APA 331/2025 de 2 de abril, que modifica a orden APA 2442/2006 do 27 de xullo, en a que se establecen medidas específicas de protección fronte
a influencia aviar identificada nas zonas de especial risco. No caso da provincia da Coruña, os concellos considerados con especial risco son Ordes, Cerceda e Tordoia. Non é Arteixo. Ordes, Cerceda e Tordoia. Con todo isto, no ámbito municipal deste concello, a súa actuación é seguir de maneira estrita as directivas establecidas polas administracións estatais e autonómicas e garantir a súa difusión e aplicabilidade, especialmente en materias de prevención e cumprimento normativo. Bueno, a ver se en outubro non hai máis gripe aviar, pulgas e a morte de patos. A ver se non volvemos a traer o mesmo. Mirar, José Antonio, empiezas tú con la respuesta a la... Vale, buenos días. Nada, pues contestarlle a Noelia a pregunta que pon que tuvo, bueno, diferentes chamadas ou queixas de veciños da festa de Monteagudo, dicirlle que penso que non lle dixeron toda a verdade. Non quero dicir que estés contando mentira, sino que penso que non che dixeron toda a verdade. Vouche contestar agora, porque mira, o domingo 14 me chama a asociación de veciños, eran as 19:57 minutos de que están sin luz no centro social. Chamou o electricista ás 19:58 para que se me acerque ali. Dígoche a fecha por culpa de que... Dígoche as horas porque teño as chamadas, por se queres mirar, que non hai inconveniente ningún que se enseñe. Ás 19:18 minutos estou chamando o electricista para que se acerque á avería de Monteagudo. Ás 20:40 xa volvemos estar falando ca asociación de veciños que está solucionado o problema. Isto digocho porque así xa che resolvo, ou sea, contesto a pregunta a segunda que me pos que se está resolta a incidencia. Ora pasamos a que veu debido o problema do centro social. O centro social de Monteagudo leva un pozo de registro na parte de baixo. No sótano leva unhas bombas, esas bombas pois colleron e fallaron. E a fallar, pois subiron dunha medida, dun límite que ten un automático, molla o automático e fai saltar o que é o térmico do centro social. O único que tivemos que facer foi coller e limpiar o que é ese térmico e, como che comentaba, ás 20:40 xa estaba solucionado o problema. Me traslada a asociación de veciños que en ningún momento tuveron que suspender festa ninguna. En ningún momento tuveron que suspender festa ninguna. Unha, che digo a fecha, ou digo as horas xa, porque eran as 19:57 cando eu recibo a chamada, e as 19:40 xa estaba solucionado o problema. Pero me dicen que en ningún momento que tuveron que suspender nada. Por iso penso que se tes alguna dúda ou calquer cousa, falámoslo sin problema ningún. Vale, María? Prisa, Bueno, continuamos por orden. Limpieza de la maleza en Rúa da Costa, en Barrañán. Pois en este caso, se te refires á mesma que estivemos revisando, foi o vixiante de medio ambiente para revisala, e foi limpa fai 15 días ou así. Teño de feito aquí as imaxes, Noelia, se te refires a esa, logo se queres comprobámolas, e mantense... Sí, o camiño da costa. Entón, normalmente, o que falamos a planificación é que se fai 2 veces ao ano e, se é preciso, repítese, non? Entón, ante o rogo, pois foi o vixiante a velo, sacounos as fotos e demais, e, en principio, por eso que igual te refires a algo moi concreto, non o sei, porque o que é todas as beiras rúas e demais, pois están... Pois podemos aclaralo, se queres, concretamente, porque o que nos traslado técnico é que, en principio, fai 15 días que se foi a facer a limpeza e está bastante ben. Que pasa? Que choveu bastante estes días, o mellor crece un pouco, hai que velo. Continúo xa ca eliminación da simboloxía franquista nas fontes e nos lavadoiros públicos. En primeiro lugar, pois queremos deixar claro que o equipo de goberno comparte o principio básico da lei da memoria democrática e respeto ao deber institucional de garantir
que non existan símbolos que exalten a ditadura franquista nin a sublemación militar en espazos públicos. O artigo 35 da Lei da Memoria Democrática establece claramente que deben retirarse aqueles elementos que supoñen unha exaltación, unha homenaxe ou unha mención directa a persoas, organizacións ou feitos vinculados coa ditadura ou con sistema represivo. No caso das fontes e dos lavadoiros de Loureda e de Suevos, concretamente, que os que vostedes mencionan, estamos ante construcións populares e tradicionais que forman parte do patrimonio etnográfico municipal. Aquí ainda comentaba con compañeiros que falábamos si, chegado este punto, incluso tiñamos que retirar pois o que era a paga extraordinaria do 18 de xullo, cando vamos á memoria histórica, ou incluso a seguridade social, non? O que é o sistema sanitario, que era no ano 1963, ou o seguro obligatorio de enfermidade, que era no ano 1942, ou incluso falábamos das presas. Nas presas de 1950, si vamos a ter, había, aí se fixeron unhas 531 presas. Son placas, presas, non hai que tocar os lavadoiros. Son placas franquistas, non se lle toca para nada os lavadoiros. Igual temos que vaciar. Son placas. Continuamos, non? Non sei se están de acordo todos os compañeros. Vostede leva interrumpindo todo o pleno e o segue facendo. Eu non interrumpín en ningún momento, simplemente que tamén teño a liberdade de comentar. Entón, no caso das fontes e dos lavadoiros de Loureda e Suevo, estamos ante esas construcións populares, vale? Entón, a simboloxía existente nestes lugares efectivamente enmárcase no contexto dunha época historia, como lles dicía, e a lei tamén establece que as administracións debemos de actuar no marco das súas competencias. En ese sentido, pois é preciso contar cos informes técnicos que avalían se eses elementos se consideran ou non contrarios á memoria democrática. Por tanto, o Concello, a través dos servicios xurídicos e técnicos, procederán a realizar esa valoración con debido rigor, pois para cumplir escrupulosamente coa normativa vixente, pero sempre respetando os procedementos, a seguridade xurídica e a protección do patrimonio histórico e etnográfico do municipio. Por tanto, a memoria democrática tamén implica pedagogía e contextualización. O goberno local actuaremos con rigor de acordo coa legalidade e tamén co sentido común. En canto ao plan de pictografiado do Concello de Arteixo, comentarlles tamén que o compromiso deste equipo de goberno coa accesibilidade universal e a inclusión é firme e xa se está traballando nesa dirección. O debatimos e o trouxemos aquí en anteriores plenos e non se trata dunha iniciativa esquecida. Unha acción desta natureza ten que estar integrada dentro dunhas estrategias máis amplias de accesibilidade e mellora dos espacios públicos. Esta acción non pode quedar nunha acción puntual, senón que ten que ser sostida no tempo, ben planificada e cos recursos asignados. Esta acción require de unha coordinación técnica, identificación dos espazos prioritarios, deseño adaptado aos estándares de accesibilidade e unha colaboración tamén público-privada. É por iso que temos que aproveitar as intervencións urbanísticas en marcha para integrar todas as cuestións relativas á accesibilidade que as áreas que desenvolven isto o están a facer, como xa falamos aquí en algún momento dos novos parques que se vayan a desenrolar, incluir todo este tipo de pictogramas e tamén no que son os edificios públicos tamén se vai a intentar ir introducindo, sobre todo onde temos esos nenos con necesidades especiais, ir introducindo todo este tipo de pictografiado. Estáse a avaliar esas situacións dos parques e dos espazos e que sirvan tamén como exemplo os documentos técnicos das áreas que tamén se introduciron. E de acordo co modelo de gobernanza territorial mantivéronse e mantéñense contacto coas entidades sociais e agrupacións dos colectivos con necesidades especiais para coñecer as súas necesidades. A igualdade na oportunidade é unha prioridade real, pero queremos facelo ben con rigor e con garantías, e da man tamén desas familias que están afectadas. En canto ao convenio do Eurocat, que tamén preguntaban vostedes, ou falamos na comisión informativa que íbamos a dar o traslado, pois o Concello de Arteixo e a Fundación Eurocat asinaron un convenio de colaboración, asinamos para o desenvolvemento do proxecto Arteixía, que é unha iniciativa da compra pública de innovación destinada a crear un novo modelo de turismo e de mobilidade sostible. O obxecto desto é establecer un marco xeral de cooperación estratégica, técnica e científica para poder impulsar solucións innovadoras vinculadas ao proxecto Arteixía. Os ámbitos de colaboración, que xa mencionamos tamén no seu momento, que a aprobación era o asesoramento en transición sostible
aplicado sobre todo ao que é o turismo e tamén a mobilidade. A conceptualización das tecnoloxías clave e tamén que falábamos aí da ciberseguridade, Raúl, que aí estabas moi interesado, pois tamén está introducido neste proxecto, tamén o apoio en procesos de co-creación e definición de indicadores de impacto, non? E a natureza do convenio non implica ningunha relación económica nin laboral entre as partes. Eurocat non poderá participar como contratista nin subcontratista en procesos de licitación do proxecto, pois para evitar aí conflictos de interese, e establecese unha comisión mixta de seguimento, non? Que son 2 representantes de cada parte, pois para ir supervisando ese cumprimento. A vixencia do convenio pois está condicionada á concesión da axuda pública para a compra pública de innovación, que tamén xa falamos aquí, e que terá un efecto hasta o 31 de decembro do 28, que pode ser prorrogable anualmente pois ata un máximo de 4 anos. E o réxime xurídico pois é un convenio administrativo resido pola Lei 40/2015 e sometido aos principios de transparencia e de bo goberno. É un convenio sen ningún contido económico, que busca establecer un marco de cooperación institucional e tecnolóxica entre o Concello e Eurocap para o desenvolvemento e acompañar o proxecto de Arteixía. O acordo non implica contido económico, como xa dicía, senón que se centra en establecer un marco de cooperación técnica e científica. E respecto á información da convocatoria, en este caso xa falamos en máis eventos, é verdade, pois non sei se directamente foi falado aquí, pero o 23 de abril do 25 organizouse unha xornada de presentación híbrida coa asistencia presencial que foi no Centro Tecnolóxico, no CTA, que tamén había unha liña a través do Zoom, o sea que se podía conectar incluso vía telemática e velo en directo, onde se explicou o procedimento e se resolveron dúbidas respecto aos retos e ao marco da convocatoria. A convocatoria para este acto fíxose pública, difundiuse en medios de comunicación, na páxina web do Concello e nas redes sociais. A participación ascendeu a preto de 80 persoas en representación de entidades, tanto do sector público como privado. E o 24 de abril do 25, mediante a súa publicación no perfil do contratante, na plataforma de contratación, pois garantizouse esa transparencia, esa publicidade e de libre concurrencia, e toda a documentación estivo e está disponible en aberto para que podan consultala e calquer cidadán poderá vela aí. E o 8 de maio foi cando se celebrou un taller técnico en formato online que tamén estaba aberto ás persoas e as entidades interesadas, no que participaron tamén máis de 50 persoas das distintas organizacións. Por lo tanto, as convocatorias foron públicas en todo momento, accesibles, poido participar calquer interesado, e aberta tanto en formato presencial, como dicía, como telemático. Pero, bueno, teremos en conta de futuro, pois de maneira máis particular, se considerades que é máis preciso. Vale, gracias. Sobre arranxo das losas de pedra no paseo marítimo. Bien, pues aquí estamos con la situación reiterada. Prácticamente en los últimos 14 años Costas del Estado no ha invertido absolutamente nada en el tema de los paseos de Arteixo. Nada. Aunque ahora la competencia se traslada a la Xunta de Galicia, solo se traslada la competencia en el ámbito de las autorizaciones. ¿Qué quiere decir esto? Que las partidas presupuestarias pertenecen a Costas del Estado. Nosotros lo que vamos a hacer es trasladarles la petición de que en este caso pues arreglen el estado de la situación de la bajada del paseo en la zona de Valcobo, y también se les va a trasladar que esa no es la solución, que tienen que hacer otra solución seguramente de una intervención de un ámbito un poquito mayor, porque ahí reiteradamente se está yendo la arena contra el muro del restaurante, con lo cual queda completamente tapado lo que es el paseo, y que, lo decimos así ya abiertamente y públicamente, que estamos cansados de ir a limpiarlo. Y que Costas tiene un paseo, pues que lo arregle, que es lo que pasa sistemáticamente aquí en este concello. Sobre el tema de... José, ¿tú cuál? Sí, Arenero, y tienes paseo fluvial. Sí. Vale.
Bos días a todos. Relativo ao tema de Suevos, da ampliación da canalización do colector que vai do Areiro a Edarbens, pois citar que esa obra foi iniciada por Aguas de Galicia xa o pasado mes de agosto. Se diferenciamos dous tramos, no primeiro tramo que vai desde a Edar de Bens hasta a playa de Bens, xa se leva executada a canalización aproximadamente cerca dun 40%, vale? Estáse avanzando, digamos que a bo ritmo, e no segundo tramo, que é da playa de Bens hacia o Areeiro, xa a empresa solicitou os permisos para facer as voladuras, dado que atoparon pedra, hai pedra superficial, entonces hai que facer voladuras para facer ese tramo de canalización, non? Está a espera da autorización para meter un segundo equipo de traballo aí tamén e abordar a obra desde os dous extremos e darlle máis velocidade e intentar reducir os plazos de execución o máximo posible. A pesar disto, hai que ter en conta tamén que estamos a falar dunha obra que claro, cuxo orzamento se vai a case 3 millóns de euros e que, por outro lado, é unha obra que ten certa dificultade, dado que se está a empresa encontrando moitas zonas de pedra viva, que hai que afrontar voladuras e que, claro, isto limita un poquinho, o seu avance, non? O sea, fai extender un poquinho os plazos de obra, non? Podemos fixar como, digamos, un plazo moi estimado, vale? Porque, digamos, a medida que avanza a obra, vanse evidenciando estas circunstancias, que, bueno, podemos contar de 6 meses aproximadamente. É dicir, que no primeiro trimestre do ano 26, poidera estar resolto este novo colector que veña a solventar as circunstancias que se están a producir agora no Areeiro, non? Eso sería un pouquiño o resumen da situación do estado da canalización en Suevos. Sí, sobre asegura o Concello que non vai a volver a haber máis verteduras. Primero, lo tendrán que asegurar los técnicos redactores del proyecto. Creemos que sí que esta solución va a evitar la problemática que tenemos en el arenero y todo ese colector va a tener un especial seguimiento. Es imposible garantizar ninguna vertedura vertedura cero no existe, sobre todo en este caso que el bombeo principal está desde Sabón, que a veces hay 6 bombas secuenciales funcionando. Aquí se amplía muchísimo la capacidad del colector, que puede haber algún tipo. Lo que nunca va a haber, que entendemos y sí que se puede asegurar, es que va a haber el vertido tan importante que se hace desde el arenero. Eso entendemos que no. Pero sí que va a haber un seguimiento especial. Y luego resaltar la complejidad de la obra en el tramo del arenero de Suevos hacia donde está la entrada de la planta de residuos de Nostián. Es todo piedra. Todo piedra. Entonces, ahí sí que hay una dificultad y introduciendo un tubo de 900, un tubo de 900 de diámetro, de 900 milímetros de diámetro. José, el tema de... Sí, xa no relativo tamén á iluminación do paseo fluvial, creemos que é un rogo ben acaído e que estudiaremos, con un pouquiño de tempo. Vimos de rematar nesa zona o paseo do Rego da Bidueira, que vai en paralelo á Rúa do Pedregal que citades, que rematamos o ano pasado. Este ano co proxecto Londra tamén estamos ampliando un sendeiro que conecta este paseo do Rego da Bidueira xa digamos con toda en paralelo toda a Rúa Hospital, que sería, que non me salía o nome, a Rúa Hospital. Entonces, tamén estamos a traballar tamén para completar e prolongar o paseo hasta a unidade de actuación 3, hasta a UA3, hasta a zona de Candame, non? Que sería o terceiro tramo, e así anillamos, digamos, a zona de Candame, ao parque da UA3, co parque central. Entonces, en ese sentido, estaremos vixiantes tamén o que demande a poboación e os veciños, dado que entendemos que estas obras trouxeron moita poboación a ese paseo, a ese entorno, e que os veciños están disfrutando desa ubicación, e se a futuro se necesita, valoraremos esta actuación e trataremos de darlle saída. Nada máis. Vale, Alberto, te corresponde proyecto de legalización de los núcleos costeros. Vale, pois empezo ao revés.
está mal chamado porque isto non é un proxecto de legalización do núcleo de Suevos, isto é a modificación puntual dos núcleos da costa de Arteixo, 4 núcleos, Sorrizo, Ponte, Reiro e Suevos, e non se está legalizando nada, sencillamente se está cambiando a clasificación do suelo. Legalizar as casas, legalizaránse todas aquelas que sean ilegales e as outras non habrá necesidade de legalizalas. Neste momento seguimos no mesmo punto que da última vez que se trouxe unha pregunta deste estilo aquí. Ahora mesmo as competencias nesta materia están transferidas á Xunta de Galicia. Hai un informe da demarcación de costas do Estado condicionado a unhas modificacións e son eles os que teñen que avaliar agora se están correxidos ou consideran ou non consideran. Por outra banda, tiñamos outro informe tamén un pouco delicado, para mí o máis preocupante, porque o outro, os técnicos da casa entenden que está subsanado, pero o que non queda claro é o informe de Unión Fenosa, de esa insuficiencia da rede eléctrica para dar suministro ás novas viviendas. Ese é un tema que hai que tratar, é difícil, hai que velo como a que situación e a que acordo se chega que esa empresa suministradora, porque, claro, sería unha carga moi grande o que tuveran que asumir o Concello ou administrados o reforzo de todas esas líneas. Estamos falando de sobre todo Suevos e Sorrizo, que a teñen moi lonxe calquer línea de media tensión. Brevísimo. Sábese un pouco cando poden contestar a esas modificacións que se lles entregou? A que te refieres? O último documento? A ver, acabas de comentar, se eu non entendí mal, sí, que estades pendientes, por decirlo así, dunhas contestacións. Estamos pendientes de remitir o documento cando teñamos subsanado o tema de Fenosa, de remitirlo á demarcación o documento para que opinen se está subsanado o do seu último informe. Pero realmente ese tema non é o preocupante, porque mentras non salvemos o tema Fenosa, vale, pois temos o papeliño deles. O tema realmente que temos que salvar é o tema Fenosa. É o tema que hai que... Fenosa hai que falar con eles, pero a outro nivel, non é pedir un informe. O informe xo emitiron, ese informe ten unha ambigüedade brutal, o sea, en base a ese informe non se podría aprobar porque non hai garantía de suministro eléctrico nas zonas esas. Entonces, no momento que se legaliza unha vivienda, les poden decir como vamos a suministrar esa vivienda. No momento que unha persona pida un aumento de potencia, de como facemos eso? Esa parte... No, nosotros sí que, bueno, tenemos varias situaciones que hablar, establecer contactos, negociar con Fenosa. Uno de los temas es este. Lo voy a decir, es un tema complejo y está ahora además de bastante actualidad con el tema de la falta de conexiones eléctricas tanto a la industria como al propio ámbito residencial. Aquí hay un tema que a ver cómo se resuelve, porque si no, no van a dejar conectar. Y sobre la otra pregunta que hacíais, ¿piensa el gobierno municipal dotar al dicho núcleo de servicios municipales comentados? Ya llevamos mucho tiempo reiterando y se ha avanzado. Tenemos lo que es con la autoridad portuaria la concreción de las partidas económicas para realizar lo que es el colector de saneamiento, 1.900.000 euros. 1.900.000 euros para llevar el saneamiento de la zona del puerto de exterior hacia lo que es el arenero. Ese colector principal pasa por el puerto de Suevos. A partir de ahí, que es el coste o vamos a decir así, la infraestructura más elevada. A partir de ahí, con el proyecto de la aprobación de la modificación puntual de las normas de los núcleos costeros, a partir de ahí, ya se ha dicho más veces, a los propietarios de las viviendas de allí se les va a pedir, en este caso, que presenten los proyectos de legalización de viviendas
los que hagan falta, el que tenga la vivienda legal sin ningún tipo de problema, y a partir de ahí ya solicitar y hacer lo que es el presupuesto para la conexión al alcantarillado. ¿Vale? E aparte do saneamento... Bien. Aparte del saneamiento queda el abastecimiento, que es otra reclamación de los vecinos. Nosotros esa carretera no la podemos acometer, vamos a decir así, las dos infraestructuras a la vez, porque en principio sí que está el proyecto del saneamiento definido, está también planteado el proyecto del abastecimiento, en principio no deben coincidir en la misma traza. ¿Qué quiere decir? El saneamiento debe ir por un lado y abastecimiento por otro. Ya sé que es una complicación, pero o dejas sin acceso a los vecinos o tienes que ir haciéndolo por partes. Lo que no podemos hacer es abrir las dos partes de la carretera a la vez. Es complejo, es un tema técnicamente complejo. Sí que avanzamos más en lo que es la ejecución del saneamiento, que es la inversión en la infraestructura más costosa, y en paralelo, según coordinando los plazos, se hará lo que es la infraestructura de abastecimiento. Todo esto lo volvemos a reiterar, lo hemos dicho muchas veces. Los propietarios que vivan allí, en el núcleo del puerto de Suevos, tienen que ir preparando los proyectos de legalización de las viviendas. Y en algunos casos va a consistir en que tengan que hacer obras de mejoras en las viviendas. No puede, si la vivienda no cumple, si la vivienda tiene una cubrición de un tabique de ladrillo, no le va a cumplir. Tendrá que hacer un aislamiento térmico y cumplir las condiciones. Por lo menos nós como concello ten todo... Nosotros sí, pero... Cando tedes prevista a reunión con Fenosa? ¿Para un mes? ¿Para o ano que ven? No, esto puede ser dentro de 10 días, 15... Hay reuniones continuadas. Lo que pasa que este es un tema delicado. Porque sabemos qué puede pasar y quién se va a hacer cargo de eso. Entonces, pues sí que es un tema complejo. Alberto, el tema de la ordenanza de protección acústica. A ver, a ordenanza de protección acústica, a parte técnica está neste momento solventada, hubo reunións dos nosos técnicos co equipo redactor, agora estamos na fase do cribado xurídico, a parte xurídica vai opinar sobre esa ordenanza, se cumple, polo menos en forma, a parte sancionadora e todo eso se cumple con norma ou non cumple, para despois empezar a tramitar a súa aprobación, que eu supoño que para o pleno de outubro vai ser moi pillado, pero para o de noviembre fijo, o sea, non hai motivo para que non veña. Sobre también una pregunta, aportaciones en el periodo de consulta pública previa, 0. Nadie aportó nada. Y fue publicado a exposición de todo el mundo para que hicieran aportaciones. Nadie hizo ningún tipo de aportación. Sobre la ampliación del vial de Eduardo Pondal, ¿no?, que es lo que estáis, es ponerse en contacto con el propietario, porque además ahí solo le afecta a un propietario lo que es la ampliación, ¿no? Y entendemos que, igual que en bastantes sitios de Arteixo que estamos trabajando en la situación de resolver los tapones urbanísticos, en este caso pues abordarlo de la misma manera. Primero con negociación y en este caso pues con diálogo con el propietario, y si no quiere pues actuaremos de una manera más contundente. Ha habido, y en caso de negociaciones, los tapones urbanísticos que podía haber en el entorno de Domingo de Andrade, con Pedro Monteagudo, se ha llegado a un acuerdo de cesión por los propietarios para hacer el retranqueo de manera voluntaria y gratuita. Eso yo creo que también, y en este caso, tenemos que ir a la misma tendencia. Para Senda da Coruña o Carón, ningún problema, hay buena relación con Coruña, se lo trasladaremos en este caso a Fran Diniz. Decir que el Concello de Arteixo, en el tramo de Arteixo, tiene ejecutada la senda. Cuando se hizo la senda en el tramo de Arteixo, también se trasladó, en este caso, el mismo redactor que el tramo de Arteixo, fue el mismo redactor que el tramo de la senda da Coruña.
el ámbito, creo que de Coruña, incluso tenía una menor incidencia por el tema de que no tenía que hacer expropiaciones. No sé si tenía alguna afección también de algún tipo de cable eléctrico que había ahí, pero tienen el proyecto para poder ejecutarlo, ¿no? Entonces, no hay ningún problema en nosotros trasladárselo a Coruña. Oiga, ustedes son el Bloque Nacionalista Galego, de Arteixo, y tienen ustedes allí a un compañero que se llama el señor Jorquera. Bien, bien. Y el señor Jorquera está en negociación con los presupuestos del Partido Socialista para aprobar los presupuestos. Pues díganle a él también que, oiga, que no es necesario en el sentido de que es una partida presupuestaria relativamente asumible, no tiene nada, ¿eh? Nosotros le trasladaremos, en este caso, por escrito a Dinís. Vale. Mira, y el tema de los problemas o puntos relacionados con el tráfico peligroso. A ver, en el tramo de la travesía de Arteixo es un poco contradictorio que en la aprobación del préstamo para ejecutar esta obra que el BNG se abstuviera, el PSOE votó en contra de hacer esta obra y que, bueno, votó en contra del préstamo, hay que decir la realidad, ahí votó en contra de lo que es el préstamo que financia esta obra. El bloque se abstuvo del préstamo, es decir, si nosotros no tuviéramos mayoría absoluta, no habría la obra de la travesía. Espera. No, en el préstamo se abstuvieron. Se abstuvo. Lo vuelvo a decir. Sobre todo las incidencias que trasladan ustedes, en el ámbito de los problemas de tráfico peligroso en la travesía de Arteixo, todas estas incidencias se resuelven con la ejecución de la obra de la travesía, fase primera, que va desde la rotonda de Sabón a lo que es, en este caso, la calle República e Independencia, donde sí que se actúa y se mejoran e incluso se mantienen y se señalizan la reducción de velocidad. En el entorno de Camiño do Cabalos no entendemos bien a qué entorno se están refiriendo ustedes. Creemos que se están refiriendo a lo que no tiene aceras, que es el entorno de la unidad de actuación, la UA5, en el momento que creo que se procederá, llegará la declaración o la evaluación de impacto ambiental simplificada para poder ejecutar las obras y, en este caso, ser los propietarios de la unidad de actuación que desarrollen el ámbito y que ejecuten las aceras. ¿Qué quiero decir? En Camiño de los Cabales, lo que ustedes están pidiendo, las aceras lo tienen que hacer los propietarios. No los puede hacer el concello. Mira, en el tema de la intersección de la DP 514, Avenida Callón, Avenida Finisterre, lo que me trasladan es el giro desde la Avenida Callón, dirección Carballo, posee un ciclo intermitente ámbar, en el que el semáforo que indica que se puede circular teniendo, por favor, un ciclo intermitente ámbar, en el que el semáforo que indica que se puede circular teniendo prioridad a los peatones. Eso quiere decir, y eso tiene que ser así, por el programa que tiene metido el semáforo para evitar congestiones en la intersección, dando prioridad al tráfico Coruña, Carballo, Callón, Arteixo, y estando perfectamente señalizado y no representando peligro alguno para los peatones. Es decir, no hay otra solución. Es Avenida Callón, girando para Carballo, tienes que ponerlo en ámbar. Tienes que tener un poco de cuidado, porque tienes que, en este caso, reservar o preservar el tema del paso de peatón. Si lo bloqueas, vas a tener una congestión en todo ese cruce. Esto sí que lo tienen estudiado y están muy pendientes de él. Y en el tema de los pasos de peatones de la avenida Finisterre, con Castelao y con Durán Loriga, me trasladan que ambos están perfectamente señalizados, tanto en horizontal como en vertical, entendiendo que dado que la velocidad de la vía, ojo, la velocidad de la vía allí es de 30 km por hora, y en esos apuntos no se aprecia tampoco, en este caso, a día de hoy, posibles problemáticas o despistes de los conductores. ¿Cuál es el problema? Que pueden ir, a lo mejor, con una velocidad excesiva, pero el paso está bien señalizado, Sí, creo que sí. Bueno, por lo menos... ¿Oísteis? Así, ¿oísteis? Espera. Ya lo explicaba. Así lo traslada, en este caso, pues el jefe de la policía local. ¿Vale? Sendo Carón, problemas de tráfico.
Mirad, vamos a acabar. Mira, por favor. Chema, mira, en el tema de el ruego, en este caso sobre la carretera, la 515, AC 415, bueno, entendemos perfectamente el ruego presentado por el Partido Socialista. Sí que es verdad, y permítame ser extremadamente prudente por tema de protección de datos y ante la situación de la realización del atestado ante el accidente de la víctima, que queremos trasladar aquí, en este caso, las condolencias de toda la corporación al fallecimiento en este caso, la chica que tuvo el accidente mortal en la bajada de Chopana. Entiéndame todos, vamos a ser muy prudentes en este tema, muy prudentes por protección de datos. En el momento que, bueno, pues se termine de lo que es la elaboración. No. Sí, pero una cosa. Pero una cosa no tiene nada que ver con otra. Es sobre todo por el tema de las causas del accidente mortal. Claro. Atendemos el ruego que dicen ustedes. Sí. Sí. No tiene nada que ver con el accidente mortal del otro día, pero es... No. Lo que me refiero es que no tiene nada que ver con... es la mayor parte de los accidentes y de las salidas de tráfico que hay allí son por incumplimiento de las normas de tráfico, por exceso de velocidad. No digo, por favor, no me refiero al tema que no tiene nada que ver, ¿eh? No tiene nada que ver con el tema del accidente en la que falleció la persona. Claro. Sí, por supuesto que hay que tomar medidas de alguna manera. Ojo, ¿qué pasa? Por supuesto que hay que tomar medidas, pero eso no te va a evitar de que, oye, pues haya una persona que vaya con el coche y demás. Es más, y mira que lo tenemos analizado en algunos puntos y parte de lo que solicitáis, entendemos que tenemos razón, pero nos negamos a rectificar las curvas. Porque como rectificas las curvas, eso sí que es una autopista. Al revés, en este caso, las curvas que tienen o que tener las medidas de seguridad no es suficiente, pero tú en el momento que las hagas más rectas, ahí se produce todavía pues una más elevada velocidad. Y luego, cuidado con los cambios de rasantes. El plan que decía usted, que el proyecto de seguridad viaria, se hacía una rotonda. Una de las rotondas que se hacía una rotonda en el cruce de Suevos. Un cambio de rasante sin visibilidad. Es que era muy complicado. Era más con un complicado encaje. Y entendemos y atendemos al ruego que presentan. Vamos a actuar y poner medidas, en este caso, para evitar que pueda haber más accidentes. Imposible evitarlos de todo si se va a... ¿Vale? Pues sin más, procedemos entonces, levantamos la sesión.